Bos días, vamos a comenzar esta sesión do claustro da Universidade da Coruña. En primeiro lugar, o punto primeiro, que é a aprobación se procede da acta da sesión anterior. Secretario? Se remitiu a todos os claustrais... Teñena na documentación que se remitiu. Se hai algunha cuestión que se quera facer constar con respecto á acta da sesión anterior, pois... Este é o momento. Non hai... Entón, apróbase. Ben. Pasamos entón ao segundo punto do orden do día, que é informe do reitor. Ben, quero empezar este informe facendo constancia dun feito. É dicir, que é a primeira vez que presido este órgano de goberno da Universidade, o máximo órgano de goberno da Universidade. Quero empezar este acto lembrando ao profesor Ernesto Barbeito, que foi durante os últimos 4 anos presidente deste órgano, e ademais que esta é a primeira sesión da historia da Universidade en que o profesor Ernesto Barbeito non é membro do claustro. Por lo tanto, creo que iso é un feito que temos que resaltar. E tamén quero recordar tamén aquí a Carlos Amoedo, que era secretario xeral durante os últimos 6 anos e, por lo tanto, tamén secretario de este claustro. Quero que expresamente conste en acta o agradecemento institucional a labor desenvolvida durante estes anos en este órgano de goberno, polo ben, traballando pola institución. Ben, como informe de un rector que leva neste momento 2 meses e pouco, pois vai a ser moi breve, e vou simplemente resaltar determinadas situacións e feitos que creo que son de interés para que sexan, polo menos, coñecidos pola comunidade a través deste órgano. En primeiro lugar, quixera resaltar que, como todos sabemos, o día 3 se realizaron unhas eleccións, o 3 de decembro, se realizaron unhas eleccións á rectoría, eleccións onde creo que a Universidade deu un exemplo á ciudadanía de participación, basicamente. Conseguir que no sector de profesorado, nos 2 sectores, se pasara do 95% de participación, que no caso do sector do PAS chegáramos a un 88% de participación, e quixera resaltar especificamente que no caso do sector de estudantes chegáramos a un 26% de participación, creo que é un dato para que todos nos sentamos orgullosos da institución na que pertenecemos, de participación e de implicación con esta institución. Por lo tanto, quero simplemente que conste en acta este feito. En este tempo tamén, como xa se conoce por a prensa, se firmou un novo plan de financiamento para o Sistema Universitario de Galicia para o período 2016-2020. Este plan de financiamento foi sometido ao informe preceptivo do Consello Galego de Universidades o día 13 de outubro de 2015, en donde a Universidade da Coruña emitiu un voto favorable pero crítico. Emitimos un voto favorable crítico. Básicamente, no texto do voto está claramente especificado cal é a posición da Universidade, e aí se indicaba que se é certo que o novo Fondo Estrutural mellora sensiblemente a equidade e transparencia do plan, tamén é, pola contra, que non garante de forma clara o principio de suficiencia inicial nos termos en que o propio documento define este principio. E ao final de ese voto particular se indicaba, por todo iso, e logo dun meditado balance das fortalezas e debilidades que presenta o novo plan, pero sobre todo valorando en clave Sistema Universitario de Galicia a nova formulación estrutural do financiamento do sistema, fundamentalmente en términos cualitativos, damos un voto de confianza a este, pero por iso vemos posible informalo favorablemente, mais sempre que a súa vez se corrixan os indicadores de resultados que analizamos anteriormente en materia de retención de talento, internacionalización, inserción laboral, colaboración universidade-empresa. Con estas correccións finais, seguiremos consolidando a nosa aposta pola obtención dos mellores resultados. Por tanto, no voto particular que se emitiu en ese momento estaba claramente especificada a posición da Universidade da Coruña. O día 4 de decembro recíbese un borrador do convenio onde se recollen por primeira vez as cantidades asignadas a cada partida e a cada universidade. Borrador do convenio que é ratificado e firmado
polos 3 rectores e 3 consellerías máis unha dirección xeral o día 7 de xaneiro, en donde se asigna o plan. É simplemente para lembrar que os medios de comunicación recollen esta asignatura con titulares como os rectores sellan un plan de financiamento de 2.480 millóns pese a velo mellorable. Por lo tanto, en esa situación nos atopamos na Universidade da Coruña. Temos un plan de financiamento e temos que traballar para mellorar ese plan. Tamén en este tempo se produzo, a principios de marzo deste ano, unha sentencia sobre a devolución do IVA de investigación básica, non tanto de investigación aplicada que se xa estaba. Como informaron aos medios de comunicación, a principios de marzo de 2016, a Audiencia Nacional condena a Axencia Tributaria a devolver á Universidade da Coruña 3,2 millóns de euros máis intereses. Eso corresponde ao IVA do ano 2010. Ben, tamén, posteriormente, o Supremo recoñece a Universidade de Santiago e a Universidade de Salamanca o dereito á devolución dese IVA e, por lo tanto, creemos que eso abre posibilidades para que a Universidade da Coruña poda reclamar os IVAs correspondentes aos anos 2012, 13, 14, 15 e, por lo tanto, iniciaremos eses trámites de solicitud de devolución. Tamén en este período se produzo outra sentencia relativa a, digamos, a rescisión do contrato que fixo a UDC respecto á obra do CITEC coa empresa Aldeasa e no mes de xaneiro o Tribunal Superior de Xusticia desestima o recurso da UDC frente a unha sentencia anterior do contencioso administrativo. En esa sentencia se condena a Universidade da Coruña a pagar unha indemnización á empresa de 6.400 euros para que, digamos, a compensación por a anulación do contrato que tiña paralizada esta obra desde o ano 2010. E pola miña manda non teño nada máis que informar en este consello, por lo tanto, finalizamos aquí a exposición deste punto de orde do día. Ben, pasamos entón ao seguinte punto de orde do día, que sería memoria do rector. Como sucedeu fai 4 anos, estamos en unha situación, en este punto, que presentamos unha memoria dun rector que en este momento xa non é rector, de un equipo que tampouco é equipo. Por lo tanto, creemos que o que cumple en este momento é facer unha presentación o máis cuantitativa posible dos feitos que se sucederon no ano 2015, máis que nada para o mantemento de unha, digamos, sucesión de datos, unha serie histórica que permite facer a continuidade dos datos ao largo do tempo. Como puderon observar nesa memoria, non hai prácticamente ningún parte de texto, non hai ninguna parte cualitativa, nin de cualificación, nin de susceptibilidade sobre os datos. Son simplemente datos puros e duros porque creemos que é como debemos facelo, xa que o equipo rectoral donde está reflexada esa xestión xa non é o equipo rectoral actual da Universidade da Coruña. Sin máis, vou a pasar simplemente a recordar algúns dos datos máis sinalados desta memoria para que despois podamos abrir un turno de debate dentro deste claustro. Decir que no ano 2015 as titulacións que tiña a Universidade da Coruña eran 40 grados 24, hai un erro na memoria, non son 25, son 24 titulacións non adaptados ao Espacio Europeo de Educación Superior e 63 mestrados. Fundamentalmente, o incremento dese grado se corresponde ao grado de estudos de arquitectura, que, como sabe este claustro, se produce un cambio o grado, digamos, de Bolonia inicial, que era un grado con competencias profesionales, se produce un cambio a un grado que non ten competencias profesionales e que ten que levar despois un mestrado que sí dá esas competencias profesionales. Por lo tanto, en este momento se produce un incremento de número de grados, pero que no momento que se extinga o vello pasaremos a ter de novo os 39 grados da Universidade da Coruña. Tamén se iniciaron no ano 2015, no curso 15-16, as simultaneidades de grado
de Enxeñería Mecánica e Enxeñería Naval e Oceánica, así como as simultaneidades de grado en inglés e grado en español, grado en inglés, grado en galego-portugués e grado español, grado galego-portugués. Ademais de poñer en marcha 4 grados internacionales con universidades de Inglaterra, Australia, fundamentalmente dos grados de Administración e Dirección de Empresa, Enxeñería Informática e Filoloxía. Tamén se puseron en marcha este curso 6 mestrados novos, que son o mestrado universitario en SEO e Informática, o mestrado universitario en Investigación Química e Química Industrial, o mestrado en Didácticas Especiais, o mestrado universitario en Socioloxía Aplicada e Investigación Social e de Mercados, e máster universitario en Arquitectura, que é o complemento con competencias profesionales do grado anterior de Estudos en Arquitectura, e o mestrado universitario en Estudos Avanzados en Museos, Arquivos e Biblioteca. Respecto ao número de estudantes, se produce unha disminución do número de estudantes de grado de primeiro e segundo ciclo, que alcanzan un número de 15.709. Esta disminución é basicamente debido á extinción das titulaciones non adaptadas, que xenera un descenso importante de estudantes que non son absorbidos polo incremento que se produce nos estudantes de grado. Tamén en este curso chegamos a un número de estudantes de mestrado de 1.588, supón un incremento casi de 200 respecto ao que tiñamos o ano anterior, pero que, de novo, de máis de 200, pero que, de novo, non compensan a perda de estudantes de titulacións non adaptadas. Sin embargo, respecto a estudantes de novo ingreso, é dicir, os novos estudantes que se incorporan á universidade, tanto no grado e sobre todo nos mestrados, se produce un incremento de eses alumnos, por lo tanto, é de esperar que pouco a pouco vayamos igualando. O feito é que en as 3 niveles, grado, mestrado e doutoramento, temos un total de 18.379 estudantes, que supoñe un descenso de 1.227 respecto ao curso anterior. Sin embargo, dentro de novo ingreso, supón, como decía anteriormente, un incremento dos novos estudantes. Resaltar aquí tamén que, porque a universidade tamén ten un componente de responsabilidade social importante, destacar o número de estudantes que temos na Universidade Sénior. En este momento temos 800 estudantes na Universidade Sénior, tanto no campus de Coruña como de Ferrol. É de indicar o incremento tan grande que se produciu no campus de Ferrol, que pasamos de 194 a 251 estudantes na Universidade Sénior. Respecto a cuestións de avaliación da calidade, no curso pasado se realizaron a avaliación, a reacreditación, a renovación da acreditación de 6 grados, 8 mestrados coordinados pola Universidade da Coruña e 6 mestrados non coordinados pola Universidade da Coruña e nos cales participan. Estes títulos corresponden a 8 centros diferentes. Ademais, tamén se logrou a certificación de 3 novos centros dos seus sistemas de garantía de calidad, que son a Facultade de Ciencias, Facultade de Fisioterapia e Escola Universitaria Politécnica de Ferrol. E, por último, en respecto a estes temas de evaluación de calidade, decir que no quinta convocatoria do programa do Quentia han sido avaliados 212 profesores, que inicialmente solicitaron participar, que foron 263. Con esta quinta promoción xa han sido avaliados polo programa do Quentia 663 profesores da UDC, que representan máis do 46% da nosa plantilla. Respecto á investigación e transferencia, indicar que se producen nos datos que se presentan na memoria, se produce un descenso respecto ao ano 2014 do global de fondos captados tanto en proxectos competitivos como nos contratos e convenios, que pasamos de 11.900.000 a 9.366.000, pero este descenso, en certo modo, digamos, administrativo, e vou a comentar por qué. Se produce un incremento nos convenios e contratos, que pasamos de 2.600.000 a 5.266.000, pero se produce un descenso significativo en proxectos e axudas competitivas, fundamentalmente porque a convocatoria do Mineco ten en este momento todavía un número importante de proxectos
preconcedidos e non concedidos definitivamente, e ten 25 proxectos todavía sin evaluar da convocatoria anterior. Por lo tanto, digamos que resoltos, que é o que se incluíu a 31 de decembro de 2015, solamente aparecen 4 proxectos do plan Mineco. Eso é o que produce ese descenso importante. Cando se este resolta toda a convocatoria de 2015, probablemente estaremos en os mesmos valores dos anos anteriores, que son perto de 3 millóns de euros. Ben, respecto a outro elemento importante dentro de o que é a produción científica da Universidade da Coruña, decir que debido ás políticas que se foron desenvolvendo de unificación, de identificación claramente da institución dos profesores que publican, profesoras que publican artigos, logramos un incremento importante da produción científica asignada á Universidade da Coruña. En este momento, no ano 2015, sobrepasamos en artigos JCR, sobrepasamos os 700 artigos publicados cada ano. Hai que resaltar aquí que no ano 2010 non chegábamos a 400 artigos, en este momento xa pasamos de 700 en apenas 5 anos. Respecto ás patentes, o ano pasado se solicitaron 25 patentes, das cales foron concedidas en ese período 10 patentes aos profesores da Universidade da Coruña, así como 9 registros de software que xa foron registrados. Ben, no apartado de plantilla, tanto de profesorado como de PDI, hai que resaltar a constancia do número total, tanto de PDI como de PAS, que se manteñen prácticamente nos mesmos niveis, é dicir, en este momento temos 1.427 PDIs, bueno, en este momento no, 31 de decembro tiñamos 1.427 PDIs, dos cales en dedicación a tempo completo serían 1.311, e respecto ao PAS temos 765 PAS. Aquí habría que resaltar o feito de que prácticamente a totalidade do PAS, 722, son xa funcionarios como consecuencia do proceso de funcionalización levado a cabo en esta universidade. E tamén resaltar que durante o ano 2015 se realizaron 102 accións formativas do PAS, que supón duplicar o número de accións formativas realizadas respecto ao curso pasado. Respecto ás bolsas, decir que as bolsas do MEC se manteñen en canto a número respecto a anos anteriores, de 4.700 a 4.775, por tanto, nós creemos que é un elemento importante. Outra cousa é a cuantía de cada unha das bolsas. E tamén decir que respecto ás axudas ao transporte urbano, a Universidade da Coruña concedeu o curso pasado 2.134 axudas de bono bus. E xa para rematar, en o campo de relacións internacionais, que consideramos que é un dos eixos que debe ser estratégico da Universidade da Coruña, decir que na International Summer School organizada por a Universidade da Coruña participaron 125 estudantes internacionales e 31 estudantes da UDC con a participación de 19 profesores estranxeiros. E respecto á mobilidade, indicar que, inda que se produce un pequeno descenso no número de estudantes que participan en procesos de mobilidade, sobre todo os que veñen para a Universidade da Coruña, pasando de 570 a 551, sí que é de sinalar aquí que recibimos máis estudantes dos que emitimos. Por lo tanto, eso significa que a Universidade da Coruña é un destino atractivo para os estudantes de mobilidade internacional, que temos que seguir traballando en ese aspecto. E por a miña banda, nada máis que decir desta memoria. Inicialmente, esta memoria debería de ser sometida a un proceso de votación, pero consideramos, igual que sucedeu fai 4 anos, que non é, digamos, necesario facer esa votación, xa que, como comentábamos, se trata da xestión de un equipo de goberno que xa non está, sobre todo porque o máximo representante dese equipo non é membro do claustro, por lo tanto, pois non pode defender ou informar da súa memoria. Pero, de todas maneiras, vamos a abrir unha
un turno de intervencións para que a comunidade poda expresar o que considere adecuado. Nos, desde aquí, intentaremos informar, repito, tratando de evitar xuicios de valor, o mellor que podamos as preguntas da comunidade. Por lo tanto, abrimos unha quenda de intervencións única, en donde, por acordo da mesa, daremos a cada un dos que solicite intervir un plazo de 3 minutos para poder realizar as intervencións que considere oportuno. ¿Quién quiere intervir? Portela. ¿Alguien más? Sí. ¿Qué más? Sí. Teresa. Bueno. Teño, que alguén decías ti? Bueno, Xosé Portela. Para mellor para que quede grabado. Perdón. Creo que aquí onde teño que facer a pregunta é unha pregunta simplemente. Por iniciativa do equipo de goberno anterior, no Consello de Goberno constituíuse unha comisión que encargada de elaborar un plan de racionalización de centros e departamentos. A pregunta é, este equipo de goberno vai a continuar con esta iniciativa e, de ser afirmativa, que prazos se marcan? Gracias. Creo que sería mellor en rogos e preguntas. Sí, creo. Porque agora estamos analizando si non te importa. Vale, perfecto. Platas? Bien, claro. Bueno, eu nada máis quería facer unha pequena reflexión ao fío dos datos, sobre todo de produción científica e investigación do ano 2015. Simplemente, para dicir que penso que deberíamos congratularnos todos polo traballo que estamos facendo, polo menos nalgúns campos, ainda que hai outros indicadores mellorables. Como dixo o reitor, resaltaría a produción, por exemplo, de artigos científicos que basicamente duplicouse nos últimos 5 anos. Non pasamos de menos de 400 a máis de 700 e houve un aumento no último ano de 200 artigos en termos absolutos, non, que é unha cuestión creo digna de resaltar. Me gustaría tamén, relacionado con isto, valorar tamén o esforzo que se está facendo por parte da institución a hora de financiar a investigación tamén con fondos propios. Ata onde eu sei, o financiamento a grupos que existen nesta universidade, en outras moitas non existe. Por exemplo, ata onde eu sei, na Universidade de Vigo non hai financiamento aos grupos de investigación. E creo que, en fin, que isto en un contexto de financiamento particularmente difícil, creo que é algo tamén para valorar. E nada máis, moitas gracias. Non sei. Hola. O nome, por favor? Hola. Sí, se oye. O nome? Sí, María Jesús Alonso, Seoane. Sí, bueno, yo quería decir, primero me parece muy poco que para 2 veces al año que nos reunimos nos den 3 minutos de exposición única. Me gustaría que esto conste porque me parece muy poco tiempo. Luego, lo del voto crítico positivo no lo puedo entender. Yo creo que cuando algo se está de acuerdo se vota positivamente y cuando no, no. Por ese motivo yo voy a votar no a los presupuestos. Estaría encantada de tener presupuestos, estoy deseando saber si vamos a poder ir a un congreso este año o no, pero es que esto no es un presupuesto. Cuando traigan un presupuesto estaré encantada de votar que sí, pero esto es una memoria. Entonces me parece un poco una prostitución del lenguaje decir que se hacen cosas que realmente no se hacen. Cuando traigan un presupuesto, llámenos para votarlo. Esto no lo es. Me parece, no, la verdad es que me parece un poco ya epidémico que
que se hable mucho de unas cosas como que se hacen cuando realmente no se hacen, ¿no? Por ejemplo, lo de competencias, se usan como funciones, objetivos, responsabilidades, pero no por hablar mucho de una cosa significa que se está haciendo. No tenemos un sistema de gestión por competencias y deberíamos tenerlo hace 5 años. Entonces, no por usarlo como sinónimo de todo quiere decir que eso exista. Sobre el programa Docentia, que usted dio aquí unos datos, que hay 663 profesores, el 46% presentados, me gustaría decirle que si tuviésemos un sistema de gestión por competencias, si algún día lo tenemos, podremos evaluar al 100% de plantilla, no cada 5 años, sino todos los años, incluyendo PDIs, PAS y mandos. Y eso es lo que tendríamos que estar haciendo para poder tomar buenas decisiones. Y ya por último, en relación a lo que ha dicho nuestro compañero antes, no entiendo tampoco cómo se puede hacer una reestructuración de ningún tipo en una organización basándose en una relación de puestos de trabajo. Porque una relación de puestos de trabajo es una guía de teléfono. O sea, no da ninguna información sobre los puestos. Y ya por último, me parece que deberíamos de tener más materias de recursos humanos para no cometer este tipo de errores tan imposibles de tragar, ¿no? Muchas gracias. Muchas gracias a usted. Alejandro Pazos. Buenos días. A verdade é que empezamos mal. Gustaríame empezar mellor, pero empezamos xa bastante mal. Por unha banda, penso que non é de recibo hurtarlle o voto á memoria, porque o anterior reitor xa non se claustral. Cada día buscamos excusas máis peregrinas. Ora ben, estou de acordo casi en non votala, porque o mellor é olvidala. Un reitor que se despide dicendo que fixen o que puiden realmente deixa moito que desear, porque o que fixe foi bastante pouco. O sea que o mellor que casi que podemos facer é olvidala. Por fin se recoñece que o que se fixo hasta o momento en I+D non foi aceitado, que perdemos moitos fondos. Levo predicando durante moito tempo aquí o que a tortura continuada dos números de investigación levábanos a valorar cousas como taxa de éxito. Quizá confundíronse era taxa de éxitos, como ben sabe, de morte. Os números, como sempre, e como xa se ten dito en moitas ocasións, hai que referilos a algo. Estáse dicindo que se aumentou a produción científica en canto a publicacións JCR desta universidade, do cual obviamente me alegro e colaboro, creo que significativamente, pero hai que compararse con outros que fan outras institucións con mesmo número de profesores, con mesmo número de PDI que temos nós, canto publican, cantas patentes teñen, cantos registros de software, porque podemos estar mirando o ombligo e resulta que é un ombligo moi pequeniño respecto aos dos demais. Algo que me alegrou polo PAS é o que dixo o reitor, que ten un 100% casi de funcionalización, con casi todos os funcionarios. A mí o que me gustaría é que o profesorado tamén o fora. Que porcentaxe de funcionalización fixo este reitoría durante os últimos 12 anos? Cerca de cero. Ten que facerse mirar esa cuestión. E nada máis, polo momento. Moitas gracias, profesor Pazos. Teresa López. Bo día. Eu quería sinalar que, como saben a maioría dos claustrais, o punto de orde de día no que estamos é a memoria do reitor, que é un informe principalmente referido ao ano 2015, aínda que tamén temos datos que nos permiten facer algunhas comparacións e apreciar a evolución desta universidade en diferentes aspectos. Até onde eu
entendín, non sei, quizáis entendín mal, non estamos aquí falando de orzamentos, nen tampouco faremos a aprobación de orzamentos en ningún dos puntos orde do día, entre outras cousas, porque non é unha competencia do claustro. Ben, eu quería centrar a miña intervención enlazando co que acaba de dicir agora o profesor Alejandro Pazos coa sector do persoal docente e investigador. Eu vexo as cifras dunha forma un pouco diferente ao que o meu colega de claustro acaba de comentar agora, porque me parece que nunha conxuntura especialmente complicada, non para a Universidade da Coruña, senón para a Universidade Española no seu conxunto, pois que se mantivese en números absolutos o plantel docente non me parece unha cousa menor, sobre todo porque se efectivamente ollamos non en Vigo, senón a nosa contorna, pois poderemos ver que en universidades moi próximas non aconteceu iso, senón que houbo despedimentos de persoal docente e investigador e algunhas veces, pois quizáis dese persoal docente e investigador que podería levar adiante unha carreira académica. Non vou dar nomes das universidades, mas seguramente que todos as temos na cabeza. Entón, nese sentido, pois é certo que non é unha situación para estar satisfeito, pero hai que valorar, do meu punto de vista, ese esforzo para dentro das limitacións legais, por unha parte, orzamentarias, por outra, manter o plantel e estabilizar na medida do posible a aquel persoal que inicia unha carreira docente con aspiracións de consolidala, evidentemente. En ese sentido, pois, querería instar non podo, non, pero sí pedir non ao actual equipo de goberno que manteña en liñas xerais a política que se seguiu nos últimos anos de favorecer a consolidación daquelas persoas que están iniciando a súa carreira académica, infelizmente iniciando xa prácticamente ninguén, porque ese é outro dato que nos trae esta memoria, non hai axudantes nesta universidade. Axudantes doutores hai, mas a maioría deles están xa nunha posición de poder acceder a unha categoría docente superior. En ese sentido, pois, até onde a conxuntura o permita, pois tamén me parecería importante abrir esa posibilidade a persoas que están moi cualificadas e que non teñen neste momento posibilidades de acceder a unha carreira académica na universidade, pois esa opción. Estou me referindo a até onde se poida, cando se poida, pois a convocatoria de prazas de axudantes, entre outras cousas, porque aquí non está reflectido, mas somos cada vez máis un plantel de PDI non envellecido, non me atrevería a dicir iso, pero xa cunha idade máis elevada do que fomos, de acordo? Porque está faltando esa renovación que é necesaria para a docencia, necesaria para a investigación, necesaria para o bon funcionamento da institución universitaria. Son consciente de que tamén se ollamos ao noso contorno, os recursos que temos non son os recursos que teñen outras universidades, e cando facemos esas valoracións tamén temos que ter iso presente, porque son importantes as políticas que se aplican, pero tamén os medios económicos que hai para materializar esas políticas. Ben, pola miña parte, máis nada, era unha intervención de carácter xeral e, sobre todo, pois preocupada un pouco por esa necesidade de renovación do plantel docente e de consolidación das carreiras docentes das persoas máis novas, relativamente máis novas desta universidade. Grazas. Ben, intentarei. Pois, brevemente. Pero, bueno. Simplemente decir que siempre tengo en gran estima todo lo que dice la profesora, porque, bueno, considero que es una persona con muy buen criterio. Lo que me sorprende es que la crisis solo afectara al PDI, que no afectara a más colectivos. Nada más. Ben, si cada vez que se dice, porque probablemente ahora
que eu vais a repostar tamén habrá alusión e non vou a dar máis turnos de alusión. Brevemente, comentar algunhas cuestións. Bueno, o caso da pregunta de Portela, xa despois en rogos e preguntas o explicarei, aunque, bueno, ahora hai unha intervención e algo vou a decir ao respecto. Non estamos aquí, primeiro, en este punto non, pero no seguinte tampouco vamos a discutir os presupostos. Vamos a discutir as liñas xerais económicas de o ano 2016, o ano 2017 e con unha posible proxección para o ano 2020. Porque os presupostos non os aproba nin este claustro, nin os aproba o Consello de Goberno. Os presupostos os aproba o Consello Social, que é o responsable de aprobar os presupostos. Nós aquí o que decimos é o marco xeral económico, despois no Consello de Goberno se informará dos presupostos e os aproba o Consello Social. Así é como está marcado pola lei e pola norma, e por respeto, creemos que é o Consello Social o primeiro que ten que ter coñecemento desos presupostos. Respecto á cuestión de doquentia, a profesora María José Alonso discutimos sobre este tema e, bueno, hai distintas cuestións, igual que o de análisis por competencias. O programa Doquentia é un programa que está instaurado en todas as universidades do Estado e creemos que cumpre as normativas correspondentes para que as universidades podan dispoñer de un requisito que marcan as normas europeas, que é que cada universidade debe dispoñer de un procedimento interno de avaliación do seu profesorado e da actividade docente do seu profesorado. Por tanto, consideramos que cumple os mínimos. E, por suposto, a reestructuración de centros e departamentos e de unidades administrativas non se vai a realizar en base a un RPT, se vai a realizar en base a criterios que serán discutidos dentro dunha comisión, e xa me adelanto que, ao que despois respostaré a Xosé Portela, é a intención que esa comisión siga traballando e establezca os criterios polos cuales nos vamos a organizar centros, departamentos e servizos, e aí entre todos, e por suposto despois este claustro tendrá capacidade para debatir e discutir sobre esos criterios e sobre os que realizaremos a reorganización, e polo tanto non vai a ser basado na RPT. O que respecto a que comentaba o profesor Pazos, que comentaba que mal empezamos. Bueno, eu podría decir tamén que a vida sigue igual. Despois de 12 anos seguimos igual. É dicir, entón, pois, mira, hai cuestións que xa vamos a continuar por esa banda. Respecto á pérdida de fondos, en ningún momento se dixo que se perdían fondos. O que se dice é que parte dos fondos que corresponden á convocatoria de 2015 non están cuantificados aí. Posiblemente, cando se cuantifiquen os 25 proxectos que están concedidos, pasemos a captación de fondos do ano 2014. Por lo tanto, non sei de onde, e máis en captación de fondos de contratos e convenios, se incrementou respecto ao tempo anterior, o ano anterior. Produción científica, por suposto que nos comparamos coas outras universidades. Claro que sí. Claro que sí. E melloramos sensiblemente. Desde o ano 2004, que representábamos o 16% da produción científica JCR no Sistema Universitario de Galicia, ahora representamos o 25% da produción científica do Sistema Universitario de Galicia. Por lo tanto, estamos mellorando significativamente respecto ás outras universidades. E probablemente podan aparecer por aí datos e resultados que digan que a Universidade da Coruña nos últimos 5 anos é das 10 universidades do Estado español que máis mellorou en produción científica. Por lo tanto, espero que en ese momento o profesor Alejandro Pazos se alegre desos éxitos que non son do equipo de goberno, sino que son de todos os traballadores da universidade e traballadoras da universidade. E respecto á funcionalización, xa me gustaría a mí poder funcionalizar todo o PDI, que teña acreditación correspondente. E, de feito, tiñamos un programa que hasta fai 3 anos, prácticamente todo aquel profesor que tiña unha acreditación contratado doctor, plaza estable, que tiña unha acreditación a titular de universidade, podía promocionar a titular de universidade, e todo aquel que tiña unha acreditación a catedrático podía promocionar. Eso era a política desta universidade. Como usted lembra, os últimos 10 anos, pois fai 10 anos, esa era a política, fai 5 anos, esa era a política, e lamentablemente desde fai 3 anos, por normativas legales externas, esa non é a política da Universidade da Coruña. Lamentablemente, repito, xa me gustaría a mí poder funcionalizar a todos os mismos. E pola miña banda, creo que non hai moito máis que comentar ao respecto.
E agora, bueno, a proposta da mesa é que esta memoria, digamos, que sea aceptada por el sentimento. E nada máis, pasamos entón ao seguinte punto de orden do día, se o claustro está de acordo. Está de acordo? Perfecto, moi ben. Seguinte punto de orden de día, aprobación das liñas xerales da programación plurianual e orzamentaria para os anos 2016-17. Ten a palabra o vicerrector de Planificación Económica. Nunca me acordo do nome. Domingo Carlos. Non, pero do nome do vicerrectorado. Economía, Infraestructuras e Sostenibilidade. Ahora sí se me acordo. Vicerrectorado de Economía, Infraestructura e Sustentabilidade. É moito. Tiña preparada a presentación, a ver se carga no cañón. Pois moi bons días a todas e a todos. A continuación, seguindo a orde do día, vou proceder á presentación do informe sobre as liñas orzamentarias para o ano 2016 e as ideas básicas da programación plurianual do exercicio 2016 e 2017. Había unha intervención, unha dúbida dun membro da audiencia respecto a si efectivamente se aprobaban ou non os orzamentos. Non é o claustro, non ten esa competencia. O que si ten a competencia de información e, por tanto, aprobación sobre as liñas xerais orzamentarias. O primeiro paso, a continuación, sería o Consello de Goberno. Aí sí que, efectivamente, temos esa competencia. E, finalmente, o que, por decir así, aproba ratifique o Consello Social. A única particularidade que decía o reitor, e sobre a cal si me vou a parar, principalmente no primeiro punto, explicar con máximo detalle posible para que toda a comunidade universitaria o entendera ben o porqué, o motivo de por que a Universidade da Coruña non manifestou favorablemente, votou favorablemente respecto ao plan de financiamento 2016-2020. Outra cousa é que emitira un voto crítico particular con respecto a determinadas cuestións que son, entendemos, vitais nese plan de financiamento. É dicir, por que o fixemos? É unha das cousas que vou explicar aquí. Eu, no seu, se estuvera nese punto de vista, nese lugar, faría o mesmo, porque hai un sistema universitario galego. E nós formamos parte dese sistema universitario galego. E non queríamos, e non debemos, por lealtade institucional, comprometer a ese sistema universitario galego. Por lealtade institucional, eu vou a votar a favor. Outra cousa é que podo manifestar aqueles puntos nos cales entendemos que eso é revisable. De feito, hai unha comisión de seguimento ao longo do plan, como así explicarei, a continuación, no cal se revisan cuestións non só os superficiais, sino determinantes a hora de determinar os criterios que van a explicar tanto o financiamento estrutural como o financiamento por resultados. Agora lles explicarei un pouco en detalle a importancia de cada un deles. Isto un pouco o plantexamento xeral que quería facer respecto a unha posible, respecto a unha intervención que houbo na audiencia. Entón, agora en detalle vou non explicar millor porque penso que é moi importante facelo así, máxime cando acaba de comenzar o plan de financiamento para os 5 próximos anos, 2016-2020. Antes de nada, tamén quería pedir disculpas porque ese documento que nos enviamos o luns, a miña intención era enviala unha semana antes. O que ocurre é que nos hai 3 semanas, máis ou menos, detectamos unha cuestión vital nese plan de financiamento. Entón, necesitamos recabar moitos datos. Cando un, efectivamente, quere explicar, ademais, públicamente, un documento tan importante como un plan de financiamento con todas as implicacións que iso ten,
ten que estar totalmente seguro, tiñamos que estar totalmente seguros dos datos que efectivamente a nós non nos saían as contas. Entón, esa é unha cuestión na cal, ademais, preparei con maior rigor, detalle, claridade e precisión posible para explicar con obxectividade e para explicar cal é o punto, efectivamente, de discrepancia que agora temos que traballar nesa comisión de seguimento de cara aos próximos 5 anos. Entón, espero que comprendan isto. Eu sei que ese documento debería estar ofrecido á comunidade universitaria con máis tempo, pero espero que comprendan que foi en prol e a favor da construción dun documento, por un lado, de calidade e, por outro lado, de datos obxectivos, reais, que van a entendemos mellorar a posición que actualmente ten a Universidade da Coruña dentro dese plan de financiamento. Hai 5 partes nas que estruturei a presentación. En lugar de ir directamente ao punto 3, que é o que me corresponde, ao mellor me preciso un pouco máis de tempo, pero prego que me den ese tempo para explicar coa máxima claridade posible o punto 1 e 2, que é o que plantexa son as liñas claves xerais do plan de financiamento para o conxunto deses 5 anos e cal é o contexto económico e académico no cal actualmente estamos inmersos. E logo, a partir de aí, si eso, a ver se o logro explicar con claridade e da forma máis sintética posible, podemos comprender as liñas xerais de gasto e ingreso e a proxección plurianual. Hai un quinto punto. A min orixinou moita presión isto dos presupostos, porque todo o mundo pendente dos presupostos, como están os presupostos, xa pasa febreiro, xa pasa marzo, ainda están prorrogados. Dixen, creo que somos demasiado finalistas e incluso materialistas. Vamos a ver. Por suposto que é necesario aprobar unhas liñas xerais de presupostos, por suposto que é necesario establecer un presuposto porque dá estabilidade institucional, pero penso que máis importante que todo iso é saber cales son as liñas estratégicas nas cales se van a fundamentar non só este presuposto, senón os seguintes presupostos para os próximos 5 anos. Eso creo que é o máis relevante. Eso penso que é o máis relevante. Vamos alá. Plan de financiamento 2016-2020, foi unha fotografía para comenzar. Cal é o obxecto de vixencia e o marco regulador do sistema de financiamento. Entre 1 de xaneiro de 2016 terá vixencia ata 31 de decembro de 2020. O documento asinouse o 7 de xaneiro deste ano e, polo tanto, terá vixencia ata 31 de decembro. Os principios de funcionamento, que é unha cuestión vital, parareime un pouco máis adiante, pero basicamente as ideas principais é que debe ser suficiente, garantir a suficiencia por unha parte e conseguir a maior eficiencia posible. Si un lee o plan en moito detalle, como fixen, chega á conclusión de que pon énfase, os economistas tamén o facemos así, na eficiencia. Lóxicamente, a empresa, as institucións en xeral, queremos conseguir resultados, neste caso, resultados académicos que logo se traducirán en resultados financeiros, porque hai unha parte moi importante, como veremos, que a financiamento está condicionado a obtención duns determinados resultados académicos, investigadores ou de transferencia. Pero, como imos ver, ademais de esa eficiencia, nun contexto orzamentario de crise, no cal non só está a Universidade da Coruña inmerso, sino que está todo o sistema universitario, porque saben a influencia da débeda, que está detrás de todo isto, condiciona enormemente os presupostos públicos. Entón, iso influe directamente aí. Entón, nese contexto orzamentario e pensando no longo prazo para asegurar esa sustentabilidade, que aquí falase de sustentabilidade, eu sou vicerreitor, además de Economía e Infraestructura, de sustentabilidade, hai que garantir as necesidades docentes e funcionais, co cal o criterio de suficiencia pasaría nese contexto orzamentario a un primeiro lugar ou polo menos debería ponderar tanto ou máis que nunha eficiencia pura, lóxica e exixente. Veremos a estrutura e composición. A idea básica é que tradicionalmente a Xunta de Galicia daba unha cantidad de cartos que era fixa,
E iso ha cambiado. Empezou a cambiar xa no último plan de financiamento, falábase dun 80% de financiamento fixo ata un 20% de resultados. No novo plan de financiamento, como xa imos ver, a situación xa cambia, como veremos na seguinte transparencia, ten un maior peso o financiamento por resultados, o sea que está primando e ponderando moito esa eficiencia. Dentro dos principios de funcionamento, hai 4 cuestións que quería sinalar aquí. Xa establece a lei aquí un criterio de sustentabilidade, que hai un límite de masa salarial, actualmente fixado para a Universidade da Coruña en 86.527.000, 86 millóns e medio, porque están dado en millóns de euros. Logo comentarei respecto a iso. Estamos preto do límite, pero estamos cumprindo. Debemos comunicar o número de créditos efectivamente matriculados. Ese é un dos criterios que determinan enormemente o financiamento estrutural. Comunicar os certificados relativos aos tramos de investigación. Eso xa guardaría relación coa actividade investigadora, polo tanto, co incentivo por resultados derivado da actividade investigadora. E, por último, debemos respetar as relacións de postos de traballo vixente. Bueno, vamos realmente, ao que máis nos interesa. Como xa dicía, estos son os grandes capítulos e estructura do plan, o financiamento estrutural e o financiamento por resultados. Fíxense xa o que estamos a falar, a gran importancia do financiamento por resultados. No primeiro ano sollo xa arranca do 66%, non? Frente a un 34, 66, 34%, de tal forma que o financiamento por resultados irá progresivamente crecendo ata o 40% no 2020. Claro, aquí xa está empeza a revelar cales son as intencións do novo plan de financiamento e cal é o principio que está inspirando o planificador, que é primar, efectivamente, a consecución de resultados académicos, de resultados de investigación e de resultados de transferencia. Desde un 66% a un 60% fixo de estrutura e de entre un 34% ata o 40%. Ese 100% determina unha financiación de achegas directas para o conxunto dos 5 anos de 2.069 millóns e estima, lóxicamente, porque hai unhas cantidades extra do plan de 82 millóns anuais, que é unha estimación que fai o planificador, porque eu entendo que debería ser así, tamén é así unha lógica detrás disto, que a evolución do PIB autonómico, lóxicamente, eso depende tamén. Esa financiación dependerá desa evolución do PIB. Total son 2.479 millóns. É certo que máis financiación con respecto ao anterior plan, é verdade. O que pasa que, claro, que ocorre? Que hai moita financiación, efectivamente, externa ao plan, que tamén, por decir así, formaría parte hipotética dese financiamento por resultados, porque son convocatorias de investigación, desenvolvemento e innovación de concorrencia competitiva, co cal as 3 universidades compiten en búsqueda desas fondos, co cal realmente o que estamos a traballar é a base desos 2.069 millóns de euros. Claro, aí as variacións respecto ao anterior plan de financiamento non son tan sustanciais, entenden? Entón, por eso que de momento quere dicir que seguimos nese contexto orzamentario efectivamente axustado ao novo entorno que é de crise económica. Non só, por suposto, para a Universidade da Coruña, senón para todo o sistema universitario galego e, por extensión, podería decir, para a Universidade Española. Lóxicamente non somos ninguna excepción, a Comunidade Autónoma de Galicia non é ninguna excepción. É certo, claro, aí podo comprender, a Comunidade Autónoma de Galicia está facendo un gran esforzo na reducción do déficit. É unha das comunidades autónomas que máis está facendo ese esforzo. Entón, claro, condiciona en calqueira caso os orzamentos para educación. Eu penso, aí teño unha forma de pensar diferente. Eu penso que o gasto, educación é unha inversión, non é un gasto. Claro, se hai algo importante que debe ter un país é o seu capital humano. Eu teño unha liña de traballo na que quero profundizar na importancia do capital humano. Eso é a esencia dun país.
o seu capital humano. Entón, invertir aí debería ter a priori outro plantexamento, entendo. Se ben comprendo que tamén as decisións nos veñen impostas porque hai un organismo regulador de Bruselas que está controlando enormemente o déficit e porque sabe que a débeda pública do noso país está a medrar permanentemente, iso que está condicionando ao final as decisións de moitos axentes, non? Pensemos que isto, o novo contexto económico ha cambiado de forma radical, as decisións nosas dependen de outras decisións de alto nivel, neste caso dunha esfera macroeconómica neste conxunto da Unión Europea na que estamos inmersos e lóxicamente aí estamos condicionados, pero simplemente para que comprenderan isto. No ese reparto desos 2.069 millóns corresponden ao 2016 340 millóns. Aí, como ven, nós temos para a Universidade da Coruña 2016 87,9 millóns de euros que determinan un reparto, que determinan unha cuota do 25,83%. Logo explicarei máis adiante de onde está o 25,83%. Adianto que o peso, a media ponderada entre o financiamento fixo, é dicir, a estrutura, e os resultados. Efectivamente, o desglose dos 87,9 millóns, financiamento estrutural e financiamento por resultados, efectivamente xa está metido aí o fomento da investigación, desenvolvemento e innovación, onde está tamén a concorrencia competitiva, como xa dixen antes, e efectivamente aí está o custo estándar e o RAM. Esos son os dous principais conceptos, agora explicarei, que é o de custo estándar e de RAM. Custo estándar basicamente é os custos que determinan as necesidades docentes e funcionais, é dicir, docentes, PDIs e funcionais PAS, que teñen que atender, lóxicamente, a carga de créditos matriculados dos alumnos. E logo están, aparte, as plazas vinculadas de INEF e Sergas, e a novedade que nos incluíron 2 millóns que nos teñen que compensar a paga extra, parte da paga extra do 2012. Ese fondo, de momento, non o temos líquido, é dicir, temos que esperar instruccións por parte da Xunta. A mellor hai algunha pregunta xa relativo a iso, xa anticipo, porque xa me chegaron varias veces algunha pregunta tamén en Comisións de Asuntos Económicos, me preguntaban por este tema. Eses 2 millóns de euros todavía está pendente de recibir non só a Universidade da Coruña, sino os diferentes universidades ou sistema universitario galego. Hasta que non recibamos eses fondos non nos podemos proceder a aplicar. Eso, además, está dito así no plan. Polo tanto, xa podo responder ao mellor a unha posible pregunta, pero sí están nos orzamentos do 2016, porque ese ingreso vai estar xerado como tal. E logo está o financiamento de resultado. Efectivamente, está aí os complementos retributivos. Antes estaban na parte fixa, na parte estrutural. Agora a novedade é que tamén están por resultados. É lóxico que sexa así. Cando vin, xa me din conta, si lóxicamente estás valorando a actividade do investigador que somete os seus sexenios de investigación, teñen que ir por resultados. Non tiña moito sentido introducilos no financiamento estrutural como se viña facendo ata agora. Logo están outros costes asociados ao ensino universitario. Hai o Consello Social, 200.000, e logo son os paneles de indicadores. Aí en donde me vou a parar, porque aí detectamos o problema, como vamos ver agora, que pasamos, fíxense que aquí está o problema. Ese foi o primeiro problema que detectamos. O Revitoxo avanzou antes no informe xeral. Vamos a ver. No financiamento por resultados hai que tomar de referencia un ano base. O ano de referencia foi o 2014. No 2014 nos recibimos o 29%, no anterior plan de financiamento, o 29% de resultados. Ano base 2014. Para o ano base 2014, para o novo plan de financiamento, neste caso, orzamento 2016, pasamos do 29% ao 21%. Claro, iso, vamos ver aquí, se pode ver. Claro, iso non ten sentido. Como podemos conseguir un 29% no 2014 cunha serie de indicadores, o 29% anterior plan de financiamento? No novo plan de financiamento tomas de base referencia o mismo ano e pasas ao 21%. Claro, aí hai unha contradicción. Cal é a contradicción? Cambiaron os paneles, cambiaron os indicadores. Claro, nós non entendemos que eso non procedía. Podes cambiar os indicadores, pero parece absurdo que pasar do 29 ao 21, isto non podo. Claro, eu digo, mira, teño que manifestar, creo que se pode entender obxectivamente,
bueno, vou a respetar por lealtade institucional, pero non podo aceptar que pasemos do 29 ao 21. Eso hai que revisalo. Perdón, eso hai que revisalo, que parece obvio. Pasamos de 16 millóns a 11 millóns. Claro, 16,3, 11,6. Claro, unha diferencia sustancial aí. Cal era a mensaxe? Que ganábamos, que está arriba, na parte máis importante da estrutura. Como ven, pasábamos de 60 a 63 millóns. Co cal, claro, aí dixémonos, bueno, gañamos en estrutura, pareceme razoable, eu defendo iso, porque a estrutura son os custes docentes e funcionais, son os que garantizan o funcionamento corrente da universidade. Claro, eso é básico, aí está o principio de suficiencia. Estou a favor diso, efectivamente, que garantir nese contexto económico a suficiencia sería máis importante ou tanto polo menos que esa eficiencia, con lo cal, claro, dixen, pois é razoable. Entón, traballamos esta parte, efectivamente. Entón, revisamos ese panel de indicadores. Pero claro, cal foi a nosa sorpresa? E iso foi o que lles decía ao principio, que me orixinou non só un problema importante, non só a min, sino o noso equipo. Primeiro e segundo, recabar unha gran cantidade de datos para ver que pasaba co financiamento estrutural, porque claro, detectamos dúas cousas. Primeira, xa estaba incluído o 1% de masa salarial, o incremento, perdón, do 1% de masa salarial, co cal xa non eran 3 millóns máis. Primeiro, máis ou menos o incremento de masa salarial, estamos a falar de casi 1 millón de euros. Entón xa eran 2 e pouco, non? Pero despois, cal foi a segunda... decimos economistas, segunda derivada, que realmente, cal é a importancia de analizar a estrutura? Porque decía antes, porque sorprendeume cando empecé a analizar os indicadores, ou cando empezamos, perdón, a analizar os indicadores que determinaban a estrutura, non nos saían aí correctamente os cálculos. Cales son os milleiros indicadores que poden aproximar unha estrutura académica? Pois nos pensamos, os créditos matriculados, eses créditos matriculados determinan uns PDIs, esos PDIs determinan as necesidades de apoio funcionais de PAS que teñen que dar clase, cobertura e garantizar a clase deses alumnos. Esos son as 4 criterios. Xa ven aí, porcentaxe de PDI, porcentaxe de PAS, porcentaxe de alumnos, porcentaxe de créditos. Ano de referencia 2013-2014, porque o que se está a considerar de referencia no plan para o 2016. Entón, a nos daba, claro, o que nos dan agora o 27,05%, que sería esa barra azul. Sería esta barra azul. Esta é a Universidade de Coruña, esta é a Universidade de Santiago, esta é a Universidade de Vigo. Nos estamos aquí. Esta sería a barra azul. Eso 27,05%. Pero que pasa? Que todos os indicadores que aproximan dunha forma obxectiva, dio plan, dunha forma obxectiva, medible e homoxénea. Obxectiva, medible e homoxénea. Por eso se chama custe estándar. Hai que buscar o estándar, o mellor estándar, para aproximarse a esa estrutura. Digo, para que entendan ben isto. Entón, o 27,05% está debaixo dos 4 indicadores que non ten sentido. Porque si... Claro, por medias iso, ten que estar por encima do 27%. E digo, quixen facer unha imaxe gráfica para que comprenderan, sin coñecementos de estadísticos, que esa proporción non é de todo correcta, porque temos uns indicadores que aproximan a estrutura en todos os casos por encima do 27%. Correcto? Entón, claro, aí eso representaría aproximadamente, nos estimamos, sería un 2%. 2%. Que repito e insisto, dimos por bon inicialmente ese financiamento estrutural, ese incremento de financiamento estrutural, non o dimos por bon, porque no, que vos incrementamos a financiamento estrutural, vale, pero o problema estaban resultados, inicialmente era así, pero que non só están os resultados, tamén está na estrutura, e repito, aí está o principio de suficiencia. Claro, para min, repito a idea, nun contexto orzamentario de crise, lóxicamente hai que garantir esa docencia. Hai que garantir esa docencia. Porque senón estás nun problema de sustentabilidade. Aí sí que é o problema de sustentabilidade. O problema é que o plan, a sustentabilidade só o considera no curto prazo.
É dicir, ano a ano, só podes crecer un 1% de masa salarial, pero eso non é o tema. A verdadeira sustentabilidade é que efectivamente esos alumnos reciban a calidade docente que se merecen e que exixe o sistema universitario galego. Ese é o problema. E se está dando un maior peso á eficiencia. Esta é a idea que eu quero transmitir. Creo que se pode comprender. Tentei explicarla con maior detalle posible, si caso, utilizando a miña capacidade docente. Bueno, porque sou un enamorado da docencia. Bueno, como síntese é que efectivamente perdimos en resultados, creo que injustamente, obxectivamente o digo, injustamente, aproximadamente a compensación sería 1,5 millóns, pero no suposto incremento do financiamento estrutural é insuficiente. A suposta mellora do financiamento estrutural é insuficiente, claro, ese é o tema. Eso é o que nos... entón, bueno, pois, eso que queremos plantexar na comisión de seguimento, mellorar esa financiación estrutural. Mellorar esa, principalmente, porque esa é, claro, 2 puntos porcentuais. Cando se están repartindo casi 250, si recuerdan, era 248 millóns, claro, que damos un salto moi importante, que a proxección que fago para 2017 é mellorar o financiamento estrutural, que o que che financia precisamente esa estrutura, esa docencia que se vai facer, eses créditos matriculados a eses alumnos, ¿no? Esta é a idea. Bueno, xa continuamos un pouco máis deprisa, recoñezo que tomei ese tempo necesario, pero non sei se creo que fora ou serviría, cando menos, para que comprendan realmente o que estamos a demandar e o que necesitamos mellorar ou polo menos revisar. Que está a ocurrir? Aquí iba a empezar, pero me parece razoable explicar todo o anterior. Ahora creo que se pode comprender moito mellor a partir deste momento a seguinte parte da transparencia. Estamos nun contexto orzamentario de crise, efectivamente. Fíxense para a Universidade da Coruña onde estábamos financeramente no 2009. Onde estábamos, aí está logo a crise. Aí está logo a crise. Entón, onde estamos, digo, último ano, 2015, 116 millóns. Hai unha perda de 16 puntos, pero claro, en economía non só evalúas o que perdes, sino o que deixas de gañar ou, en todo caso, o incremento dos custos, o incremento do custo da vida, claro, en esos 7 anos. Claro, aí teño dificultade nestes orzamentos, costábame tomar decisións. Claro, ante este escenario non podes satisfacer todos os obxectivos que quixeras, lóxicamente, non? E por poñer un exemplo, claro, tiña que decidir se realmente seguir apoiando a investigación ou, en ese caso, se mantivera o apoio á investigación en detrimento dos centros, da actividade ordinaria dos centros. Foi unha decisión moi difícil para min. Bueno, se someterá a avaliación, lóxicamente, anticipose a isto, pero cal foi a miña decisión? Apostar pola investigación, polos grupos de investigación desta universidade, efectivamente. Non existe financiamento propio en outras universidades de apoio directo aos grupos de investigación e dixen, vou apostar por eles. Por 2 razóns. Unha, porque confío na capacidade investigadora desta universidade. Eu son un profesor titular relativamente xove, estou a traballar, confío na investigación, estou a solicitar proxectos europeos, teño xa ese segundo sesenio, estou intentando conseguir o seguinte sesenio de investigación, creo na investigación e creo nas potencialidades desta universidade para acadar máis fondos. Estamos nunha liña crecente. Eu penso que vamos a conseguir crecer aínda máis. É a miña intuición, porque se pasas de 400 a 700 hai todavía recorrido, quere dicir que o avión aínda está así, aínda non chegamos ao noso potencial. Claro, é un dato moi esclarecedor e moi esperanzador, para min, polo menos, o é.
E segunda cuestión, por que tamén aposto pola investigación? Porque cada vez pesa máis no panel de indicadores. Claro, lóxicamente. Esas son as dúas. Claro, para tomar decisións tens que ter criterios. Pero claro, tamén costoume tomar a decisión porque foi a costa de quitar parte dos fondos de funcionamento para os centros, que logo falarei dese tema un pouco máis, pero bueno, quero dicir, para que vexan que pero quero apostar pola investigación da Universidade da Coruña e quero apostar pola transferencia da Universidade da Coruña. Non sigo. Que pasou derivado, claro, unha correlación desa transparencia anterior? Que pasou? Que o remanente, claro, se afrontas escenarios de restricción orzamentaria e arrastras saldos orzamentarios negativos, tes que aplicar o remanente para garantizar esa estabilidade presupostaria. Entón, agora, xa temos moi pouco remanente, 0,5 millóns. O verán nos orzamentos do 2016 en activos financeiros, claro, en números redondos son 0,5 millóns, 495.000 dende, fíxense, onde o que tiñamos de remanente líquido hai uns anos. Perdón. Claro, pero eso, claro, para min, dicen, bueno, estamos nun escenario realmente difícil, pero eu tamén faría o mesmo, que aplicar o remanente para ir sobrevivindo, porque nun escenario de crise, o obxectivo é a supervivencia. Nun escenario de crise, o obxectivo é a supervivencia. Lóxicamente, son economista e entendo eso perfectamente. A medio prazo, cos indicadores de calidade, eu penso que poderíamos, a medio prazo, pero a curto prazo non, afrontar, realmente un crecemento neses orzamentos. Pero de momento temos que intentar sobrevivir. Bueno, unha cousa que fixemos ben, unha cousa que, bueno, que entendo que fixemos ben, vostedes avaliarán en calqueira caso, é lograr a mellor e a máxima liquidez posible. Lograr a máxima e mellor liquidez posible. Entón, aí, se se acordan, por eso había dúas cantidades en panel de indicadores, un de 5,7 millóns e outro 5,9 millóns, que era capítulo 7. Capítulo 7 quere dicir que son investimentos reais. Capítulo 4 son transferencias correntes, que é a gran cantidade coa que se financia a estrutura. Capítulo 4. Capítulo 7, claro, todas as partidas que a Xunta de Galicia concede en capítulo 7, que son investimentos, lóxicamente, esa cantidade se xira, é dicir, a remesa fanola chegar unha contracertificación, quer dicir, ti estás facendo os investimentos, se certifica iso, douche os cartos. Fas os investimentos, eso se certifica, douche os cartos. Claro, que ocorre? Que eso restábamonos liquidez. Claro, eu entendo cal é a filosofía aí do plan. Financiar, sobre todo inversión productiva, pero claro, neste caso, a financiación do capital é a financiación capital intelectual, co cal é noso. Non é realmente unha inversión material como tal. Non? Entón, conseguimos que esa parte que é importante, 5,9 millóns, se mensualizase finalmente a pesar de estar nese capítulo 7, co cal nos dan bastante liquidez. O milloramos notablemente a liquidez. O único que xa se pode ver aí que non se mensualiza é o fondo RAM, que é o fondo de reparacións, o fondo de acondicionamento e mellora. Eso, lóxicamente, sí, porque eso se aguarda en relación coas infraestructuras, que é unha parte do vicerreitorado que me preocupa. É unha parte do vicerreitorado que me preocupa. Por que? Porque o RAM cada vez está sendo menor. E, lóxicamente, hai unha depreciación. Fíxense que na anterior transpática son moitas cosas que a dicir, non a dice porque hai cosas que tampouco, claro, paso esencial. Xa non temos provisións, claro, nun contexto orzamentario de crise que xa non tes para provisionar. Entón, pasa o tempo, os edificios deprecianse, nos puxemos de manifesto ese tema na Xunta, a marxe da Comisión de Seguimento. Oye, mira, claro, é que o RAM non me está a chegar para atender as necesidades nos centros. Realmente, digo, de acondicionamento, hai problemas de cuberta, xa me trasladaron diferentes directores de centro que unhas cubertas, calquer cuberta non vai a 100.000 euros un arreglo. Claro, ter 1.200.000 para toda a universidade, é que iso é moi pouco. É moi pouco. Entón, como ven, hai moitas cousas que traballar e, en calqueira caso, comprendo o punto de vista do planificador, pero quero que tamén se comprenda a garantía desas necesidades funcionais.
claro, que os edificios estén en correcto funcionamento, que non haxa goteras, que non haxa problemas que comprometan a saúde pública e a seguridade dos meus alumnos, dos meus traballadores, dos meus pais. É dicir, isto, por eso, aí está, ben, fíxese, outra vez a suficiencia. Ao final é un criterio de suficiencia, máis que a de eficiencia, digo, nun contexto orzamentario de crise. É dicir, este é o tema. Bueno, unha síntese, fixe unha síntese de puntos fortes e débiles, non? Fixe unha síntese objetivamente falando, aquí sin trampa nin cartón. Cal é a síntese? Cal é a síntese? Que aspectos necesitan ser mellorados? Entendo eu, pois, nun contexto de crise económica, hai que pensar que a educación é unha inversión e non un gasto. Hai un estudo, hai 2 días, hai un estudo da Universidade de Salamanca onde facían un análise da tasa de retorno por cada euro invertido en educación, Universidade de Salamanca, Pois fíxense, por cada euro invertido, están facendo ben as cousas tamén aí, por cada euro invertido hai unha tasa de retorno de máis de 5 euros. Claro, se eu lle dou a sociedade máis, o sea, quintuplico a aportación que recibo, vou invertir en ti. Claro, cal é o problema? Que cando se fan ese tipo de análise, claro, fun a mirar o estudo, claro, o estudo é moi inteligente, quero decir, porque para ese estudo é máis importante os activos intangibles que os tangibles. Cando ti fas contas, ti só pensas no tangible. Na economía moderna é máis importante o intangible, o que non se ve, entre comillas, que o que se ve. Claro, por eso eu quero apoiar o meu capital intelectual, que é intangible. Entenden? Aí está o tema. Eu estou a favor da investigación. Sou un enamorado da docencia e da investigación. E creo niso. E iso é rentable para a sociedade. Convencer aos planificadores non é fácil, porque están, como dixen antes, sometidos a unha orde superior de reducción do déficit. Pero vamos a seguilo intentando. Perdón, efectivamente, hai unha tendencia decrecente do saldo orzamentario e a perda remanente. Claro, as contas son as que hai, non quero ocultar nada. Ahora, que ten mérito? En calqueira caso, xa se dixo, eu penso que é moi meritorio que estamos a conseguir. Perdón. Non temos débeda cero. Claro, eso para min é moi positivo e salientable. No actual contexto, sobrevivir a coste cero, a custo cero, a ver, quen pode dicir iso? É dicir, eu coñezo moi poucas institucións públicas, non, moi poucas non, ninguna, que teñan custe débeda cero. Claro, eso é un aspecto que tense que poñer encima de mesa, salientalo, valoralo, eu diría admiralo, porque é moi positivo isto, porque é un sinal, é unha garante de eficiencia en calqueira caso. Non se votou a ninguén, non se despediu a nadie. E, efectivamente, a pesar das dificultades, mantemos personal. É un notable desenvolvemento, isto quero resaltalo tamén. As infraestructuras, que me preocupan en calquera caso. Cal é o obxectivo deste equipo de goberno? Falaría ao final disto. Poñelas en valor. Poñelas en valor. É dicir, non coñecen realmente por aí adiante o que facemos. E non coñecen realmente a potencialidade que pode ter o CITEC, a potencialidade que pode ter o CITIC. Un exemplo que poñer ao final dunha posible alianza estratégica entre un e outro, entre o CITEC e o CITIC. Bueno, podemos facer moitas cousas con estes centros tecnolóxicos. Hai que poñelos en valor. Hai que poñelos en valor. Seguimos. Perdón. Bueno, ahora non me paro moito, que xa coñen parte importante do tempo. Perdón, indicadores de calidade. Aí está o 21% que facía antes. Mención, aí está o 21%. Este é o 21%. O 21% sae do resultado deses 12 indicadores. Esos son os 12 novos indicadores polos cales nos van a avaliar. Esos son os 12 indicadores polos cales nos van a avaliar.
Tanto a nosa actividade docente como investigadora ou de transferencia. Como poden ver aí, só hai 3 indicadores de docencia, 3, os 3 últimos, 10, 11, 12, e o resto é investigación ou transferencia. Entón, claro, por eso tamén quixen apostar polos grupos de investigación da nosa universidade. E, bueno, puxen así negrita os que temos unha capacidade competitiva que realmente aí estamos ben, pero en xeral, pois temos que, é certo que en xeral temos que mellorar, pero hai datos positivos. Hai datos positivos. Estaba mirando outro día a relación de doutores, convención internacional, estamos a crecer moito aí. Claro, é moi importante, eu son doutor europeo. Gracias a iso empecé a conseguir proxectos europeos. Estou a favor, como digo, da investigación. Eu estou a favor da investigación de calidade, estou a favor desa visibilidade, estou a favor de conseguir esa maior produción científica, estou a favor desa transferencia que é a captación de fondos de investigación, estou a favor dos contratos de I+D, do artículo 83 da LOU. Aí hemos mellorado bastante ese ocio reitor. 2015 pasamos ata 6 millóns. Eso é tamén un indicador de calidade positivo. Non me paro moito máis. Temos que revisar eses indicadores, como decía, porque pasamos do 29 ao 21. Por poñer un exemplo, a captación de talento investigador, aquí está a captación de FPUs, FPIs, predoc, postdoc, Juan de la Cierva, Ramón e Cajal, e todas as figuras de investigadores internacionais que son ERCs, chamase así o plan, que son Starting Grant, Advance e Consolidator, e aí nesta universidade agora mesmo só tenemos un, é certo que en Galicia só hai 7, pero claro, eses indicadores determinan o 20%, claro, é dicir, eso se reparte en 55 millóns, estamos falando de 11 millóns, un sollo criterio. Bueno, entonces, hai cousas que as temos que revisar. En esa comisión de seguimento queremos revisar iso. Pero, bueno, producción científica estamos a mellorar notablemente. Ese é un dato esperanzador tamén para min. A visibilidade da produción científica. Eu mellorei moito a miña produción científica simplemente indexando a miña produción científica na base ResearchGate. Porque, claro, te das a coñecer. Que temos que dar ese paso. Está ben que publiquemos, está ben que investiguemos, pero logo eso hai que darlo a coñecer, porque eso dá moita máis visibilidade da túa produción científica. Entón, vamos a potenciar iso. Fáltanos moito, sou profesor de marketing, fáltanos poñer en valor o que facemos. É unha síntese dos puntos fortes tamén débiles. Temos graus relativamente atractivos, estamos incrementando doutores con mención internacional. Un dato moi positivo, un maior incremento de proxectos europeos. Hai 71 solicitudes, nunca hubo tantas solicitudes desta universidade, nunca hubo. É certo que a probabilidade de éxito aí é baixa, a mellor un 20%, entre un 15 e un 20% da probabilidade de éxito, pero claro, estamos a falar de 71 proxectos, claro, son unha cifra de onde partimos a onde estamos agora. Bueno, eu penso que podemos apostar entón pola investigación da Universidade da Coruña. Claro, eso é o que eu quero potenciar, se cabe moito máis. Onde temos que mellorar? Os grupos teñen que mellorar a súa capacidade e a súa competitividade, pero a través da posta en valor, máis que realmente unha dotación cuantitativa ou incluso cualitativa, sino realmente poñer eso en valor, dinamizar e transferir máis á sociedade, que nos coñezan máis e conseguir a través da vía da transferencia, que penso que é moi bo para a Universidade en xeral española, pero sobre todo da Coruña, conseguir convencer a sociedade, que é un dato pendente, que nosos grupos de investigación son rentables dende un punto de vista financeiro cando esa empresa, vai poñer cartos para ese grupo de investigación. Claro. Temos que mellorar a captación de talento e temos que mellorar os mestrados, entendo aí os mestrados creo que podemos e debemos facer mestrados especializados e profesionalizantes. O mercado está a demandar iso.
O mercado está a demandar iso. Un profesor de marketing o entendo perfectamente. Un pode ter moi bons recursos, pero non desenvolver o que realmente o mercado está a demandar. Claro, isto é moi importante. Bueno, vamos xa cos ingresos. En que liñas nos basamos para empezar a estimar eses ingresos que estarán reflexados no próximo orzamento 2016, aproximadamente dentro de 2 semanas, presentados no Consello de Goberno. En calquera caso, bueno, as tasas académicas, en principio falamos dun mantemento. Por que? Porque a potencialidade de captación de alumnos ahora mismo está estabilizada. Hai unha lixeira tendencia a baixa, xa se empeza a percibir a baixa de natalidade, en principio tamén empeza a facer mella, lóxicamente, e temos as taxas académicas, pero bueno, eso tamén funciona como un factor de captación máis baixas do territorio español. Claro, isto tamén é bon no sentido de poder captar máis alumnos, entón aí en principio non esperaba, si estou a esperar unha suba en outros ingresos, o que máis me interesa é isto, a prestación de servizos e a obtención, os custos indirectos, que é a obtención de rendemento dos contratos de I+D. É dicir, un contrato de I+D, a universidade recibe o 13% en concepto de custos indirectos. Algún investigador me dixo, que o 13% que iso, non? Por que ti, universidade, detraesme o 13%? Claro, dixen, claro, porque o capital intelectual é da nosa universidade. Eu cho financiei, o che estou a apoiar. Claro, aí a veces pensamos ollo en nós, non? Pero aquí hai que pensar que ese capital intelectual está apoiado, sustentado, promovido, financieramente soportado, en calqueira caso, pola Universidade da Coruña. Eu lles podo dicir que en outras universidades, eu estuve, me acordo, nun congreso en Oxford, e esa parte de custes indirectos era enorme. Porque, claro, teñen a imaxe de marca, efectivamente, que unhas cousas que quero traballar para esta universidade, explotar a máximo marca UDC, xa o explicarei ao final, e a porcentaxe de custos indirectos é moitísimo máis alta, máis do 25%. Claro, por qué? Porque Oxford vende reputación. Entón, esa é a lógica, non é que eu quera decir, no, 13% para min porque quero financiar, non se trata disso. Bueno, segunda a cuestión, bueno, efectivamente aumento dos custos indirectos, eso incrementa capítulo 3, e logo, claro, aquí hai un problema, que no capítulo 4 vía un incremento, claro, me decían, no, que tes un incremento no capítulo 4, digo, non teño un incremento no capítulo 4, porque a paga extra, que vai estar recoñecida e así a recibirán ao longo deste ano nas súas nóminas, é do 2012, entón, iso non é propio do 2016. Eso foi unha financiación extra que me van a dar este ano, pero iso me detrae realmente, non é un incremento, o que decimos economía, incremento nominal, pero non é real. Claro, entón aí as transferencias corrientes co cal non se incrementa tanto como se me estaba a dicir. Entón isto, bien. E logo hai unha mellora do financiamento, isto xa non me paro porque xa o expliquei, hai unha mellora do financiamento estrutural que ten que ser revisado e hai unha pérdida de resultados, co cal tamén teño menos transferencias por capital, porque, como dicía antes, unha parte, se lembran dos paneles de indicadores, vai a capítulo 7, non vai a capítulo 4. Hai unha parte que vai a capítulo 4 e outra parte que vai a capítulo 7. Pero se estou perdendo en indicadores, tamén vou perder en transferencias de capital, quero dicir. Eso creo que se pode entender. E por último, tamén teño menos subfondo RAM, efectivamente, que estou a demandar iso. É dicir, aí, claro, en principio non hai proxectado realizar máis infraestructuras. Penso que a prioridade non debería ser facer máis infraestructuras, sino poñelas en valor, como decía antes, e conseguir a maior eficiencia posible deses centros tecnolóxicos. E canto a estimación, a estimación de ingresos, resumidamente, xa máis ou menos veño a decir o que xa dixen, era para que quedara moi claro, non hai, hai unha contribución escasa por parte das tasas académicas no conxunto da financiación, que é capítulo 3, co cal eu estimo que é millor entender, atacar, conseguir mellorar a transferencia. Porque aí obtense un 13% para en concepto de custos indirectos que melloran o autofinanciamento, que é o financiamento propio, que é o que me interesa. Dende o SAI tamén podemos generar bastantes máis ingresos e eu espero que esos centros tecnolóxicos den un salto.
Si esos centros tecnolóxicos realmente dan un salto, podo lle asegurar que, claro, eso sí que sería moi saudable para esta universidade, porque estaríamos atacando o capítulo 3, estaríamos atacando o financiamento estrutural, mellor dito, incluso o autofinanciamento estrutural. Claro, esa é a bendición, como digo eu. Esa sería a terra prometida. Esa sería a terra prometida. Cando nós, como investigadores, estamos dándolle moita financiación á nosa universidade. Eu aplaudiría realmente se logramos iso. Penso que o podemos conseguir. Penso que o podemos conseguir. En persoal, perdón, capítulo 4, crecemento nominal pero non real, e efectivamente tampouco é real, no sentido, a ver, quero dicir, lóxicamente o IBE que xa falou, se falou aquí, 2004-2010, finalmente o IBE de investigación non lo teñen que devolver. Fallouse a favor, o cual me parece lóxico que teña que ser así. E entón tuvimos unha cantidade importante, creo que o fallo era de 3,2 millóns. O que pasa é que hai unha parte xa contabilizada, co cal o incremento en orzamentos, que era unha cantidade importante, en calquera caso é extraordinaria, non é como tal as transferencias corrientes que eu quería recibir. Incrementame a partida de transferencias corrientes, por suposto, e dame liquidez, pero eu quería recibir máis transferencias correntes directamente dentro da Xunta de Galicia para financiar a estrutura da universidade. Creo que isto se pode entender. E por último, efectivamente, o capítulo 6, as transferencias por capital están por debaixo do que eu esperaba. Non tanto porque o fondo máis ou menos é razoable, 1.203.000 euros, creo que era, efectivamente, sí, está cuando de memoria son tantos datos, pero lémbrome, sino polas necesidades funcionais. Creo que poden entender, porque claro, pasa o tempo, os edificios deprecianse, non hai provisións, claro, teño que atacar iso. Por eso me preocupa as infraestructuras. Estimación de gastos, capítulo 1 persoal, mantemos persoal, hai unha suba de custos persoal, pero está asociado a un crecemento vegetativo, quero dicir, claro, a veces, claro, a miña xunta me di, só eu che podo dar 1% de crecemento de masa salarial, e eu lle digo, sí, pero se xa me crece con trienios, con quiquenios, con sesenios, claro, iso, claro, aí, eso non é de todo claro, porque no fondo, é unha cuestión de sustentabilidade financeira. Claro, como sabe, o capítulo 1 é máis importante, entón non te podes pasar dun determinado límite. Pero claro, pero eso vai en contra da filosofía tamén da actividade productiva dese traballador, dese profesor, dese investigador. Claro, realmente, si valoras a eficiencia, como parece ser que a valoras cada vez máis, pareceme ben, en calqueira caso, dame máis folgura na masa salarial. Claro, é iso que estou a dicir, que a productividade sexa real. Os compromisos da acción social queremos mantelos, recuperación dunha paga extra, co cal en principio non é un incremento real, sí nominal, pero non real. Hai un lixeiro subida dos gastos correntes, pero claro, aí tuvemos que afrontar un pago de tributos do IBI importante, 234.000 creo que eran. Claro, entón aí o incremento que pode surdir de novo nominal en gastos correntes, claro, non é tal, porque eu tuven que acometer a reducción de gastos nos centros. Costoume moito tomar esa decisión, porque non puiden facer outra cousa. Non puiden. Respecto a iso, o que podo dicir, fixen dúas cousas, ou fixemos dúas cousas. Unha primeira é, antes incluso deste documento, e dos orzamentos que falaremos dentro de 2 semanas, lle dixen aos centros, esta cantidade que podes ter, podes repartila entre os teus capítulos de gasto antes de que se aprobe o orzamento, en función das túas necesidades. Hai centros que teñen máis necesidade do capítulo 6 de investimento, frente a outros que necesitan máis capítulos 2. A maioría, como presumía eu, necesitan máis capítulo 2, que é gastos correntes. Claro, entendo perfectamente, aí está a estrutura, efectivamente. Entón, bueno, pois permitínlle isto. Todos os centros me responderon, hai 2 cos cales teño que falar, intentei falar esta semana, pero con todo isto foi imposible, porque é verdade que hai 2 centros que teñen necesidades docentes básicas derivadas do capítulo 2, entonces incluso do 6, co cal teño que falar a ver aí que podo facer. Ainda teño tempo hasta dentro de 2 semanas que os orzamentos, que intentei ir esta semana, pero ao final non puiden. E claro, son lóxicamente centros que teñen moita carga experimental e moito laboratorio. Entón,
vou a ver como si podo facer aí, a ver que tipo de axuste final podo facer para recoñecer un pouco. Eu comprendo, teño que garantir, senón iría en contra dos meus principios. Teño que garantir a suficiencia, teño que garantir a actividade docente funcional. Claro, non podo ir en contra do que isto, non? Entón, bueno, isto que fixen, isto é unha segunda proposta que lle fago aos centros. As necesidades de gasto de reparación nos centros, hai unha parte de reparación menor que a pode atender o centro e unha parte de reparación maior que a teño que atender dentro do vicerreitorado. O que lle estou a propor aos centros é, si tes algún arreglo non menor pero de grau medio, podo estudiar dende o vicerreitorado a centralización dese gasto. Entón decidín dar máis ao vicerreitorado, centralizar máis, en prol de favorecer aqueles centros que poidan ter máis problemas debido a ese axuste. Ese é un pouco a filosofía. Bueno, tuve que tomar unha decisión salomónica, costoume tamén, pero bueno, encontrei unha posible solución. En calqueira caso, o que vou facer, porque me preocupa aí de infraestructuras, mensualmente ir ver vou chequear a ver como van os centros en gasto corrente, gasto de investimento, para ver en que medida, se surde calquera cousa, estar pendente para poder transferir fondos. Hai unha última cuestión, o que pasa que aí pediría, vou falar co Consello Social mañán, ademais, disto, porque para pasar fondos do capítulo 6 ao 2 ten que ser aprobado polo Consello Social, pois por normativa, non é porque queira ou non queira. Entón, vou pedirlle no Consello Social que se valore isto, si finalmente fora necesario transferir fondos do capítulo 6 ao 2 durante o exercicio, que se comprenda que por esta razón, que non hai outra detrás, porque pasar fondos de transferencia de capital a correntes pode plantear problemas legais, pero, digo, administrativos, pero en principio esta é a razón de fondo co cal creo que no caso de que fose necesario poderíase axilizar e simplificar esa decisión final. E por último, no capítulo 5, bueno, a dotación do fondo de contingencia, fíxese, outra decisión que non tuve máis remedio, claro. Nunha situación actual eu quería ter o doble de fondo de contingencia. Actualmente o fondo de contingencia dotouse anos pasados en 250.000 euros. Eu quería duplicar esa cifra. Non puiden. Por que quería duplicar esa cifra? Porque estou a percibir os problemas que poden xurdir. Hai calquer imprevisto. Non teño remanente líquido, necesito un fondo de contingencia, claro. Pero é moi reducido, pois non, é que non teño máis. Para que vexan que estou tamén moi limitado, querría ter máis. Pero, pois aí temos que intentar sobrevivir con eses 250.000 euros de fondo de contingencia, que é o que atende, como día palabras, aos feitos extraordinarios que de calquer tipo de carácter se podan producir ao longo do exercicio. Entón, bueno, pois a ver como podemos ogallá, non haxa ningún problema nese sentido, non? Pero, bueno, intento ser prevenido, pero a veces, aínda que quera selo, materialmente non se pode. Proxección das principais partidas de orzamentos de ingresos. Claro, aquí imos ver, claro, así o puxen de manifesto. Aquí pido disculpas na seguinte transparencia, que estaba ben, bueno, a ver, nun primeiro momento eu ia poñer porcentaxes, porque claro, como non sei que podería ocurrir nesa comisión de seguimento respecto á evolución do fondo estrutural, creía que podía haber unha comisión de seguimento xa, pero de momento non a vai haber, co cal teño que atenerme ao que oficialmente teño, que son 87,9 millóns de euros. Entón, cal é a previsión? Básicamente hai dous escenarios. Manexei dous escenarios. Claro, cando tes moi pouca información ou estás pendente de resolver unha situación financiera importante, como é finalmente como quedamos en panel de indicadores, dese 21% pode ser maior, ou en calquera caso, que máis me preocupa, o financiamento estrutural, pasar do 27 ao 29%, colo cal esas cifras xa cambiarían radicalmente, pero non podo ampararme niso, teño que atener ao que teño, que son 87,9 millóns. Entón,
Baixo esa premisa e considerando a evolución dos capítulos 3, 4 e 6, que son os máis importantes cando se fan proxeccións, tense en conta as partidas máis sobresaíntes, que son, no noso caso de ingresos, capítulo 3 sería autofinanciamento, capítulo 4 que serían transferencias correntes, capítulo 7 que serían transferencias de capital. Entón, aí, cal é a estimación? Escenario A e escenario B. Os puxen dunha forma diferenciada no escenario A, que é este, 2017. Claro, aquí habería un incremento moi sustancial de 4 millóns de euros, efectivamente, no concepto de autofinanciamento. Eso sería o ideal. A mí gustaríame ese escenario. Por qué? Porque ese escenario date ou nos proporcionaría financiamento estrutural e ademais iría directamente ao financiamento por resultados, porque estamos asumindo que nos entrarían moitos fondos por investigación, porque esos custos indirectos, además de xenerar financiamento para a estrutura, che dan financiamento extra pola vía dos indicadores, que poden ir á estrutura ou capital. Claro, iso é ideal. Por eso decía que antes a posta en valor dos centros tecnolóxicos para mí vai ser unha prioridade absoluta deste equipo de goberno. Transferencia e I+D+I dende eses centros tecnolóxicos e de aqueles grupos de investigación asociados directo ou indirectamente con eses centros tecnolóxicos. Eso é prioritario para esta Universidade de Coruña. Eso xeneraría fondos, efectivamente, de autofinanciamento. Mais que de tasas, aquí hai unha cuestión importante. Nos o que estamos a pensar é que hai un oco de crecemento de formación no mercado que na formación dos profesionais da empresa, autónomos, PEMES, microempresas, e ese tipo de formación sería moi rentable para a universidade e, lóxicamente, podemos aplicar discriminación en función do prezo das tasas porque a formación e os créditos matriculados son totalmente diferentes. Entón, aí, dende o meu punto de vista, hai un oco de formación. Eu entendo moi ben porque estou a firmar convenios con empresas e vexo que teñen unha necesidade tremenda de formación. Outro día me decía un autónomo, necesito facer un curso de xestión de tesourería. Dixen, claro, ese tipo de cursos que eu quero desde a universidade tamén ofrecerche dentro de formación continua. Eso tamén sería unha oportunidade extraordinaria para obter fondos para a universidade. O sea, que eso tamén é unha cuestión que estamos a traballar e queremos traballar no futuro. Ligado a isto, xo anticipo, este equipo de goberno vai a traballar enormemente os campus de especialización. Porque dende a economía, a eficiencia que me está presumindo o plan vai vir da especialización. Aí é onde se generan, dicen economías de escala, aí onde se xeneran, é dicir, que con mesmo esforzo, con a mesma aplicación de recursos, obtés máis. Claro, eres máis eficiente, eres máis productivo, obteñes mellores resultados académicos, obteñes mellores resultados de investigación, obtés mellores resultados de transferencia. Claro, se obteño fondos de financiación. Ese vai ser un dos pilares co cal vou obter, espero, non só o máis fondos, senón, o sea, autofinanciamento, senón tamén financiamento vía resultados. Eso sería ideal. E outro escenario que é máis lóxico, porque claro, dun ano para outro, claro, conseguir isto é outra das pegas que lle pexe ao plan. Eu estou a favor de eficiencia dos resultados, pero en investigación, eu sei non por na miña experiencia, falo como investigador, eu empecé a rentabilizar a miña investigación a partir do 6º, 7º, 8º ano de doutor. Antes, en investigación estamos, como digo, en fase de aprendizaxe. Logo xa apuntas moi ben e tiras moi ben. Pero ao principio, claro, non é así. Entón, eu penso que aí o plan vai anualmente. Os resultados contabilízanse e compútanse anualmente. Eso ahora mismo nos está a penalizar. Porque estamos aínda en fase de crecemento. E outras universidades xa deron ese salto. Pero tamén habería que decir, pero hai máis dun xogador que ten moita débeda, Claro, e ao mellor non estamos xogando nas mesmas condicións. Quero dicir, correcto. E despois o último plantexamento, non o dixen ao principio. Claro, hai unha cousa que eu boto en falta neste plan de financiamento e nos outros. E é que non hai sistema universitario galego. Claro, faz sistema universitario galego. Pero só somos 3 axentes que competimos por fondos, pero eso é un xogo competitivo.
de suma nula, o que gaña un perde outro. Miña idea que quero plantexar non é precisamente esa, estou a favor da eficiencia, pero a través da cooperación. Si realmente somos sistema universitario galego, podemos colaborar os tres xogadores e conseguir máis resultados. Co cal non sería un plantexamento de suma nula, é dicir, pechao, se vai repartir isto, senón máis coopero, máis habería que repartir, porque máis podo contribuir. Claro, ese sería o plantexamento diferente. Non un plantexamento competitivo, é un plantexamento cooperativo. Estou falando nas palabras do que considero o mellor economista e matemático brillante do século XX, John Nash, que plantexou aos xogadores que se en lugar de competir, cooperasen, os resultados para o conxunto serían maiores. É curioso isto. O que pasa é que os axentes ao final, por razóns ou por outras, non cooperamos e competimos. Pero resta porque é suma nula. O que gaña un perde outro. E tampouco hai intereses de coalición, porque se estou ben, non me interesa ceder cando teño unha posición favorable. Claro. Vamos alá. Xa acabando, perdón. Nos gastos, no orzamento de gastos, aquí o que considerei un incremento de gastos, capítulo 2, capítulo 6. Leve incremento de gastos, en calqueira caso. Leve incremento. Capítulo 2, capítulo 6. Capítulo 1, estou restringido porque non pode haber crecemento porque só me dan un 1% de crecemento de masa salarial. E isto sí que é interesante. É interesante os orzamentos, pero é máis interesante as liñas nos que se deberían sustentar eses orzamentos. Eso sí que é interesante, dende o noso punto de vista. Esta é a contribución do noso equipo de goberno. Esa sería a contribución. Lóxicamente, isto hai que traballalo nos próximos 4 anos. Pero, bueno, faltaba unha frase aí nesa frecha central. Bueno, esas son as grandes liñas de traballo que teríamos. Preocupan infraestructuras, lóxicamente, pero o central é docencia, investigación, transferencia e internacionalización. Docencia, investigación e transferencia, que van xuntas, e internacionalización. E, adicionalmente, queremos poñer en valor a marca UDC. Eu quero rentabilizar esa marca, alá onde un investigador este, alá onde o docente este. Eu quero poñer en valor eses centros tecnolóxicos, eu quero poñer en valor esa produción científica, eu quero poñer en valor eses grupos de investigación, eu quero que esos grupos de investigación cooperen, eu quero que esos grupos de investigación fallan sinerxias, se alíen ou cooperen para determinadas accións. Entón, dentro de docencia, temos que ser diferentes. Temos que ser diferentes. Isto é moi curioso, o alumno detecta enseguida, na aula, nos 5 primeiros minutos o alumno se dá conta se vai escoitar un rollo ou se é valioso, útil estar ali na clase escoitando algo realmente meritorio. Eu sei, non, porque encantame a docencia. Entón temos que desenvolver esas competencias distintivas. Estamos a avaliar, fixes unha pregunta aquí, eu estou convencido de que eso é necesario. A reorganización académica. Había un debate, me acordo, eu fui un coordinador de titulación. Entón, onde está a base do rendemento académico? Claro, eu fíxeme esa pregunta. Como docente, como poden conseguir os meus alumnos mellor rendemento académico? É unha cuestión simplemente de que haxa menos alumno por docente, que o que en moitas empezou a falarse diso, en Bolonia, calidade, pois se fago grupos reducidos, podo atender mellor, e resulta ao final que un docente ten que repetir algo 5 e ata 6 veces no mesmo día. Eso é absurdo. Dende o punto de vista, como chegas a ese quinto grupo? Xa non sabes o que dis. Quero dicir, onde está a tasa de éxito realmente? Onde está a tasa de éxito? Dende o meu punto de vista, como coordinador de titulación, falo tamén na metodoloxía docente. Non é tanto en máis grupos ou menos grupos, sino na motivación que despertes ao alumno e o enfoque que lle des a asignatura para que, lóxicamente, eso se traduza en aprendizaxe e, polo tanto, nesas competencias que eu espero que sexan distintivas, non só do punto de vista teórico, sino real para ese alumno que vai sair realmente formado, realmente competente e capacitado. Ese é o tema.
Por eso que creo que eso hai que revisalo. Pero máis incluso por unha demanda dos propios alumnos que estou a ver que efectivamente están demandando, están esperando moito máis das nosas clases. É dun enfoque moito máis práctico, dun enfoque moito máis aplicado, dun enfoque moito máis útil, coñecemento útil, falase agora. Máis de coñecemento, falase de coñecemento útil. Entón, o alumno está esperando buscar que lle den ese coñecemento útil. Aí temos que dar ese salto. E logo as tres vías, as tres vías de crecemento de docencia son novos mercados, penso que podemos pensar en Iberoamérica. Ahora estamos traballando nós tamén con China, hai moito alumno, hai potencial que pode estar captado. Estamos pensando en novos canais docentes, teleformación. Estamos pensando en novos grupos, novos segmentos, novos alumnos potenciais dese mercado, como decía antes, autónomos, microempresas, PEMES, etc. Transferencia de I+D+I, queremos centralizar a transferencia da investigación. Creo que eso sería vital para a universidade. Queremos centralizar, claro, unha empresa chega, quere saber algo, a quen recurrir, está todo disperso. Temos que centralizar iso. E temos que cometer grandes proxectos dende eses centros tecnolóxicos e dende alianzas entre grupos. Teño un exemplo logo que é moi bonito e finalmente temos que afrontar moita máis internacionalización e poñer valor a nosa marca. Logo, en canto a infraestructuras, que me saben que me preocupa iso, vou acabando xa sei que tomei un pouco máis de tempo, pero vou acabando xa. Cales son os dous criterios de xestión que me gustaría implantar en infraestructuras? A centralización, a centralización das compras, que estou convencido que aí podes aforrar moito, esa sería moi importante, e a eficiencia enerxética. Vou ver se creo un grupo de traballo para mellorar, pódese comprar enerxía eléctrica, poderíase comprar para todo o campus universitario, que tamén necesito liquidez, pero podría ser un aforro importante. E por último, vou acabando xa, bueno, ese era un exemplo que xurdiu nunha convocatoria que vin eu no GAIN de infraestructuras. Dixen, mira, que iso é de gran proxecto, un proxecto verdadeiramente innovador, podería ser, soy un exemplo, ¿no? Entre o CITEC e o CITIC era, o que pon aí é a modelización integral das edificacións e das infraestructuras, o Building Integrated Modeling. Claro, acometer iso dende dous centros tecnolóxicos sería realmente un proxecto vanguardista e pioneiro. Creo que temos que ir aí. Bueno, eso a futuro creo que podemos acometer. Bueno, moitas grazas, sei que tomei bastante tempo. Non quería ofrecer simplemente unhas simples liñas, quería ofrecer algo máis que iso. E, lóxicamente, pois agora tomarei nota de todos aqueles puntos que consideren necesario comentar. Ben, queda claro que lle encanta a docencia, porque esta intervención tan didáctica sobre un tema tan árido como son as liñas presupuestarias. Ben, é o momento de abrir un turno de intervencións a aquelas persoas que queran intervir, pois que levanten a man. Portela? Sí. Sí. Está xa? Paz. ¿Alguien más? ¿Alguien más por ahí? Eso. Profesor Santos. Sí, moitas gracias. Eu quería empezar por decir, a raíz da intervención do meu colega, vicerrector Domingos,
que a verdade é que as sensacións que se desprenden da lectura do documento para min son distintas ás que se desprenden da súa intervención. A súa intervención rezuma optimismo e esperanza, como el indicou en varias fases da mesma. Sin embargo, da lectura do documento, a mí o que se me xeneran son algunhas preocupacións e inquedanzas. E con respecto a esta segunda cuestión é sobre o que quería facer algún comentario. Por exemplo, é certo que non hai débeda e iso é unha fortaleza importantísima, tal e como sinalou o vicerrector, pero pasou moi por encima da evolución do remanente líquido, do non afectado. É verdad que comentou que debido a este contexto de crise e de economía de guerra, case presupuestariamente falando, sí, que foi un pouco obligado o aplicar o remanente cun obxectivo, cito textualmente, de estabilizar o orzamento. Eso é certo, pero, ollo, a min aí faltame algunha información, é dicir, se o remanente se aplica para abordar aspectos ou gastos conxunturais, perfecto. Pero se se destina ao financiamento de gasto corriente estructural, vamos a ter un problema que vai aflorar máis axiña que tarde. Entonces, eso me preocupa. E iso me preocupa sobre todo porque vendo os datos que figuran no documento, o último orzamento liquidado de 2014 temos 495.000 euros de remanente líquido non afectado. E desde esa data hasta ahora pasou un ano complicado. O ano orzamentariamente falando, como todos ben sabemos, que é o exercicio 2015. De feito, ao longo do documento, en varias ocasións se fai referencia ou se utiliza a expresión tensións de liquidez e tensións de tesouraría. Eu aí sígueme faltando información acerca de, en concreto, en que consistiron esas tensións de tesouraría no ano 2015, como se resolveron e cales son as implicacións de cara ao futuro que se derivan da resolución desas tensións de tesouraría. Por outra parte, tamén me gustaría sinalar, retomando unha das afirmacións que fixo o vicerreitor, que para a toma de decisións hai que ter criterios. Estou completamente de acordo. Tamén no documento en algún punto se fai mención á necesidade de avanzar na implantación de un modelo de contabilidade analítica. Para tomar decisións hai que ter información e iso é esencial. O que pasa é que desto vense falando desde hai moito tempo, sin ir máis lonxe no plano estratégico que entendo que todavía está en vigor e que precisamente chama a atención, se non me equivoco, que non se faga ninguna sola alusión ao plan estratégico desta universidade. E tamén, se non me traiciona a memoria, nese plan estratégico en concreto para o que é a implantación de un modelo de contabilidade analítica había un plazo que xa está ampliamente sobrepasado. A seguinte cuestión ten que ver co punto 6 do documento, análisis de equilibrios orzamentarios futuros. Inicialmente parecíame o seu contido un tanto confuso, logo aclaroumo na súa intervención, domingo. Aí falase de escenarios e falase de cal sería o escenario máis desexable. Eu, sin embargo, creo que cando hai incerteza e cando falamos de escenarios, o importante é asignarlles probabilidades a cada un desos escenarios. Non se trata tanto de cal é o escenario máis desexable, senón de cal é o escenario máis probable. E aí, máis que escenarios eu falaría de líneas de actuación. E tal e como se plantexan, parecen excluintes, cando en realidade non vexo que o feito de loitar
por un maior porcentaxe de participación na financiación estructural, teña algo que ver ou impida que tamén se potencie a búsqueda de mellora no campo do autofinanciamento. Entonces entendo que máis que escenarios son liñas de actuación que non son excluintes, que en todo caso serían complementarias, e aí estaría, digamos, donde se agradecería unha aclaración acerca de cal vai a ser en realidad a aposta e se hai realmente visos de que esa aposta permita ser optimistas en canto a mellora nos ingresos. A última cuestión é unha cuestión puntual que supoño que será ou se tratará dunha errata. Sí. Pero na páxina 10 do documento, cando se fai a aritmética do descenso, dos fondos por resultados, tomando como referencia o ano 2014, sí, indícase que a diferencia é, pois, vamos a ver, perdón un segundiño, estou vendo aquí, que se pasa de 15.900.000 euros redondeando a 11.600.000 euros. Dice, a diferencia entre un ano e outro é de 1,5 millóns de euros. Pon no documento. Sí, o explico agora, sí. E claro, e di que esta cantidade compensaríase no orzamento deste ano en concepto de transferencias de capital. Sí, cumprido. Non sei, aí vexo unha pequena contradición, non sei se o que se compensa é ese 1,5 millón de euros ou se se vai a compensar o total. Sí. E nada máis pola miña parte. Gracias. Moitas gracias. María José Alonso. Hola. ¿Se oye? Bueno, la primera cosa, Domingo, que no te preocupes, has dicho 20 veces que estás muy preocupado. Creo que nunca hemos visto una exposición con tanto cariño. Yo te lo agradezco muchísimo. Confío totalmente en ti para dirigir este barco e incluso has conseguido mi voto crítico positivo. Pero no sería yo si no dijera, claro, yo ya estaba empezando a preocuparme. Como soy de letras, he visto que efectivamente es misión del claustro aprobar el plan de financiamiento y orzamentario. Sí. Digo, bueno, a ver si como soy de letras no voy a yo haberlo entendido bien. Por orzamentario, la RAE da cantidades calculadas para hacer frente a los gastos generales de la vida cotidiana. Sí, digo, sí, vale, sí, no estaba tan descaminada. Claro, vale. Para mi gusto, espero verlo para la próxima, es como sugerencia. Para la próxima vez creo que tienes un 10 en la exposición de la parte de financiamiento. Pero en la parte de estimación de gastos, ahí creo que tendríamos que pararnos más por una cosa, que la de financiamiento realmente está muy poco en nuestra mano, mientras que la de gastos sí, y es la que nos interesa directamente y la que está más en nuestra mano resolver. A mí me gustaría, por ejemplo, saber cosas concretas como, aunque no sean cantidades concretas, pero porcentajes que se van a destinar pues ayuda a investigación. ¿Esto va a ser solo para grupos o también para individuales, etcétera, etcétera? Es decir, ¿en qué nos vamos a gastar el dinero, más que de dónde proviene? Dicho esto, ya muy brevemente para acabar también, has hablado de 12 indicadores por los cuales nos van a evaluar. Sí. Yo aquí, contrariamente a lo que ha dicho mi predecesor, en el uso de la palabra, creo que la cosa sí es importante tener en cuenta el cambio de modelo, pero no tanto el modelo de cómo estamos contabilizando, el modelo de contabilidad, sino el modelo de gestión, que bajo mi punto de vista, bueno, tengo aquí apuntado también de la intervención del rector anterior, la calidad, dice... se basa en dos procesos, uno interno y otro externo. Efectivamente, pero yo le preguntaría a usted, para cuando después, como experto en calidad y que ha sido vicedecano de calidad, ¿por qué cree que ENCUA le pide continuamente a la ANECA su propio plan interno de garantía de calidad? Y si es así, ¿por qué nosotros copiamos de ANECA los peores fallos de ellos? Es decir, es verdad que hay un proceso, esto ya para ser un poco
ilustrativa. Hay una parte externa de la calidad, que es la que hace ANECA, que se basa en el modelo FQM, de los cuales han cogido una parte, no la totalidad, y de esa parte salen estos 12 criterios que tú mencionabas, 12 indicadores que ellos evalúan. Eso se basa en el sistema FQM. Copiar lo que hace una agencia de acreditación no es lo mismo que tener un sistema interno de garantía interna de calidad. Un sistema interno integral de garantía de calidad se llama, o debería de estar basado, en un sistema de gestión por competencias, que es lo que el modelo FQM evalúa. No sé si me expliqué. Es decir, coger un modelo externo y replicarlo dentro no es lo mismo, no equivale a tener un modelo interno propio. No sé si está más o menos la idea queda clara. Y nada, no tengo más sugerencias. Sí, por último, en cuanto a lo de la reestructuración, como a mí me parece, vamos a reestructurar, que no tengo nada en contra, seguramente será oportuno, vamos a hacer reestructura de los puestos y en la universidad a mí me da la impresión de que no se sabe sobre qué se va a hacer. Se tiene que hacer sobre análisis de puestos de trabajo, no es una opinión personal, es un criterio técnico. O sea, los análisis de puestos son como los ladrillos, no puedes hacer un edificio, puedes diseñarlo sobre el papel, pero necesitas ladrillos cuando te pones a hacerlo, y esos son los análisis de puestos, no la relación de puestos. ANECA lo ha hecho así, ANECA ha hecho una relación de puestos de trabajo y ha empezado por ahí, pero lo ha hecho mal, se lo volverán a decir. No se lo diré yo, se lo dirá ENCUA. Eso es problema de ANECA en todo caso. Sí, pero el problema es que nosotros les copiamos a ellos. Este es el problema nuestro. Despois se comentarei. Xosé Portela? Bueno, pártese na exposición dunha aceptación da situación a que nos levan as políticas neoliberais, que por un lado transforman débeda privada en débeda pública e despois comprimen os servicios públicos para enxugar esa débeda, non? Entonces, nosotros como administración pública estamos metidas directamente nesa dinámica de recortes que nos impoñen precisamente esas políticas neoliberais. É dicir, eu non entendo que a institución teña que ser leal cunha administración política que é desleal ca propia universidade. Polo tanto, entendo que debería ter rexeitado directamente este plan plurianual que nos impón, por un lado, segundo se desprende da propia intervención do vicerreitor, pois unha parte do orzamento estrutural que non chega para satisfacer as necesidades, digamos, esenciais da universidade e despois, por outra parte, que disminuye incluso a parte variable, esa parte de competitividade, esa parte de competencia. Tampouco entendo como esta circunstancia os reitores das tres universidades non unifican forzas e se opoñen directamente a todas estas políticas. Entendo que a esta dinámica debería enfrentarse directamente dun xeito unitario ás tres universidades do sistema universitario galego. Polo tanto, entendo que se parte dun principio errado, dunha aceptación, dunha circunstancia que despois conleva todo o que estamos vendo aquí. Chamo tamén a responsabilidade da comunidade universitaria, porque estamos vendo que estas circunstancias, hasta ahora houbo diñeiro suficiente para ir collendo do remanente e transformando ese remanente de xeito que chegara para seguir sustentando todo este entramado que temos na universidade. Pero polo que se ve, o remanente xa chegou prácticamente a cero, xa temos 500.000 euros, polo que eu entendín da exposición do vicerreitor, cando en 2009 creo recordar que eran 12 millóns de euros, polo que eu vi nas gráficas que se presentaron, non? Entonces, por esta dinámica de reducción dese remanente, dentro dunhos meses
ou un ano ou a parte o tempo que sea, pois chegaremos a insuficiencia orzamentaria nesta universidade. Xa non teremos diñeiro de onde sacar e o que nos proporciona o estamento político que debería velar porque a universidade cumplise os seus fins, pois non existirá, non chegará. Entonces, eu entendo que a esta dinámica, igual que entendín sempre que os tres reitores deberían opoñerse de xeito unitario a todas estas políticas, a comunidade universitaria temos que facer frente a esta circunstancia tamén porque vai en elo a nosa supervivencia. Entón, eu chamo a unidade tamén dos que todos os colectivos de toda a comunidade universitaria para facer frente a estas imposicións que nos están vindo desde dos estamentos políticos que son os defensores de toda esta política neoliberal. Despois, xa con respecto á propia exposición, primeiro, o PAS opúxose desde o ano 2013 a todas as manifestacións, todos os claustros onde se expuxeron as líneas xerais de actuación, porque desde o ano 2013 vimos sufrindo unha disminución no que é a nosa acción social e no que é a nosa parte de formación destinada nos orzamentos. Tamén nos ofuxemos directamente e votamos en contra dos orzamentos no Consello de Goberno e no Consello Social. Seguindo esta dinámica, onde só nestas líneas xerais se asegura a parte comprometida, que enténdese que a parte comprometida do ano anterior, pois votaremos tamén en consecuencia. Tamén notamos unha ausencia cando se falou da devolución da paga extra. Temos que significar que tanto o persoal laboral como eu entendo o PDI laboral temos sentencias do Tribunal Supremo onde a parte reivindicada da extra de 2013 hai que devolvérnolas. Entonces, eso non se contempla tampouco nestas líneas xerais. Entendemos que hai deficiencias que deberían sustanciarse nestas líneas xerais. En principio, xa digo, como acción social non se garantiza ese retorno á acción social que reivindicamos do ano 2013, pois nosotros vamos a seguir votando en contra tanto destas líneas xerais e se no Consello de Goberno, cando se presenten os orzamentos, se siguen nesta línea, pois seguiremos votando en contra. E por outro lado, entendemos que esa sentencia do Tribunal Supremo se ten que sustanciar tanto nestas líneas xerais como nos orzamentos. Queremos decir tamén que esta sentencia do Tribunal Supremo que garantiza que a parte reivindicada da paga extra de 2013 se ten que devolver ao persoal laboral, nosotros reivindicámola tamén porque sustancialmente os dereitos son os mesmos para o persoal funcionario. Gracias. Moitas gracias. Grazas. Profesor Pazos. Bueno, yo tamén en principio quero agradecerlle ao vicerrector a intención didáctica e o entusiasmo que puso na súa presentación, que dende logo que gusta ver esa implicación, como penso que ten o resto do equipo, a ver canto lle deixa o señor rector manter esa liña de entusiasmo e canto tarda en facerlle tragar algún sapo e algunha culebra, pero bueno, de momento a cousa intencional vai ben, e bueno, algo avanzamos, algo vais avanzando, a ver canto lle deixa avanzar, señor rector. Non se preocupe, que lle deixarei todo. A verdad que me preocupa. Pois non se preocupe. Pois sí que estou preocupado. Pois non se preocupe, home. Pois o que lle quería decir é que por ese entusiasmo, pois voulle, non son quen, pero bueno, metafóricamente voulle perdonar que me deixara, como di a miña querida compañeira Rosa Fernández Teller, como negro do sermón, cos pés fríos e a cabeza quente. A verdad que non me enterei moi ben de nada do que dixo, porque en todo momento estuvo falando de datos nominais, datos non reais,
datos. A verdade é que facer unhas liñas estratégicas, como ben dixo, que hai que apoiarse en coñecemento e en información sobre datos nominais que non son reais, realmente é complicado de entender como se pode facer. Sobre todo despois de que asistimos aquí impasibles, penso que casi sin darnos conta, a derogación do plan estratégico que tanto traballo lle costou o anterior equipo de goberno junto que acareou, porque presentounos aquí unha transparencia que era a gran aportación do equipo de goberno actual, onde botaba por terra, esquecía todo o plan estratégico que se ten preparado e programado por equipos anteriores desta universidade. Bueno, en canto a cousas concretas, ademais de algunhas cousas que xa se comentaron, alégrame moito que por fin os membros deste equipo de goberno que xa nos leva máis de 14 anos gobernando 12. Para a nosa desgracia nesta universidade, pois que por fin descubran os remanentes. Canto teño oído eu de algúns membros deste equipo de goberno polos remanentes do anterior equipo de antes de Nova Luque. Bueno, pois os remanentes foron a salvación. O malo é que os estudiantes ainda non se deron conta que os remanentes, además da herencia, da herdanza que lle deixou o equipo anterior, pois son moita parte deles a residencia universitaria, os cartos que estaban para a dotación da residencia universitaria. Eso non se deron de conta ainda. Supoño que en algún momento se darán conta e farán a reclamación oportuna. O concepto de competencia é un concepto bello, é un concepto que obviamente é loable. Hai que competir colaborando, eso que fai medrar e avanzar as sociedades hai tempo. E nada máis. Gracias. Profesor Navarrina. Muchas gracias. Yo quiero hacer algunas reflexiones sobre la exposición del vicerrector y algunas preguntas en relación con el documento que se nos envió con la convocatoria de este claustro. No sé si mi impresión es correcta, pero creo que de las palabras del vicerrector se deduce que no hay dinero suficiente para cubrir los gastos. El vicerrector fía el equilibrio presupuestario probablemente a cambios en el plan de financiación que no sé si son posibles, no sé si se están negociando y no sé si se prevén avances en este sentido o no, o simplemente se trata de un brindis al sol. El vicerrector pone encima de la mesa como un gran valor de nuestra universidad el no tener deuda. Hombre, efectivamente es mejor no tener deuda que tenerla, pero lo cierto es que la Universidad de Santiago, que tiene una deuda muy alta, según los datos de los indicadores, está captando 6 veces más talento que nosotros. Señor vicerrector, ahí está el futuro de la universidad. Y según los periódicos, no sé si es cierto o no, está proyectando una facultad de medicina, mientras que nosotros, según se reconoce en el documento que nos entregaron, no tenemos en principio ninguna previsión de financiamiento para creación de infraestructuras importantes. Y una facultad de medicina cuesta infinito. Infinito. Creo haber oído al vicerrector decir que se iba a recortar el presupuesto de los centros para apostar por la investigación. Los centros es donde se desarrolla la actividad académica fundamental. Han sufrido graves recortes durante los últimos años. Me da la impresión de que están al límite. Los estudiantes deben estar atónitos. La investigación, por supuesto, que es importante. Todos los profesores de la universidad estamos volcados en las tareas de investigación, pero también en la docencia. Recortar a los centros todavía más para apostar por la investigación, en fin, creo que el concepto habría que explicarlo un poco más y, desde luego, explicar en qué consiste esa apuesta por la investigación que hacemos los profesores y no la administración de la universidad. El vicerrector fía también una parte del equilibrio presupuestario a la centralización. Es posible. La centralización excesiva, como todos sabemos, llega a obstaculizar también los procedimientos, pero hasta cierto punto la centralización crea economías de escala y hace que las cosas puedan funcionar de forma más eficaz.
Bueno, es posible, pero me hubiera gustado que se cuantificara el ahorro que se va a conseguir gracias a esas políticas de centralización y en qué van a consistir, porque si al mismo tiempo que se centralizan los gastos se está recortando fuertemente los presupuestos de los centros, pues a lo mejor unos resultados y otros se compensan negativamente. En cuanto al documento, leo en la página 20 lo siguiente. En sustentabilidad financiera, el apartado 7, previsiones sobre la evolución del PDI y del PAS. Para PDI, a taxa de reposición do 10% para personal investigador funcionario e a imposibilidade de contratar PDI laborais fixos impiden a curto prazo proporcionar carreira docente ao personal non estable. Ademais disto, o feito de estarmos preto do límite da masa salarial impide a contratación de persoal e obriga a revisión da planificación docente. El PDI no estable debe estar atónito ante esta afirmación. Me gustaría que la explicara un poco más. Sí. En la página 23 leo tamén en reducción de investimentos. Hai unha reducción de investimentos reais debido a que non se ten planificado obra nova, a cal queda reducida ao remate da obra do CITEC. Non sei se lo he entendido bien, pero aquí no dice que non se ha planificado obra nueva porque no hay inversión, sino que no hay inversión porque no se ha planificado obra nueva. ¿Cuál es el origen del problema? Y por último, y no sé si esto se explicó anteriormente porque llegué tarde al claustro, pido disculpas, tenía clase a primera hora de la mañana, me gustaría saber qué pasó exactamente en 2015. En el documento se habla de lo que pasó hasta 2014, no se habla de lo que pasó en 2015, pero en 2015 la universidad durante varios meses vivió una época complicada desde el punto de vista presupuestario, como todos sabemos, y me gustaría saber exactamente qué es lo que pasó y en qué magnitud esos problemas del año 2015 se han arrastrado y contaminarán el ejercicio presupuestario del 2016. Muchas gracias. Gracias. Profesor Castellino. Bueno, yo soy profesor de universidad hace unos cuantos años y tengo la costumbre de cuando leo un documento, en principio pensar que los datos del documento están bien. Lo que pasa es que no voy a entrar demasiado en el fondo del documento, pero simplemente voy a hablar de un párrafo que yo conozco, que ya mencionó el profesor Navarrina y que me parece cuando menos espeluznante, si no fuera porque es falso. Cuando se habla del futuro del PDI, cosa que ya hemos discutido, quiero que discutimos cada reunión que hay en la Comisión de Organización Académica y Profesorado de la Junta del Consejo de Gobierno, se discute sobre esta posición, pues estamos todos los miembros de la Comisión preocupados por dos motivos. Primero, porque no hay inputs, tanto inputs y outputs que se habla por aquí, porque se habla también de inputs, no hay inputs por abajo, es decir, la gente con talento no se capta. Y no se capta por una serie de motivos, pero no se capta. Segunda cosa, la gente que realmente está destacando a nivel de investigación o lo que sea, tampoco tiene la posibilidad de que se le premie, entre comillas, mediante la promoción racional de su puesto de trabajo. Y eso va a parecer que es así. Pero claro, es que aquí se nos dicen cosas que si realmente lo que dice en este párrafo fuera cierto, pues no habría que hablar de ingresos, ni de gastos, ni de nada, porque lo que hablar es cómo poner la llave, el candadito, e irnos todos a casa. Se dice que no se podrán promocionar la carrera docente, que no se podrá contratar personal, pero es que los motivos por los que dice que no se podrá hacer eso no son ciertos, señor vicerrector. La tasa de reposición del 10% ya no es del 10%. Es del 100%. Pedí disculpa, al principio quería pedir disculpas por esa errata. Hay una errata. Es el 100%. Pues es la primera del párrafo. Perdón. Porque después se dice y luego se dice la imposibilidad de contratar PDI laborales fijos. ¿Dónde está esta imposibilidad? Yo no creo que sea una imposibilidad, yo creo que es incluso obligatorio, ¿no? ¿Qué pasa con los Ramón y Cajal? ¿No hay plazas de contratado doctor? Sí, lógicamente. Digo yo, ¿eh? Perdón. Yo conozco muy poco cosas, sí. pero por personal sí. Y el profesorado me lo conozco. Y este párrafo es que de cuatro líneas que tiene 2 erratas. Sí. Entonces, las conclusiones del párrafo, espero que debido a esas 2 erratas no sean ciertas, porque si realmente, como bien se ha dicho antes, si lo que este documento presenta es la proyección
de nuestra universidad este año, el que viene y el siguiente, es para pensarse. Es para pensarse. Yo creo que las medidas que hay que tomar a la vista de lo que parece que pone aquí, insisto, parece que pone aquí, claro, no tengo todos los datos en la mano, pues son mucho más preocupantes desde mi punto de vista de lo que ha aparecido de la exposición o de la presentación del vicerrector. Esa es mi opinión y yo me gustaría que echas un vistazo profundamente a este tema, porque ya no es cuestión de si financieramente tenemos o financieramente no tenemos. Es que no tenemos corriente sanguínea. No tenemos corriente sanguínea. Sí, lo que dice aquí es verdad. Muchas gracias. Por unha cuestión, para aclarar, porque é un tema puntual, rompo un pouco a dinámica. En ese párrafo hai un erro, non son 10, debía de ser 100. E hai un erro tamén en dúas das palabras, non é impide, é dificulta. O plantexamento que temos nós é o que moitas veces falamos co profesor Casteleiro. Nos está dificultando a normativa de tasa de reposición 100, por eso se pon a normativa de tasa nos está dificultando enormemente a promoción do profesorado e despois a imposibilidade de incrementar plantillas nos está impedindo captar novos profesores, sobre todo o que se comentaba antes, por vía dos axudantes e por vía dos jóvenes. Eso é o que se quería expresar nese párrafo. Pero nós seguiremos mantendo dentro das posibilidades a promoción e incremento e aumentamento da plantilla, como sempre hemos estado defendendo. Repito, hai un erro, se falta un cero, a tasa de reposición 100, porque a exigencia da tasa de reposición, inda que sexa o 100%, tamén nos está limitando outro, porque nos impide que a plantilla crezca, porque se a tasa de reposición é 100, solamente podemos sustituir as vacantes. Ese é o tema. Por lo tanto, dificulta, non imposibilita, o que se quere decir aí. Vale? Sí, xa. Pero tamén temos que reducir ese 100%, porque hai unha parte que hai que ofertala para Ramón Cajales, que nós na universidade non temos. Por lo tanto, tampouco non é ni siquiera o 100%. Por lo tanto, usted e máis eu sabemos perfectamente as dificultades que temos para poder xestionar e facer política de profesorado, por lo tanto, coincidimos perfectamente no dictamen. Lamento a non, digamos, redacción adecuada dese párrafo e o erro material de que falta un cero na tasa de reposición. Andrade, profesor Andrade. Sí, buenos días. Buenos días. Yo también quiero unirme a las felicitaciones al vicerrector por la presentación. Yo no soy economista, pero bueno, en general las líneas fundamentales creo que más o menos se podían seguir. En ese aspecto, felicitaciones y, como se suele decir en las tesis, que siga así la cosa. Hay un punto que no es exactamente a discutir en este momento, pero que lo necesito para entroncar con una explicación que mencionaba la profesora antes, y es las pocas veces que se reúne el claustro. Me gustaría animar al equipo de gobierno a que permita que el claustro se reúna más veces, y en mi exposición en un momentito verán por qué. Se dijo ya varias veces, y yo estoy de acuerdo, que efectivamente las líneas de actuación son quizá demasiado generalistas. Están bien, por supuesto son absolutamente necesarias. Yo creo que la exposición en ese aspecto... Antes se decía que cuando uno leía el documento se quedaba con una sensación de caramba, que dentro de poco nos cierran la puerta. Pero bueno, en la exposición usted ha sido pues más optimista, más clarificador, digamos. Entonces, en ese aspecto me ha gustado mucho. Pero quizás sea pedir demasiado al claustro que apruebe unas líneas tan generales. Y aquí es donde arranco con esa petición de que el claustro se reúna más veces. Entiendo, y además le agradezco que me lo haya clarificado, que primero el Consejo Social debe de ver los puntos detallados. Sí. Y mi pregunta, que no sé si se puede hacer aquí o si tiene que ser una votación, no sé la parte administrativa, la parte reglamentaria, pero yo la planteo. ¿Por qué no celebrar un otro claustro cuando el Consejo Social haya conocido las líneas detalladas de inversión
de forma que el claustro también se pueda manifestar sobre esas líneas generales. A lo mejor no tienen que ser tan detalladas como si fueran las contabilidades del Estado, pero tener un poquito más claras, pues por lo menos porcentajes de inversión en, no sé, infraestructura, en investigación, etcétera, etcétera. Quizá, no sé si esto tiene que someterse a votación, no sé si tiene que ser una decisión del equipo de gobierno, no lo sé. Declaro claramente que no lo sé. Pero quizá como idea no sea un disparate. Y así se le da importancia al trabajo que más o menos pueda llevar a cabo este claustro, que creo yo que es el espíritu de él, más allá de reunirnos una vez al año pues para aprobar o no aprobar documentos. Ya en temas más concretos, porque este es un poco más filosófico, el tema de la recuperación del IVA es un punto que creo que debe felicitarse, no sé si a este equipo, o al anterior, o al pretérito, o a todo el sistema universitario español, en todo caso aquí queda mi felicitación, pero sí tengo una reflexión, y es que, como se manifestó aquí, ese IVA proviene de investigación básica. Hasta cierto punto, no sería mala idea que parte de esa recuperación del IVA repercutiese sobre los grupos de investigación, sobre todo porque estamos muy pillados. Quien más, quien menos, pues se ha tenido que prescindir de algunos investigadores o algunas investigadoras, ha tenido que dejar de comprar lo que fuese. Quizá con ese dinero pues se consiga un poquito más de financiación, no sé si todo, no sé si es posible todo, pero al menos parte de ese IVA recuperado que revierta sobre los grupos de investigación. Una segunda cuestión que a su vez entronca con el informe del valedor, pero que como es tema económico, pues tampoco estaría de más decirlo aquí, es que, en mi opinión, el claustro debería solicitar al equipo de gobierno que pida al Consello Social que mantenga la línea de actuación de ayudas para alumnos en casos de emergencia. Yo conozco en mi facultad 2 casos, supongo que cada uno en su facultad conocerá más, yo estoy hablando de mi caso, que es lo único que puedo decir, de chicos, chicas que realmente las familias han quedado muy tocados por la crisis y en estos momentos no pueden pagar no sé qué plazo de matrícula. Les he hecho la sugerencia de que pues contacten con un rectorado y a ver si pueden acceder a ese tipo de becas. Tal y como están las cosas, no sería mala idea, no sé si mantener o incluso, si fuese posible, aumentar un poquitito esa línea. Sí. En cuanto a la compra centralizada, es una idea que yo había manifestado en la facultad ya hace mucho tiempo. En su día se dijo que era una locura. Bueno, pues parece que no era tanta locura. Yo en ese aspecto felicito al actual equipo si de verdad va a hacerlo bien. Es decir, hagámoslo. Pero no lo hagamos a medias, hagámoslo completamente. Todos sabemos lo que nos cuesta el papel. Si compramos 20 toneladas de papel, seguro que podemos negociar un precio que es fácil la mitad. Quien dice eso dice la compra de material de papelería, que se va muchísimo dinero por el sumidero. Incluso reactivos químicos, no sé. Es decir, puestos a hacerlo, hagámoslo bien, que no es tan difícil. Habrá sus dificultades y después ya discutiremos cómo centralizar el reparto, pero es lo de menos, pero hagámoslo bien. Y yo creo que ahí se puede conseguir mucho dinero, por lo menos ahorrar. Y a veces ahorrar es casi conseguir. Y ahora, como ha habido tanta economía de por medio, y yo no soy economista, déjenme que les cuente un cuento. Yo vivo en una casita vieja, donde teníamos muchos problemas eléctricos. Seguimos con ellos. Pero bueno, después de una pequeña actuación, que por supuesto cuesta dinero, como todo en este mundo, algo se ha corregido. Repito, seguimos con problemas. El problema ya no es la electricidad, sino el agua. Imagínense si los 2 problemas fuesen al mismo tiempo. Nuestras conducciones de agua son sumamente viejas. En su día el constructor hizo lo que sabemos que hacen los constructores, con lo cual ahora mismo el agua no se puede beber. Porque las tuberías están tan degradadas que cuando uno bebe el agua, bebe agua más hierro y vaya usted a saber qué cosas. Hace poco reventó una tubería y a alguien se le dijo, reparad la tubería completa. Y repararon un pedacito, digamos el de la derecha. En el de la izquierda estamos poniendo bridas para que no fugue. Hay un codo que va a saltar, porque lo sabemos, porque ya está goteando. Esa casa se llama Facultad de Ciencias de la Universidad de La Coruña. Y yo vivo en ella porque llego a las 8:30 de la mañana y me voy a veces a las 9 o a veces a las 8:30 de la tarde. Entiendo que hay reducción de gastos, pero el día menos pensado saltan, con suerte, solamente las tuberías. Los servicios higiénicos
este año han tenido que estar cerrados, parte de ellos, 2 semanas, porque el óxido de las tuberías atascaba las cisternas. Imagínense ustedes el olor al segundo día antes de que cerrasen las puertas. En la Facultad de Ciencias, que es una facultad especialmente vieja, es verdad que hubo una reforma integral, pero las tuberías, ya les digo, se pusieron de mala calidad, por el motivo que fuera. Están empezando a romperse. Es absolutamente necesario tener en cuenta el tema de mantenimientos de edificios. Y a mí me gustaría que de este claustro saliese un compromiso de que hay que afrontar, antes de que ocurra el problema gordo, porque va a venir, porque cae, tarde o temprano cae, pues que haya ya un compromiso de que esto hay que ir arreglándolo poco a poco. Y recuerden que en una facultad de ciencias quitar el agua quiere decir paralizar todo el sistema de investigación. Entonces, es una cosa que hay que planificar muy bien, que posiblemente se tenga que hacer en verano o no, no lo sé, no me compete saberlo, pero tiene que estar planificado. Sospecho que en invierno no va a poder ser porque entonces también hay que dejar de las clases. Entonces, es un tema muy grave. Si yo, en lugar de decirles que es la Facultad de Ciencias, como comencé diciéndoles que era mi casa, dirán, jo, este tío vive en un cuchitril. Quien más, quien menos lo pensó. Y si no, me pueden contradecir. Por eso les quería comenzar a contar el cuento. ¿Vale? Es mi casa porque estoy más tiempo que en mi propia casa. Y supongo que a ustedes en sus facultades les pasa igual. Hay facultades nuevas y hay facultades no tan nuevas. Este caso va a ser un caso problemático. Y hay otros varios. Hay temas pendientes de aquella famosa reforma que no se acabó de arreglar, temas de campanas de extracción de gases, que es un tema de seguridad, no se puede trabajar en algunos laboratorios, etcétera, etcétera. Hubo presupuestos de reparación para algunos laboratorios que quedaron pendientes durmiendo en el limbo de los justos. ¿En su día era cara la reparación? Sí, pero es que ahora va a ser el doble. ¿Que en su día se necesitaba acondicionar con una climatización un determinado conjunto de laboratorios? Porque si no, no se podía trabajar. Se llamó a prevención de riesgos y en nuestro laboratorio en verano había 38 grados. Díganle ustedes a los chicos y a las chicas, hombre, en bikini a lo mejor se atreve, pero vamos, la sauna casi es más barata. Y en invierno, pues como tenemos un tejado simpático de uralita y de los antiguos de chapa, pues hace frío. Entonces, en su día se presupuestó para un conjunto de laboratorios un dinero, que reconozco que era dinero, a ver, es dinero. Poner un sistema de aire acondicionado en un piso es caro, ahora puede ser el doble. Entonces, por favor, tengan en cuenta esto, porque si no, a uno le entran las ganas de cerrar el chiringuito, es decir, cerrar la puerta y vámonos. Quizá esto no sea tan difícil, porque usted mismo manifestó que el capítulo de RAM y de reparaciones mayores está relativamente flexibilizado. No soy yo quien para decir qué criterios tomar para asignar más o menos urgencia a las facultades, pero créanme que en la Facultad de Ciencias esto es urgente. Muchas gracias. Gracias. Muchas gracias, el profesor Anxo Calvo. Hola, bo día. Eu quería tamén comenzar a miña intervención agradecendo a exposición que fixo o vicerreitor, sobre todo porque esmerouse en que a totalidade do claustro conectase nun debate de orzamentos, o cal non é fácil, ou de liñas de orzamentos, mellor dito, e que ademais consigue que a comunidade universitaria se corresponsabilice, como eu creo que se o viña facendo pasivamente nos últimos anos, pero agora a partir un pouco desta situación nova na que nos atopamos, pois dun feito que vai ser importante, que unha parte, polo que nos trasladou no seu discurso, na súa intervención, unha boa parte dos ingresos que vamos ter van ser consecuencia máis clara do que fagamos como docentes e como investigadores. Entón, desde ese punto de vista, a min pareceme que esta intención do vicerreitor de intentar expresar a necesidade de corresponsabilizarse e de non trasladar, ao mellor, a alguén de fora a responsabilidade total pola como estamos sendo financiados, pois me parece bastante meritoria. Eu quedaría coa idea tamén de que este acordo de financiamento abre un ciclo novo dentro da Universidade da Coruña. Expresou ou expuxo unha transparencia moi interesante de como foi evoluindo o
financiamento, os ingresos que tivo a Universidade da Coruña desde 2008 prácticamente, e aí vese a importancia que teñen os distintos esquemas de financiamento, como a Universidade medrou ata un período, como aí se estancou e como a partir dese período pois comezou a disminuir. Eu creo que con independencia da boa xestión que fixeron os equipos reitorais, os actuais, os anteriores e as anteriores, sí que é certo que a política de financiamento universitario condiciona en gran medida como vai desenvolvéndose a universidade. Entón, desde ese punto de vista, a min pareceme que, polo que nos comenta o vicerreitor, abres un novo ciclo que nós, como universidade, tamén se desprende a súa intervención, acollemos, digamos, con certa expectativa a ver que vai pasar, porque sí que se aceptou este acordo de financiamento, pero foi cun voto crítico. Constame tamén da súa intervención de que as disfuncionalidades que existen neste acordo de financiamento vanse intentar corrixir a través da negociación. Eu agradezo non só ao vicerreitor actual, senón tamén a antiga vicerreitora, que esta idea de escrutar, de revisar datos, de ver se o que nos dan se corresponde co que nos debería, pois co que nos correspondía como universidade, pois se isto é algo que está ben ou está mal. E da análise de todo isto, pois parece que se detectaron dúas importantes anomalías, non? No financiamento estrutural e no financiamento por resultados. Ata onde eu sei, sí que é certo que a Xunta de Galicia tamén ten unha actitude un pouco de negociación e de revisión dos seus propios números, e eu creo que isto debe nos dar de entrada unha certa esperanza sobre o que pode ser o futuro do noso financiamento. E neste sentido, tamén cómpreme dicir que concordo con moitas das intervencións que se fixeron antes, particularmente coas do profesor Sánchez Santos, coas do profesor Casteleiro, en concreto a do profesor Pazos, porque unha vez máis volvese a poñer enriba da mesa a planificación estratégica. Eu creo que agora que temos enriba da mesa un esquema de financiamento claro ou clarificado, deberíase abrir un proceso de revisión do plan estratégico que está contemplado ademais no propio plan. Entón, desde ese punto de vista, eu creo que este claustro ten unha nova oportunidade para seguir dialogando, porque onde estamos eu creo que é un éxito colectivo e todas as carencias e todos os éxitos non son dun equipo de goberno, sino son da comunidade universitaria no seu conxunto. Entón, a partir de aí sí que me parece que hai vías para que se poida iniciar un novo ciclo que esperemos que sexa, digamos, de expansión. Porque sí que é certo que nas palabras do vicerreitor eu creo que subxace unha idea importante, que é que máis que intentar contentarnos co que nos chegue da Xunta, debemos facer un esforzo por abrir a universidade e por buscar novos nichos de financiamento e de actividade. Porque eso, e eu creo que expresou moi ben no inicio da súa intervención, da súa longa intervención, dixo que o que fagamos como docentes, como investigadores, vai ter unha repercusión financeira. Esa frase eu creo que é moi interesante porque engancha directamente co que é a filosofía do plan estratégico. É dicir, as distintas actuacións que se fan nos distintos ámbitos sí que van a repercutir dunha forma moi clara en como nos imos financiar. E se conseguimos romper un círculo vicioso, entrar nun círculo virtuoso, pois a mí me parece que é un reto que debemos afrontar todos colectivamente. E desde ese punto de vista sí que me parece que o vicerreitor trasladou ese optimismo e esa ilusión polo que pode ser o futuro. Entón, desde ese punto de vista, eu instaría o vicerreitor e o equipo de goberno a que dialogase e iniciase un proceso de diálogo amplo cos distintos sectores que nos atopamos neste claustro para seguir esa reflexión estratégica agora cun dato novo que é precisamente ese esquema de financiamento até 2020. Tamén hai outra cuestión que me parece interesante e que tamén a mencionou o profesor Sánchez Santos, que é o tema de tomar decisións con información. É dicir, el falamos en algún momento na facultade tamén sobre o interesante que iba a ser a información que nos pudese achegar a contabilidade de custos, a contabilidade analítica, porque iso tamén nos permitirá afinar
a nosa xestión e, sobre todo, tomar decisións en ámbitos que nos pode facer evitar ineficiencias que seguramente temos e nos permitirá tamén poder profundar en fortalezas que tamén estou certo de que existen na nosa universidade. Entón, a mí me parece que cando teñamos esa información disponible, todos estes debates van poder ser desenvolvidos dunha forma moito máis rica precisamente porque tomaremos sobre bases, digamos, racionais e, sobre todo, moi ben acompañadas por información relevante e por información o máis obxectiva posible, asumindo que na propio concepto de coste hai unha componente relativa importante. E tamén eu quería salientar que a situación de remanente da que tamén se falou por anteriores persoas que interviron antes que a min, claro, isto ten un sentido, é dicir, durante as épocas, digamos, donde o financiamento crecía, basicamente até 2009, creo que foi unha virtude das políticas orzamentarias que se implantaron nesta universidade, pois ir acumulando remanente de tesorería positivo, que na parte que non está afectada, pois sabemos que pode financiar gasto. E isto, un pouco, se fixo tamén, esta aplicación do remanente, se intentou tamén introducir nos orzamentos como un recurso financeiro para, nas épocas, digamos así, de vacas fracas, intentar que as prioridades se mantivesen. E cales eran as prioridades? Prioridades que hoxe o vicerreitor ratifica no seu discurso. As prioridades eran manter o capital intelectual, basicamente a orientación ás persoas. As persoas que foi manter os cadros de persoal do PDI, manter o cadro de paz e, sobre todo, intentar que o acceso á universidade pois non se vise, digamos, minorado pois polas dificultades que introducía a crise económica. Entón, desde este punto de vista, pois hai tamén toda unha política de bolsas, hai unha política de prestos públicos que evidentemente non é responsabilidade únicamente da universidade e habería que ver en que medida a universidade ten que cubrir ou non ten que cubrir esa función, pero en calquera caso está aí, non? Entón, eses remanentes permitiron pois continuar cuns cadros de persoal, permitiron unha política que alguén mencionou que era unha política de guerra. Eu estou totalmente de acordo con esa denominación porque foron anos moi duros e non hai máis que ver esa gráfica que nos puxo o vicerreitor ou a gráfica dos remanentes de tesorería. Pero tamén é certo, e os que levamos no claustro máis anos e os que participamos durante todos estes anos nos debates, tamén sabemos que a universidade ten unha capacidade de rexenerarse, porque no ano 2004, por decir algo, non había remanente e o remanente era negativo, pero era negativo tamén polo propio esquema de financiamento que existía naquel momento. Eu sempre o digo, e eu e moitos dos que estamos aquí fomos protagonistas daquela situación, pero a propia universidade, cando cambiou o esquema de financiamento, e estou falando ao último acordo de financiamento da época Fraga, que foi un acordo de financiamento moi bo para as universidades, pois conseguimos levantar o bo e conseguimos crear remanentes de tesorería. E cando chegaron outro momento diferente, eses remanentes de tesorería se aplicaron precisamente para compensar as carencias que tivo un contexto de financiamento tremendamente negativo derivado dunha situación de crise económica e derivado, como se decía anteriormente, dunhas políticas que o mellor pois non consideraban que o servizo público que damos como universidade pois era esencial, ou non consideraban, seguindo o mellor as palabras do vicerreitor, que isto é máis un investimento que un gasto, por dicir algo, non? Entón, a miña primeira pregunta sería se o vicerreitor considera que estamos nun momento en donde podemos iniciar un novo ciclo de crecemento ou vamos a continuar coa economía de guerra 4 anos máis, porque isto se estende ata 2020. É dicir, a mí me dá a sensación que polo optimista da súa exposición e polo ton que empregou, me dá a sensación de que me vai contestar no sentido de que con todos, coa axuda de todos e coa implicación de todos vamos poder avanzar un pouco máis nunha época onde vamos poder sair das penurias que vivimos nos últimos anos. En calquera caso, os últimos anos, e alguén comentou o 2015, a mí me parece que se fixo, particularmente nos últimos 4 anos, un labor desde o punto de vista de xestión que o mínimo que poderíamos denominar de meritorio, por canto, insisto, se intentou conservar o que había sen botar man de outras medidas como fixeron outras universidades
do sistema universitario español, non só do galego, sino do español, pois de despedir xente abertamente. Entón, desde ese punto de vista, o ano 2015, onde houbo unha suspensión de gasto que non de pagos, me parece que reflicte un momento donde se ven as anomalías dun sistema absolutamente errado en canto aos seus obxectivos, errado en canto a súa panorámica, e sobre todo donde se ve tamén que hai un intento por parte da universidade de xestionar a situación. Eu sei que isto é crítico, foi tremendamente criticado, sei que había xente que dicía, pois votemos manda débeda. Eu creo que eso baixo ningún concepto se pode votar manda débeda nunha situación como esta, porque un ten que votar manda débeda cando ten claro que podes ir a recursos suficientes para atender o servizo da débeda. E os recursos suficientes deben cubrir os xuros, que xa sei, que estamos nun contexto de xuros baixos, perfecto, pero a débeda vai haber que devolver. E a débeda nos fai febles e nos fai dependentes do exterior. Que pasaría se nun momento como este tivésemos que dedicar parte dos nosos fluxos financeiros a devolver principal? Eso sería terrible, eso sería terrible. Que pasaría se necesitamos ou se entramos nunha dinámica de renegociar débeda para botar hacia adiante, sempre hacia adiante, e sempre estar dependendo das entidades financeiras? E tamén que pasaría se dependemos dunha autorización administrativa da Xunta de Galicia, como é o caso, para ter débeda ou non tela? Entón, desde este punto de vista, a mí me parece que esta situación, onde se manteñen os criterios básicos, onde se manteñen as prioridades e non se endebeda a universidade como institución, me parece tremendamente interesante. Incluso, creo lembrar que o presidente da Xunta actual, desde esa tribuna, tamén lembrou isto. O día da toma de posesión do actual reitor, dixo que unha das cuestións máis interesantes ou máis relevantes desta universidade era precisamente poder xestionarse sen botar man deste recurso. E insisto, e un pouco tamén recoñezo o que se fixo desde anteriores equipos reitorais, non só os do reitor Abalde, nin o reitor Armesto, nin o reitor Baja, senón hasta do reitor Meilán, que tampouco se utilizou débeda naqueles momentos. Eu creo que esa é como unha marca de clase desta universidade que eu creo que deberemos intentar continuar no futuro. Porque, insisto, é a garantía da nosa autonomía e da nosa, digamos, capacidade ou estabilidade orzamentaria. Outro tema que me parece relevante cando pon os escenarios, e aí concordo co algunhas apreciacións anteriores, é que non teñen que ser mutuamente excluintes. Temos que sondear pola vía da negociación a mellora das transferencias correntes de capital, que nos chega basicamente desde a Xunta de Galicia, pero eso non é incompatible co incremento dos recursos que temos polo capítulo 3, e aí deberíamos abrir todo o capítulo 3. Entón, desde ese punto de vista, me parece que aí o vicerreitor determina claramente as prioridades que eu creo que son correctas. Non podo máis tamén que unirme ao comentario do profesor Casteleiro sobre o tema da taxa de reposición. Bueno, non vou incidir, entón eu creo que ese parágrafo habería que revisalo na súa totalidade e darlle outro aire totalmente distinto, non? Porque é un erro que, bueno, que está aí. E logo, remato xa, me parece que a descripción que fixo dos escenarios é interesante, me parece que de alguna maneira mantén as liñas que se viña mantendo desde o pasado tamén, o sea, e sobre todo abre unhas perspectivas que son sumamente interesantes. Eu creo que vai ser sumamente atractivo ver se vostede é capaz de vincular precisamente esas grandes ideas que eu denominaría estratégicas, as das últimas transparencias, que iso é o máis relevante de todo para falar de programación plurianual. É dicir, está ben que se poña estrategia, eu lle poría o deber de trasladar eso ao plan estratégico, e dicía, se vostede o ten tan claro, que eu creo que sí que o ten claro, leve todo eso ao plan estratégico e intente tamén discutir co claustro. Polo que o coñezo e polo seu talante me consta que vai facelo así, e entón eu non podo máis que un pouco que rematar a miña intervención pois agradecéndolle a súa exposición e sobre todo instándolle a que faga un esforzo de integración de opinións, que aquí, como ve, son moitas, moi variadas, e sobre todo para que iso se plasme nun plan estratégico que logo teña repercusión clave
nos futuros orzamentos da institución. Moitas gracias. Moitas gracias, señor vicerrector. Brevemente. Brevemente, vamos a ver. De verdade, e o que vou decir espero que non soe a disculpa, pido perdón de verdade coas mans pechadas, porque é un parágrafo que hasta o revisei. O que pasa que eu, claro, revisei na miña mente, pero non o cheguei a trasladar aí, porque lógicamente partíamos hai tempo dunha tasa de reposición do 10%. É un parágrafo que vi que estaba escrito nun documento, digo, a tasa de reposición do 10%, e me quedei con esa idea. Despois me din conta que era o 100% e o cambiei, pero non no documento. De verdade, lógicamente, si estou dicindo que mantemos persoal, que queremos apoiar os investigadores, que queremos apoiar os Juan da Cierva, que queremos captar talento, que queremos reter talento, e que sería contraproducente o que manter a defensa dese parágrafo. De verdade, perdón, saiu o tema dentro do profesor Casteleiro, pídolle disculpas, estou totalmente de acordo coa precisión, sería falso, efectivamente, iso. O compromiso deste equipo de goberno é así o lema da campaña, ao servizo da persoa. É dicir, lógicamente, se temos talento, xa non pola importancia das persoas ou polo futuro desa persoa, sino porque se tes unha persoa con talento hai que mantela. De feito, nesa tasa de reposición do 100% se está a considerar unha parte dese 100% para prazas do tipo Ramón e Cajal, por exemplo. É dicir, porque son, estamos ver, persoas con talento, cunha carreira en moitos casos brilante. O que pasa que hai dificultade, que é a palabra que quería poñer, dificulta, efectivamente, o actual entorno. É o que quise manifestar, en calqueira caso, hai dúas cousas, e que tamén pido perdón, incluso aos meus propios compañeiros. Cando puxen liñas estratégicas, non estaba a pensar na revisión do plan estratégico, para nada. Simplemente puxen que sería como estratégicos en sentido que son moi importantes para este equipo de goberno e que vamos a intentar, lóxicamente, como acaba de decir aquí Anxo, e respetando, por suposto, todas as vosas intervencións ou as súas intervencións, integralo no que xa hai feito do plano estratégico. Para nada quixen facer, ahora vamos chegar nós, vamos facer algo novo, vamos tirar todo o que está feito, para nada, de verdade. Creo que hasta foi un erro pola miña parte poñerlle ou chamarlle estratégico, porque utilizo moito ese término porque sou profesor de marketing e organización de empresas, e cando hai algo importante nunha institución que acometer ten carácter estratégico, non? Como lóxicamente xa estou vendo que hai un plan estratégico que ha sido debatido durante varios anos, ao mellor foi unha errata mía e tamén pido perdón por iso. Para nada quero desbotar o que xa hai feito, temos que seguir crecendo nese camiño, non? Quero dicir, e de verdade pido tamén as miñas disculpas por iso. Respecto a, revisando as preguntas, dende a primeira e última intervención, que vou ser moi breve, o documento reflexaba incertidume, o discurso ofrecía optimismo, incertidume sigue habendo, lóxicamente. Vamos a ver, o escenario actual non hai máis que ver como está neste momento a sociedade no noso país. É dicir, e a xeral no mundo, e ver o que está pasando a nivel mundial, e ver que os países emerxentes están a caer, que China, Brasil, Rusia, eses países que esperaba que iban a liderar o crecemento económico a nivel mundial, que pasa coas crisis humanitarias que están entrando en Europa, que pasa a nivel político unha gran convulsión, unha falta de unidade, etc. É dicir, ese escenario está aí e repercute, está claro, a nivel económico. É dicir, eso, o que pasa que o que nos creemos que en todo eso pode haber unha saída, a pesar de todo iso pode haber unha saída. E de onde vería esa saída? E me gustou moita a reflexión que fixo ao final Anxo Calvo, pois da nosa cooperación. Da nosa cooperación. É dicir, non está... o novo escenario non o vai a resolver o vicerreitor de Economía. O novo escenario non o vai a resolver o meu vicerreitorado de Economía, Infraestructura e Sustentabilidade. Non o vai a resolver cunhas varas mágicas o actual equipo de goberno. Por suposto, nos... desde a nosa humildade queremos poñer ferramentas e instrumentos
esos campus de especialización, esa innovación docente, esas miras de internacionalización, ese apoio aos grupos de investigación, ese apoio ao talento, esa aposta pola marca UDC, esa aposta en valor dos centros tecnolóxicos, pero dende todos, claro, é que non entendo a saída a este escenario dende a cooperación e dende a unidade, para nada. É dicir, iso creo que non hai outra resposta, incluso diría así, non hai outra resposta ao problemática actual. Parece ser que soio cando aparecen grandes problemas nos poñemos de acordo, pois temos que ter outra mentalidade distinta, máis proactiva, máis solidaria e máis cooperativa. Entón, claro, decía nunha das intervencións recordo, bueno, pois é que hai outras universidades que non apoian o que o mellor a Universidade da Coruña pode apoiar, porque se pensa competitivamente, non cooperativamente, o cal tamén considero que é un erro. Entón, logo, o problema que saiu moito do remanente, efectivamente, hubo que aplicar para estabilizar orzamento e que implicacións ten? Lóxicamente, se perdemos remanente, perdemos capacidade de solvencia, basicamente. Que pasou respecto a ese remanente, como se aplicou? Lóxicamente foi aplicado nalgúns casos porque non había máis solución en gastos correntes, claro, lóxicamente. É dicir, pero iso é algo que che permite seguir adiante e che permite sobrevivir e che permite sacar adiante un dos exercicios económicos máis difíciles, senón o máis difícil e complicado na historia da Universidade da Coruña, como foi o exercicio pasado. Logo, estou totalmente de acordo co profesor Sánchez Santos, a col, como colega, tamén lle dou as grazas pola seu capacidade docente, que non falo en propia persoa, senón dos alumnos, o cual tamén admiro. E, efectivamente, é necesario ter criterios, neste caso, de contabilidade analítica. Neste ano, eu xa teño o grupo de traballo creado, hubo moitas cousas que tiña que dicir, e outra cousa que non podía decir, o sea, olvidouseme, perdón, temos un equipo creado de contabilidade analítica que vai despexar moitas dúdas, nestes casos, respecto a onde aplicar un custo ou non aplicar ese recurso, perdón, onde aplicar o recurso ou non aplicar o recurso. Dependerá da taxa dependerá do rendemento que teña ese recurso. Eso, contabilidade de custos, permite despexalo, mentras que a actual ferramenta de contabilidade pública non o permite. Entón, iso é un escenario, o sea, que aporta información moi real para poder tomar decisións en situacións de incertidume, como que efectivamente agora temos. Efectivamente, puxen uns escenarios, efectivamente, de feito no documento, se se dan conta, cando fala das proxeccións, falaba de 3 escenarios. Eu quería poñer 3 escenarios. Puxen 2, que ao final non me di conta de cambiar 3 por 2, pero que o terceiro, que efectivamente esas opcións non son mutuamente excluintes. O que pasa que, dixen eu, se poño un terceiro, creo que podo complicar incluso a comprensión das proxeccións. Puxen, primeiro escenario, basicamente, autofinanciamento, capítulo 3. Segundo escenario, basicamente, incremento do capítulo 4, tendo en conta que podemos revisar, entendo eu, o financiamento tanto estrutural como de resultados, tendo en conta os datos obxectivos que xa expliquei ao longo da exposición, co cal eso nos daría efectivamente máis financiación. Estou seguro que ten que ser así. Estou seguro que ten que ser así. Entonces, o terceiro escenario sería unha mistura dos dous, que probablemente sexa o máis racional, que medremos tanto en capítulo 3, se esas liñas, vamos a decir agora, importantes ou maestras, non quero dicir estratégicas para non confundir e facer mención, neste caso por omisión, e pido disculpas, do plan estratégico anterior, sería incremento do autofinanciamento e tamén incremento das transferencias corrientes, onde, que non o dixen, tamén, claro, son tantas cousas, poderíamos conseguir tamén recursos de patrocinio e mecenado, pero de accións propias da nosa universidade. Non estou, neste caso, abrindo as portas a financiamento privado como tal, senón en accións que considere relevantes esa empresa, pero que me financien, lóxicamente, actividades propias da miña estrutura, da miña docencia ou da miña investigación. E ao mesmo tempo, poida ter unha repercusión nesa empresa. Poño un exemplo. Tuve unha reunión co Banco Santander. O Banco Santander estaría moi interesado
na formación, efectivamente, de esos futuros profesionais, de esos autónomos e desas microempresas, desos PEMES. Xa dá unha que considero a mellor estrategia de marketing, de patrocinio e mecenado pensando na universidade, porque é unha oportunidade para o banco, en calqueira caso, apostar polo patrocinio das universidades e ao mesmo tempo, desde a súa responsabilidade social, presta un servicio á sociedade con máis becas para estudiantes. Ora vamos conseguir e nos van a dar as becas Iberoamérica, porque eran das líneas que lles dixen que tiñamos dentro de docencia, buscar alumnos, captar alumnos en Iberoamérica, porque miran a España incluso máis que o propio territorio americano ou estadounidense, porque lles interesa tamén estar presentes en China, porque efectivamente ahora mismo está aí. E quero dicir con isto que sería un equilibrio, unha mistura tanto do escenario A como do escenario B, tanto o incremento do autofinanciamento nunha parte, non todo, e un incremento das transferencias corrientes, o cal estou seguro en calquera caso que incrementaría a nosa financiación tanto de capital como corrente. Logo, a diferencia de indicadores que me explicou o profesor Sánchez Santos, efectivamente, cando falaba de 1,5 era o montante. Había unha diferencia de 1,5 entre o montante. Incrementábase en 3 o estrutural, caíase en 4,5, entón falábase da compensación dese 1,5 no total. Iso é o que xa se deu conta polas súas palabras, deduxen que incluso comprendía o que quería dicir, aínda que non estaba todo preciso, co cal revela a súa capacidade e gracias en calqueira caso polos comentarios. Respecto ás preguntas que me fixo a profesora Alonso, moitas grazas pola confianza, darei o millor, e efectivamente si concreto a estimación de gastos e axuda a investigación, en principio a axuda sería a axuda a investigación que se vai concretar é a grupos de investigación. No que estamos pensando agora mesmo é grupos de investigación. A ver, eu creo que se pode comprender o que vou a decir. Cal é o criterio que tomei de decisión? Cando un ten moita escasez, tes que priorizar no millor que tes, non? Entón, desta de investigación, respetando, por suposto, o investigador individual, o cal, efectivamente, pode aportar e moito, pero, lóxicamente, hai que priorizar os grupos, porque tamén computan moito eses grupos de investigación nos paneles de indicadores, non? Este foi o criterio. E, efectivamente, eses 12 indicadores inspiran un novo modelo de xestión. O que decía a profesora María Jesús Alonso é totalmente correcto, e que o modelo de xestión o que busca é priorizar moito máis a eficiencia, que esa hipotética suficiencia, como dixen antes, e que, lóxicamente, nos obriga a traballar moito máis a investigación e a transferencia, tanto cuantitativa como cualitativamente. Eu penso que o salto que ten que dar a Universidade da Coruña é un salto máis cualitativo a todos os niveis, entendo eu. Docencia, realmente calidad docente nas clases, realmente calidade de investigación a nivel individual e de grupo, etc. Penso que é unha labor de todos. Logo, efectivamente, a reestructuración é un proceso que está aberto ahora mismo, un proceso que está aberto. Penso que é necesario retomalo, porque, como estamos a dicir, lóxicamente, cando non tes grandes recursos e en situaciones de crise, o que hai que acometer son reformas. Que ocorre? Que a gran reforma que temos que afrontar, pensaba eu, cando traballei moitas horas nisto, todo isto, non? Pensaba eu, cal é a gran reforma que temos que afrontar? O cambio da nosa mentalidade, que ten que ser verdadeiramente cooperativa, que ten que ir máis alá dunha diferencia opinática, que ten que ir máis alá dunha diferencia ideolóxica, que ten que ir máis alá dunha empatía. É dicir, ten que ser verdadeiramente compromiso de todos de espexar esa incertidumbre. Moi ben. Logo, en base ao que dixo o señor Portela, vamos a ver.
criticando un pouco a situación actual, efectivamente, eu teño unha crítica tamén. O capital debe estar ao servizo da persoa e non a persoa ao servizo do capital, e precisamente o que estamos a vivir é o primeiro, probablemente motivado tamén pola crise. O que pasa que moitas veces isto me leva moito a reflexionar se ao final, en calqueira caso, cada un de nós, nas nosas decisións e nos nosos comportamentos, finalmente primamos un criterio materialista frente a un criterio humanista, que ao final, ao mellor, resulta que todos actuamos, polo menos en todos os estudos revelan iso ao final, non? Entón, exixe un cambio, pero eso xa estaríamos falando dun cambio, pues eso, de filosofía, né? Estamos en más do financeiros. Por eso todo o mundo me pregunta pos presupostos. No fondo estaremos caendo nesa trampa todos. Por si non me preguntarían tanto por iso, ni sería tan importante todo iso. Por eso decía que o importante non é tanto un orzamento como que o respalda ese orzamento para ese conxunto desos 5 anos. Este é o tema. Eu lle quixen chamar liñas estratégicas, repito, perdón, serían liñas maestras ou liñas relevantes ou liñas prioritarias, por decirlo así, dunha forma máis técnica, sen entorpecer e sen ir en contra do plan estratégico que inspirou hasta este momento esta universidade, que, bueno, xa ten máis de 25 anos de historia xa, non? Entón, esa é a miña reflexión, que no fondo actuamos baixo esa lógica, aínda que a critiquemos incluso, non? Isto tamén creo que tamén nos debe facer reflexionar de que efectivamente ao final o máis importante efectivamente ese espírito cooperativo, máis que ese espírito competitivo. Eso vai ser, creo, un dos grandes cambios da sociedade moderna. A supervivencia da sociedade moderna vai pasar, creo eu, por a capacidade que teñamos de favorecer efectivamente esa cooperación, ese entendemento, en economía chamase sinerxias. E por que non responderon de maneira conxunta? Estaría de acordo co señor Portela. Por qué? Porque actuamos competitivamente. Porque se a Universidade da Coruña sai perdendo, as outras dos universidades non lles interesa, porque perden cartos. Apoyarnos. Por exemplo, claro, o plantexamento dende o meu punto de vista, por eso decía ao final que é erróneo, porque poderemos gañar máis se todos cooperamos máis. Soa un pouco, decía eu, soa un pouco fora de lugar decir todo isto. Parece que soa, que me estás dicindo, non? Pues moitas veces defendín este plantexamento, incluso en algún congreso, e tachámame de utópico, claro. No, pero claro, é un planteamento idealista, a realidade é diferente. Sin embargo, parece ser que cando hai un problema e hubo un ataque terrorista, todos nos puxemos de acordo. Claro, é que eso tamén nos debe levar á reflexión. E falo en conxunto, non falo de partido A, B, C ou D. Claro, que eso é o tema. Entonces, aí sí que nos poñemos de acordo, non? Claro, eu demando, non iba a dicir exixo, non o podo dicir, creo que non teño esa capacidade moral para dicilo, esa autoridade moral, pero sí, dentro do vicerreitorado, intentarei deseñar mecanismos, estrategias para favorecer esa cooperación entre os grupos, entre as persoas, e favorecer o funcionamento nos centros e favorecer que ese talento investigador realmente florezca. E, claro, respeto, por suposto, que non se aprobase por unha parte deses PAS do grupo que me decían, ¿no? Que se non non se medra nesa acción social ou non se mantén, vamos manter. O que pasa que ahora mismo non podemos medrar máis. Eu estou a favor de apoiar ao PAS. Son o primeiro. As necesidades funcionais é un elemento vital. É un elemento vital. É dicir, eu cando calculaba a estrutura, alumnos, PDI e PAS, lóxicamente, con todo o meu respeto, con toda a miña atención. Simplemente que, claro, o escenario presupuestario é o que é. Non podo facer máis, non podo endebedarme, como dicía Oranxo, por endebedarme para poder ter mellor acción social
cando hai cousas vitais que están nas aulas, ou como me decían agora, que están nos centros, na Facultade de Ciencias. Eso sí que me preocupa. Xa dixen varias veces aí, as infraestructuras me preocupan moitísimo, porque no fondo hai persoas, hai alumnos, e se ocurre algo, lóxicamente un problema de saúde pública, e lóxicamente eu tamén son responsable diso, e a miña decisión condicionará enormemente a prevención deses riscos que poda existir a nivel laboral e incluso humano. Entón, para mí, eso é o máis importante. A salubridade, a saudade e integridade, saudade integral, además, a saudade integral e a seguridade dese alumno, dese PAS, dese PDI, lóxicamente. Eso para min é o máis importante. Respecto a eso que tamén saiu, aproveito xa para dicir agora, na última reunión que tivemos na Xunta xa o puxemos encima da mesa. Eu puxen, con este fondo RAM nós non podemos atender realmente, o reitor tamén o puxo de manifesto, o noso xerente do que estou aprendendo moitísimo, que a persona con un gran talento tamén o puxo de manifesto nesas reunións que xa tivemos. Comprenderon tamén, o que pasa que sí, a ver se o podemos tomar dunha forma integral. Eu lle propoñía incluso, fíjense, para que vexan, chegamos a deseñar, pensar nun grupo de traballo, propoñer para o sistema universitario galego a creación, é dicir, o compartir ese proveedor de mantemento para as tres universidades. Se hai un proveedor que sexa común ás tres universidades, poderíamos contratar entre os tres, porque tamén aforraríamos custos. Pero eso é pensar dende o sistema universitario galego, non é pensar individualmente desde o UDC ou desde a Universidade de Vigo ou desde Santiago. Creo que aí está o futuro tamén, porque aforraríase moitos custos e además beneficiaría a propia comunidade autónoma, claro, a compra de enerxía eléctrica ou as tres universidades, compartir recursos para fixar contratos de mantenimento ás tres universidades e facer mestrados ás tres universidades e doutoramentos ás tres universidades. Claro, eu creo que ese é o futuro, pero de momento non hai sistema universitario galego como tal. Nominalmente sí, realmente, como diríamos estadísticos, significativamente non ten significación estadística, non ten significación real, porque cando a hora de verdade o que saiu ben non se compromete porque perdo. Si gañei agora, porque vou dicir que sí. Vicerrector, podía... Perdón. Un pouquiño... Perdón. Se nota perfectamente o disfrute docente. Vale, seguimos. Vale, perdón. Xa falei do plan estratégico, pido disculpas tamén, esta foi unha intervención tamén do profesor Pazos, o cal admira a súa traxectoria. Recordo cando estaba de vicerreitor de investigación, como estaba apoiando moito para a consecución do proxecto europeo, e, bueno, foi sensible sempre a esa causa e, bueno, admiro tanto a súa capacidade como a súa traxectoria, e dende aquí tamén quero dar gracias por eses comentarios. E que pasa co remanentes? O que xa dixen antes, efectivamente, pois tuveron que salvar unha situación delicadísima nos últimos anos na Universidade da Coruña. Logo das comentarios que me fixo o doutor Navarrina, efectivamente, os centros están ao límite, recoñezo que ten toda a razón. Xa lle digo que o que estou a facer vou facer un plan de seguimento de todos eles mensual para ver de que maneira, xa o dixen antes, dende a partida centralizada que teño dentro da vicerreitoría, intentar apoiar en todo o que poida, se existisen problemas, ou polo menos estudar cada unha das situacións que fora comprometida para ese centro. Entón, dende aquí traslado a total solidaridade do vicerreitorado para atender eses centros ou calquera situación que fose necesario. Si estamos a favor da centralización, lóxicamente, tanto no compra de material de oficina en xeral, capítulo 2 como capítulo 6, o que pasa que ahora mismo ainda non o podemos implementar. Vamos a ir indo de forma moi gradual. Vamos a ir de forma moi gradual, ir vindo como van evolucionando, vamos a partir de bens máis homoxéneos
e logo a partir de aí iremos ascendendo. Lóxicamente, todo ese aforro pódese trasladar a outras partidas nos cales os centros estén máis necesitados. O sea que, resumindo moito, seguiremos un enfoque contingencial e a medida que vaya pasando o nivel de execución, si é necesario, dentro do vicerrectorado intentaremos atender diferentes prioridades de gasto en diferentes centros. O de reducción de investimentos, se non hai obra nova, eu penso que é unha decisión moi importante os investimentos e agora mesmo penso que a prioridade debería ser máis poñer en valor o que temos que dedicarnos a facer máis obra, entendo eu, se además temos un contexto orzamentario deficitario. No 2015 o problema é que aínda está pendente de realizar a liquidación do ano 2015. Entón, están neso, os servicios de contabilidade están neso, veño falar de arriba co xefe de contabilidade e efectivamente están en proceso de liquidación do 2015, por eso agora non podo dar unha resposta ás preguntas que me facían en torno ao que é a concreción máis detallada deses remanentes no exercicio 2015. Non podemos, coa información que dispoñemos actualmente, non podo dar unha resposta. A taxa de reposición xa explicamos, de verdade, miñas disculpas, e grazas pola intervención do profesor Casteleiro, moitas gracias. Si o claustro debería reunirse máis, por suposto que o equipo do goberno está a petición, as peticións que fagan desde o claustro, lóxicamente. Estamos para servir o que propoña o claustro en conxunto, lóxicamente, eso sería así. Neste claustro teñense que levar liñas generalistas, pero esa é a idea. É dicir, non é o primeiro paso. O primeiro paso é facer as liñas generalistas, logo faise o anteproxecto, logo preséntase o proxecto e ratifícase ou non no Consello Social, pero ese é un pouco o proceso. Hoxe limiteime ás liñas xerais, únicamente. Recuperamos o IBE, foi unha gran noticia, tanto para o orzamento como para os ingresos, por liquidez, van nos dar máis liquidez, e se iso é así, é moi probable que obtengamos máis recursos dende o 2011 ou 2015. O sea, foi unha moi boa noticia. Falarei co Consello Social porque sou moi sensible con estes temas e se hai alumnos que realmente queren estudiar e teñen capacidade, por suposto, que estamos ao servizo da persoa e, por tanto, dese alumno, dese talento, para que dende o Consello Social tamén se poida tomar iniciativas de apoio. Creo que xa vou rematando e temos o problema de infraestructura, xa o dixen antes, de ciencias, xa me comentaron isto, xa o puxen de manifesto, teño o equipo de Servicio de Arquitectura Urbanismo que vai mirar outra vez o tema para ver os riscos potenciais desa averías que me dixo. Moitas grazas, van volver a mirar. E moitas gracias, Anxo, como sempre, brilante as súas intervencións. E, bueno, ao marxe de que participoi no seu equipo de canal, pois o que podo falar é do ben que agora mesmo está funcionando o Centro da Facultade de Economía e Empresa e que se estamos nun momento de seguir en presuposto economía de guerra ou podemos ter unha esperanza de crecer, hai esa esperanza de crecer. Pero vai depender de todos. Vai depender de todos. E, bueno, moitas grazas. Pido disculpas polo tempo que me tomei. Non o podo evitar. Bueno, moitas grazas. E moitas grazas por todo. Eu simplemente para rematar a brillante exposición tanto na primeira fase como na segunda, nós o que pretendíamos era, como equipo de goberno, presentar a este claustro para que tuvera perfecto coñecemento da situación desde o punto de vista do plano de financiamento, da situación real, directa, de como está o plan de financiamento e como afecta a Universidade da Coruña, non no sentido de pesimismo, sino no sentido de que sepamos claramente que temos que facer e que nos poñamos a traballar todos conxuntamente para mellorar esa situación. Está claro que en este momento temos un marco que está incluído, cuantificado en millóns de euros e cuantificado en unha serie de formas de reparto.
desde o minuto 1 este equipo de goberno, igual que sucedía no anterior equipo de goberno, pero lamentablemente hasta que o anterior equipo de goberno non rematou a súa período de xestión, non se dispoñían de cifras firmes e seguras, porque esta é a primeira vez que temos uns datos con reparto de presuposto antes de iniciar o ano económico, quero recordar, é dicir, o anterior equipo de goberno traballaba sempre con previsións que non se pechaban hasta o mes de novembro de cada ano académico, o cal é dificilísimo poder traballar, por lo tanto, mérito do anterior equipo de goberno, e nomeadamente da responsable de asuntos económicos daquele equipo de goberno, que rompeu o peito para traballar e para manter a universidade en a situación na que estamos. En situación moi complexa e moi complicada. E quero recordar que, como se fixo mención a situación do ano pasado, a situación económica do ano pasado é unha situación de liquidez orzamentaria. Liquidez orzamentaria que, en base á actuación do equipo de goberno, non comprendida por moita parte da comunidade universitaria, nos permitiu rematar o ano económico e, como decía o vicerrector, que están en este momento finalizando a liquidación do ano 2015, pois o remanente que faltaba por abonar en decembro do 2015 é menor, por os datos que nos están dando, do que faltaba por abonar no 2014. En este momento están abonados absolutamente todos os compromisos do ano 2015. Por lo tanto, a situación económica da universidade, gracias ás actuacións do anterior equipo de goberno, está perfectamente saneada e perfectamente desenvolvida. Pero agora temos un novo plan. Agora temos un novo escenario. Por primeira vez, partimos de un presuposto en donde sabemos como é o reparto dese ano, como van a ser os indicadores do reparto do ano que ven, e aí nos temos que poñer a traballar. E como decía o vicerrector, isto é unha cuestión, como se pode ver nos indicadores, que non é unha acción só do equipo de goberno. Todos temos que empezar a traballar para conseguir mellores os indicadores, para conseguir a mellora da financiación. O equipo de goberno que vai a facer, que é o que está facendo desde o momento 1, empezar a negociar dentro do sistema universitario de Galicia para mellorar as situacións do plan. O propio plan prevé a existencia dunha comisión de seguimento. En esa comisión de seguimento traballaremos coas outras universidades. Pero, repito, é moi complexo, porque ao final é suma cero. O que gane a Universidade A se lle saca necesariamente a Universidade B ou C, porque é o sistema de funcionamento do plan. E, por lo tanto, temos que actuar con inteligencia. E temos que tamén ser capaces de valorar o que temos na Universidade da Coruña. Xa creo que chega o momento de que todos axudemos a que esa marca Universidade da Coruña sea realmente, porque todos dentro da Universidade da Coruña nos sentimos orgullosos da nosa universidade. Por suposto que hai dificultades, por suposto que hai problemas económicos, pero habrá que ver para o alrededor. Moitísimos problemas peores hai en outras universidades. Se comentaba aquí a construción da nova Facultade de Medicina. Sí, se firmou o convenio para a creación dunha Facultade de Medicina con presuposto da Xunta, pero sin data. É dicir, non se sabe cando van a poñer en riba da mesa os 5 millóns. Por lo tanto, deixémonos de ver unha situación A ou B. Nós, na Universidade da Coruña, traballamos para manter a universidade funcionando con dificultades. O equipo de goberno asumiu prácticamente todas as restriccións nos capítulos centralizados, intentando defender os centros, e o fixemos sin facer tirar do que nos pedían continuamente que fixeron e que fixeron outras universidades, que baixar capítulo 1. Nos negamos, e nos creemos que eso é unha aposta polo talento. Por certo, o indicador de talento valora que un RC el Abad Gran, o máximo de todos, valen 40 puntos, e un FPI vale 1 punto. Que talento estamos captando? Que talento? Si os RCs xa están dentro das universidades. Estamos potenciando con esos indicadores a captación de novos xóvenes e a promoción deses novos xóvenes, ou estamos
poñendo prácticamente o 20% do plan de financiamento en 5 persoas que hai no sistema universitario de Galicia. Porque eso é a realidade. Hai 5 RCs en todo o sistema universitario de Galicia. Si queremos que entremos en unha dinámica de empezar a fichar xente como se está facendo por outras universidades, a facemos. Nos, este equipo de goberno, non o fará. Este equipo de goberno ten claro as súas prioridades. É defender a plantilla que temos, mellorar as condicións desa plantilla, tanto de PDI como de PAS, e loitar para que eso poda ser que o que levamos feito durante todo o tempo. Por lo tanto, a situación, o que queremos expresar é que a situación é esa, e agora todos temos que traballar. Nos os primeiros. En que tenemos que traballar nós? Pois en conseguir convencer a Xunta de Galicia, e o estamos intentando, e o estamos medio logrando, de que este plan de financiamento non funciona. Hai que modificar a forma de reparto dentro do plan. Por qué? Porque un dos objetivos era a eficiencia e a suficiencia económica e non o cumple. Por lo tanto, temos que traballar, como decía o vicerrector, colaborativamente. E tamén quero recordar unha cuestión. Por suposto que nós podíamos votar negativamente o plan de financiamento, pero ese voto negativo era no Consello Galego de Universidades, que emitía un informe non vinculante e donde estaríamos claramente en minoría. Por lo tanto, o plan de financiamento o aproba a Xunta de Galicia. Simplemente ten un informe. E o propio plan de financiamento establece que despois poderíamos nós decir non firmamos o convenio, unha vez establecido o reparto, que repito, que nos enteramos o 4 de decembro do reparto que se facía. Podíamos decir non firmamos, sí, pero o propio plan dice que se non firmas o convenio, o único que te ingresa mensualizado a partir do ano é o fondo estrutural, que son 50 millóns de euros. Por lo tanto, non había posibilidad. Que posibilidad temos? O que estamos dicindo. Na primeira reunión do Consello Galego de Universidades, este rector solicitou a apertura inmediata da comisión de seguimento do plan. E este rector xa está falando coas outras universidades, xa está falando coa Consellería de Educación e coa Consellería de Facenda para facerlle ver que isto temos que modificarlo e cambiarlo. Por lo tanto, aí sí que pido que, como institución, todos tiremos polo mismo lado. Porque de nós depende que tiremos para adiante. E, sobre todo, ser os primeiros que defendamos o orgullo de ser da Universidade da Coruña. Porque eu vexo por aí moita situación, temos universidades con 90 millóns de euros en débeda, que non reparten dinero de investigación, que non reparten diñeiro aos centros para gastos de folios e de materiais. Esa é a situación que temos no sistema universitario de Galicia. Nós procuraremos non chegar a esa situación. Traballaremos para que os centros dispoñan, pero desde a máxima transparencia. Nós sempre vamos a poñer en riba da mesa cal é a situación e alternativas, solucións e como podemos avanzar. Pola miña banda, nada máis. Agora, señor secretario, temos que ordenar... Vamos a la votación. Tedes... todos e todas, 3 papeletas. ¿Qué? Bueno, o código de votación negativo, o vermello, positivo o verde e abstención o amarelo. Vais a poñer aí. Bueno, sí, agora xa se vai poñer. Bueno, van a poñer aí. De todas formas, podemos comezar a votación. Entón, comezaremos polos votos a favor das liñas orzamentais que presentou o... Que? O verde. O verde. Bueno, votos a favor... Verde. Papeleta verde. Esperade.
votos a favor, votos en contra, papeleta vermella. Y tres aquí. Ah, perdón. 15, 16, 17, 18. 18 votos en contra e abstención amarela. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 abstencións. Desde aquí la queda aprobadas as liñas con 75. 15. 18. Moi ben, pasamos entón ao último punto de orden do día, o penúltimo punto de orden do día, que é a memoria do valedor. Entón, pedimos ao valedor que suba. Bueno, pues vamos a verlo. Ben, vou a tratar de facer unha exposición pois breve para compensar un poquinho tempos, aínda que ca mesma ilusión, tenacidade, ou eso pretendo polo menos, mesmo mantendo o nivel de utopía, a pesar dos 5 anos que xa levo, que o vicerrector que me precedeu, non? Penso que o traballo, a tenacidade, a ilusión e todo eso é importante en cada un dos que estemos a participar en órganos diversos na universidade para que a universidade vaya arriba realmente, non? As ganas de traballar, a ilusión é realmente moi importante e o debate tamén, é dicir, tamén me sumo a esas peticións que hai de que realmente o claustro se poida reunir pois en máis ocasións para debater, non? Para debater abertamente entre compañeiros, porque dai sempre se sacan conclusións que melloran, que nos sirven para mellorar todos, non? Bueno, en relación para tratar de ser, vamos a ver, en relación con esto, no, por aquí. Bueno, a memoria que presenta é a memoria do ano 2014-2015, normalmente se presentaba a 1 de decembro, non? Entón, estou falando de 2014 e 2015, donde sí había un 10% de taxa de reposición, e iso o adianto xa porque veremos que este ano probablemente tivera certa influencia tamén en elo, veremos que este ano a porcentaxe de casos que se diron entre o profesorado subiu bastante en relación con todos os anos precedentes nos que eu estive ocupando o cargo de valedor, non? Probablemente algo tivera que ver, non? Na situación de que a anguria de poder permanecer, de poder consolidarse en un posto de traballo para o que un está traballando e que un pensa que vai a poder chegar a ele e logo se pode atopar con dificultades, eso xera malestar, xera problemas, nos POD xera moitas cousas, non? Bueno, o número de consultas obedes aí, 107, o número de queixas 43 e o número total de casos son 150. Bueno, ás veces non quer dicir que simplemente haxa 150 persoas que acoden, a veces acoden en días sucesivos por unha mesma cuestión, varios se xuntan nun mesmo caso, non? Porque realmente o que importa é o caso, a situación de conflito e non cantos hai, cantas persoas están participando en el, non? Ben, isto simplemente vedes que está na memoria, está organizado como sempre, se mencionan as consultas que houbo, no temo con que as houbo, simplemente se fai unha mención delas, ainda que a veces hai consultas que realmente leva bastante máis tempo resolvelas que certos casos, porque a veces son consultas con unha certa complexidade que levan a interpretacións diversas, pero aquí simplemente, para non estenderme excesivamente na memoria, pois simplemente se di sobre a temática sobre a que versa, non? As queixas se organizan, simplemente para que se vexa como é a organización, se organizan pois cun número consecutivo, como sempre, e onde se pon a data en que se presenta a queixa ou reclamación, a data en que se inicia o intento de resolvela e a data en que remata, non?
temos unha distribución aquí de casos por colectivo onde se ve que... Perdón, vou a ver se... Ben, onde se ve a porcentaxe de consultas e queixas, é dicir, do conxunto de casos por colectivos, non? Un 76% dos estudantes é probablemente mesmo baixo se temos en conta que os estudantes en número representan moitísimo máis que todo o demais, non? Por campus, máis ou menos como todos os anos, unha porcentaxe que máis ou menos tamén reflicte, non se ve ninguna tendencia especial, tamén reflicte máis ou menos a cantidade de personal e de alumnos que hai en ambos campos, non? En canto ás consultas por colectivo, pois simplemente temos aquí unha serie de... O sea, a porcentaxe tamén que representan, no caso dos estudantes e do PDI. O PDI aquí pois ten realmente unha participación non moi elevada en relación con outros anos, pero sí que se disparan as queixas. E probablemente non é fácil buscar unhas razóns do porqué, non? Pero probablemente esta situación que se está a vivir realmente de miseria orzamentaria, é dicir, pensando no que debería ser unha universidade, non? Porque ao final temos que ir zanxando todo, cifrando todo, é dicir, a min gustaríame que cada quen pudera organizar a súa materia como quixera, por exemplo. Pero non hai máis remedio que restringir, non hai máis remedio que acotar, non hai máis remedio, entón hai xente que di, a miña liberdade de cátedra onde vai? Bueno, pois é que non dá para máis, porque senón habería que multiplicar a plantilla de profesorado e con unha taxa de un 10% absolutamente imposible, non? Xa digo, estou mostrando rapidamente como fago todos os anos, mantendo a mesma estrutura, ainda que hai xente que se incorporou ao claustro por primeira vez este ano, unha tendencia que desde o primeiro ano, desde a primeira memoria que fixen, se ven mantendo exactamente igual, é dicir, como un colectivo de mulleres máis reflexivos e un colectivo de homes máis espontáneos, por así decirlo, non? Falando brutamente, non? Ben, o que sí, me pararei un poquinho máis, ainda que non sea moito, non? Me pararei un poquinho máis aquí xa na distribución de casos por área temática, non? Un pouco por tipoloxía, non? Entón, se vemos tanto en consultas como en queixas, se sumamos en ambos casos, vemos que temos, por un lado, os exames e os criterios de avaliación, que acumula, creo que son 30 consultas e autoqueixas, 38 casos en total, e en segundo lugar está o acceso, tasas e xestión académica, non? Moitas das cuestións que pode haber en relación cas taxas ou con todo eso, en relación cos exames, son cuestións xerais que non vale a pena nin que menciona, é dicir, e que acaparan a maior parte dos casos, non? Entón, simplemente vou mencionar 3 ou 4 de cada para que todos vexamos que hai algúns temas que solamente a unhos cantos porque se lle deron, porque se lle presentaron, viron que o sabía, pero que realmente descoñece o resto da comunidade universitaria, non? Pero que están aí, ainda que sea minoritariamente, ainda que sea que de momento non me afectaron, pero me poden afectar mañán ou pasado mañán, e isto podría valer para calquera alumno, profesor ou órgano de goberno que estuvera un poquinho preparado. Hai casos que son como un pouco máis singulares e que convén, xa digo, destaco uns cuantos nada máis, porque sí que hai máis, non? O que procura que na memoria, sobre todo, este tipo de casos onde hai que traballalos moito e hai que dar unha opinión, errada ou non, pero está explícitamente recollida aquí, sirvan para que a xente bote manda a memoria e pode dicir, a ver, isto tratouse en algún momento, como se tratou, non? E ao mellor lle sirve como elemento de reflexión, non? Entón, en canto aos exames e criterios de avaliación, por exemplo, pensade que houve un caso donde, non digo de que lado este a razón ou non, non? Un caso complexo, sin máis, non? Do que intervín nunha primeira fase, despois deixei de intervir. E que o asunto, e xa non entro máis alá, porque ademais é unha resolución rectoral, e, por suposto, non podo entrar con ela, ao final, unha vez producido unha resolución rectoral, non podo entrar no caso en sí, pero o asunto era a supeditación entre disciplinas, entre 3 disciplinas, nun proceso de avaliación, mesmo tratándose de disciplinas que estaban en materias distintas e en 2 módulos distintos. Había unha supeditación, se pode pensar que é correcta, que non, que sí, que non. A miña opinión que está expresada no caso, creo que, bueno, se ve na memoria e logo, de todas formas, o comentarei, se non, non? É dicir, hai unha reflexión ao respecto, de que lado está a razón, non. A mí me gustaría, en todo caso, que
as decisións que se tomen sobre aspectos complexos se analicen moi a fondo, moito máis a fondo, non? Que unha decisión e pensando que realmente pode ser unha persoa afectada, pero realmente non é unha. Pode ser todo un centro, e ainda que fora unha. Ben, outro aspecto, por exemplo, que en cuestión de exames e criterios de avaliación podemos mencionar é a posibilidade ou non do profesorado, algún profesorado sabe, pero non todo, e moito menos, incluso cargos directivos, a posibilidade de reclamar eles cando consideran que se lle modificou unha nota pola comisión académica ou docente e se sinten agraviados, din, me están dicindo que prevariquei, me están... Entón, pensan que teñen dereito a recurrir eles directamente, non? E non entenden que realmente non son parte interesada. Bueno, pois, houve un caso destos, está tratado tamén aquí na memoria de avaliación, e tamén puxen extensamente o tratamento, porque é un tema que temos tratado entre defensores universitarios, hai unha serie de argumentacións, bueno, que pode servir para cando alguén lle ocurra pensar cal é a reflexión, é dicir, en dereito non se pode, pero máis alá de citar un artigo do dereito, convén tamén explicar un poquinho por qué, non? A quen non lle ocurriu non sabe nin que existe, e a quen lle ocurre pensa, me vou a defender rapidamente, como pode ser que lle den a razón ao alumno e non a min? Bueno, lle dou outro órgano que é o que en ese momento actúa. A reflexión está aí ao respecto, non? Logo, hai varios casos onde se ve que hai unha falla de concreción e de flexibilidade nas guías docentes, pensando sobre todo no proceso de avaliación e especialmente na segunda oportunidade, non? A normativa, digamos, conduce, non obliga, pero casi, está ben se todos fóramos honestos e decentes e gastáramos o tempo en aquilo por que nos pagan a traballar. Sería suficiente, pero a mellor hai que ir un pouco máis alá. A que me estou a referir? Bueno, hai que poñer, na medida en que sea posible, un sistema de avaliación que te permita aproveitar a segunda oportunidade. Na medida en que sea posible. Estade seguros que casi sempre o é. Pensade que hoxe en día xa non hai aquilo de estudas ou traballas. Hai moita xente que pretende estudar e traballar e non pode estudar porque simplemente non estamos posibilitándolle, non? Aquelo que ten dereito, aquelo o que ten dereito. Me diredes, bueno, que hai materias que é moi difícil e tal, e entón, onde queda Bolonia? Si mirades, calquera de vos, a normativa da UPM, estou falando da UPM, precisamente porque ten carreiras profesionalizantes, a Universidade Politécnica de Madrid, que non carece de prestixio, cando un alumno se matricula en calquera materia, de entrada se mete en avaliación continua, pero ten 2 semanas para decir non, eu quero ir ao final e que me examine un tribunal. Entón, salvo excepcións que as teñen que xustificar moi marcadas, esa persoa ten dereito a unha avaliación global. Opta, non anda interrumpindo polo medio. Opta. Se non opta e polo medio hai unha causa sobrevida grave, se pode analizar e se pode permitir tamén que vaya ao final, a avaliación final. Estou falando da Universidade Politécnica de Madrid, que é dicir, sí que é casi sempre posible dar unha alternativa para aquel que non pode estudar continuamente, non pode estar atendendo un estudo continuo na universidade. Só a utilizará, evidentemente, na medida en que o necesite, porque senón se halle máis cómodo unha asistencia a clase, unha avaliación continua e todo eso. Sin rebaixar en absoluto, por suposto, sin regalar nada, sin rebaixar o nivel de exigencia. Sí que hai alternativas. Como moitos profesores podemos ser moi cómodos e dicir, bueno, se non asisto tanto por cento de clase xa está eliminado e na segunda oportunidade ni lle dou. Bueno, hai que poñer coto a eso, de alguna maneira. É dicir, hai unha obligación da universidade de permitir, non é que haxa unha obligación da universidade, hai un dereito daqueles que queren estudar de compatibilizar os seus estudos con outras cuestións, cuidado dun familiar, traballo, etc. E a universidade ten que permitirlo na medida en que sea posible. Pois si é posible na inmensa maioría dos casos. E como é posible na inmensa maioría dos casos, haberá que tratar de implementarlo, non? E de facer implementar aquel que non o queira facer, non? Xa digo, son pequenas cuestións. En canto a acceso, taxas e xestión académica. Bueno, non temos, tampouco ten Vigo, tampouco teñen moitas universidades aínda, non estou dicindo que isto sea unha catástrofe, ni moitísimo menos, e máis adianto
levo 5 anos movéndome por aí e penso que a Universidade da Coruña, en canto a contemplar aspectos que van salindo por aí a recolleros en canto a normativas, bueno, estamos da mira para arriba, por así decirlo, non? Porque nos reunimos para falar moitas cousas, non? De moitos aspectos. Pero compre sinalar aquelo que é mellorable simplemente para melloralo, non? Bueno, sigue sen haber, isto tamén depende moito da ciuga, é dicir, sigue sen haber un acceso para maiores de 40 anos. Nos podemos con, digamos, con experiencia laboral e profesional, como está contemplado, e porque as universidades deberían reservar unha porcentaxe mínima, non? Entón, a mí hai xente que me dice, oye, e cando se fai eso? Bueno, pois, ao final, ao mellor, cando fai, ten 45 anos e se entra por la vía do 45, non de 40. Entendo, e dicir, non estou criticando que non se pode ir a marcha forzada seguindo todos os cambios que se presentan moitas veces na universidade, algo, e a máis cun personal moi restringido, non? Pero na medida en que se poida, bueno, son aspectos que están aí. Esta é unha cuestión non fundamental, non? Pero bueno. Hai problemas. Houve, por exemplo, un problema derivado da configuración dun plan de estudios. Nos pode pasar a todos e calquera plan de estudios. Pero pensade na cuestión, cando se fagan novos planes de estudos ou cando se reformen. A inmensa maioría deles, polo menos a mí non me chegou ningún outro caso, pero si un plan de estudos que está en 2 centros, que ocorre que para matricularse no último curso, aínda que teñas todas as materias aprobadas, aínda que sexas un alumno de todas matrículas, e que teñas unha bolsa, porque tes carencias económicas, resulta que chega ao comezo da matrícula e non te podes matricular de todo, porque mentre non remates unhas determinadas clínicas que rematan no primeiro cuatrimestre, non te podes matricular no practicum, porque na memoria verificada non está previsto. Non está previsto, está prohibido, por así decirlo, non? Ou se pode interpretar que está prohibido. Hai interpretación, pero bueno, se se interpreta así, ese alumno como solicita unha bolsa? Que dificultades ten? O Ministerio, a máis mínima, denega, non? Ponte a xustificar, que dicir, ben, é unha cuestión puntual, pero me refiro que vexades que hai cuestións puntuais, diversas, que ao mellor ni se nos ocurren, pero o coñecelas pode axudar a evitar que no futuro se cometan erros dese estilo, non? Ben, a veces hai erros na formalización de matrícula, o cual é normal, o sea, pode haber un erro de vez en cuando por aquí, un alumno que se matricula non funciona o programa informático, tal, ao final se cola, e cando lle comunican, pois, bueno, pois é o mellor xaneiro, non? Ben, hai... Despois, ao mellor, o que pasa é que cando lle comunican, lle dicen, non, mira, ti tes que matricularte primeiro desto, porque a normativa de permanencia te obliga, non? E entón tes que deixar isto que xa fixeches, porque a normativa de permanencia non che permite matricularte desto se non está matriculado de todo o anterior. É que non foi problema meu. Bueno, que quero dicir con isto? Ben, a normativa de permanencia, a daqui non é das máis duras, non? Pero filosofando, desde o punto de vista de que estamos na universidade, a normativa de permanencia teñen un sentido determinado, evidentemente ninguén se pode eternizar na universidade, non? Porque se están consumindo fondos públicos, pero penso que unha flexibilidade, é dicir, que a xente poida, na medida posible, coller os seus camiños, sabe que se esnafra paga máis na seguinte matrícula e logo paga máis na outra, é dicir, igual é unha cuestión, a normativa de permanencia depende do Consello Social, non depende da propia universidade, non? E que poida ter influencia en elo, non? Pero quero dicir que unha persoa se atopa con algo moi rígido que a universidade ten que cumplir, pero que realmente sería necesario. É dicir, cando hai que marcar un camiño, como decía antes, porque non hai máis remedio, non podemos deixar libremente que un dé o 100% de prácticas ou o 100% de teoría, porque hai un POD detrás, hai que encaixar cifras e non se pode repoñer personal hasta o infinito, en este caso hasta menos infinito prácticamente. Bueno, naquelo en que se poida ser flexible, penso que como universidade deberíamos serlo, non? Bueno, outra cuestión que utilizo de maneira xeral, non menciono nin o centro nin a titulación, porque é o de menos. En algúns casos, a actualización de páxinas web poden levar a situacións moi dramáticas. Pensade que había unha titulación de mestrado onde a información da páxina web
era errada, era errada. Unos anos atrás sí que funcionaba así. Se non a repós convenientemente, os alumnos esperan a matricularse en ela e cando se queren matricular ela, non, é que isto pensei que eu podía facer ao longo do curso. Iso non se pode. E onde está? Ben, esa mesma página web, ao mellor ten un acceso por determinadas titulacións. Unha delas xa non existe na práctica. Vale, hai que sacala de aí. Porque alguén, se se matricula, no momento que se matricula, igual lle detectan o erro e o excluen. Pero se non lle detectan, dirá, bueno, non se pode esperar. Chega o primeiro día, vai matricular. Non, usted non pode. Por que? Porque vende tal titulación. Sí, pero eu estou na lista de admitidos. Sí, pero eu... Entón, se arranxa a página web, o mellor costou traballo que se arranxara, que debíamos ir un pouquinho máis dirixentes, sobre todo cando os propios administrativos se advirten, oye, que están chegando moitas queixas en este sentido, ano tras ano, que están chegando moitas queixas. Cambia dúas frases, non? Bueno, pois probablemente, e iso ocorreu no centro que máis casos ten, probablemente ese centro que máis casos ten baixe moito no número de casos. É dicir, ter máis casos, menos casos, non ten sentido. A página web non era o centro que asistenaba directamente, que era un mestrado en concreto, non? Pero quero dicir que hai cousas que con pouco traballo arranxan moito, non? E que tampouco se necesita eso, ter unha gran disponibilidade para facelo, non? E se está aí, se supón que estáse para facelo, sobre todo cando che denuncian o tema, cando che poñen no teu coñecemento, non? E para que vexades tamén un último aspecto, e depois xa imos moi rápido, porque non me quero estender máis, pensade, por exemplo, houve un caso que me chega un alumno de Ferrol, e a primeira vez que me enteraba que había un plan de estudios de grao en extinción. Tamén hai na Universidade de Santiago. Empeza a ver algúns grados en extinción. E me chega un alumno e me di, que pasada, me cobran as asignaturas das que xa non teño docencia como se a tivera. E eu de entrada digo, home, pareceme que non, espera que miro. Miro o decreto de taxas da Xunta, que a Xunta quen o fixa, e resulta que na frase que había todos os anos previos lle engade 4 palabras, que son as seguintes, e veredes o chocante que resulta, non? Evidentemente, puxen o caso un coñecemento do antigo valedor do pobo, e o repetín a seguinte valedor do pobo, a ver se fai algo, non? A ver se pode facer algo. Pon o seguinte, no caso das materias do plan de estudos con dereito a exame, pero nos cales non se imparte xa docencia, antes poñía abogarase a cantidade de 20 euros por disciplina, e agora pon no medio, nos que nos imparte esa docencia, coma, excepto nas ensinanzas adaptadas ao Espacio Europeo de Educación Superior, coma, abogarase a cantidade de 20 euros por disciplina. É dicir, se ti faz un grado e non te imparten docencia, a ti che cobran como se te impartiran. Hai cousas que desde unha defensoría universitaria chocan, non? Cando chegan a elas. A quen lle pode afectar a 2, 3, 4? Pero que xa non é a afectación de 2, 3, 4 persoas, non? Que aparte de que digan, bueno, entrei nun grado que xa o extinguen, non? Xa simplemente eso, non? É que realmente, cando se fai, imagino que porque iso é adrede, incorporado adrede, non é unha omisión, non? Cando se mete ese pequeno detalle para gañar 4 cadelas máis, que non podría facerse cando se manexan cifras como as que nos ven falar o noso compañero Domingo, non? É dicir, ben, podía, como valedor universitario da Universidade da Coruña, sabendo que eso non depende da Universidade da Coruña, eu podía quedarme calado. Pero, lóxicamente, para eso temos un convenio e que promovimos entre os defensores universitarios e o valedor do pobo, para, por lo menos, trasladarlle, mire, isto é cousa da Consellería, pero clamo a CEU, non? Sí, ou aparentemente sí. A mí tamén é aparentemente sí, porque ao mellor me dá unha razón. De momento, ninguén me deu, non? Bueno, simplemente, xa digo, a modo de exemplos, e para decir, bueno, vamos a continuar e logo ao final, si que rematarei. Bueno, aquí tedes, é unha distribución por centros, o azul son consultas e o vermello pois son queixas, non? A parte de que, por exemplo, no propio centro, xa comentei antes, aproveitando o exemplo, no centro que ten máis casos este ano, que tamén os tiña o ano pasado, pensade tamén, e non quero polarizar en ninguén, por suposto non vou dicir nome de personas, pero pensade da existencia do que, aprendindo unha colega psicóloga da Universidade do País Vasco, que é un nome que non coíra, seguramente posto de vos sí, existen persoas que se chaman querulantes, non? Que se querellan impetuosamente. Poden estar en diversos centros. Se caen nun, ese centro dirá, cando salga inográfico, bueno,
se pode ter un número de casos elevados e o centro non ter por que funcionar mal ou ben. O centro pode ter, como en este caso, numerosas titulacións de grado, un mestrado de moitos centros de alumnos e numerosos alumnos, non? Quer dizer que non é... Eso o poño... Ademais, recordo cando pasaba alguén me dixo, bueno, claro, esas cifras son relativas. Bueno, pois este ano procurei recoller na propia memoria, poñer abaixo cando explico que os centros depende, poden ter máis alumnos, menos alumnos, ter grados, mestrados, todo eso, para que estas cousas, estos gráficos, se miren simplemente de pasada, así por riba un pouquiño, puxen abaixo tamén que na memoria do rector, un enlace que na memoria do rector do ano 2014 se pode ver a diversidade que hai nos centros, non? Para que non... Bueno, e estes son os casos pois, agrupados cando son directamente relacionados cunha vicerreitoría ou cun servicio que está baixo a dependencia dunha determinada vicerreitoría. Lóxicamente, se estamos en cuestións de criterios de avaliación, de exames, consultas, pois, moitas veces hai cuestións que van directamente, que me chegan directamente da vicerreitoría, e a vicerreitoría que máis casos tú, pois é a vicerreitoría que antes era títulos, calidade e novas tecnoloxías, non? Antes 2014. Este é o número de consultas e de queixas simplemente que houve ao longo do ano. Este é o tempo de resolución que máis ou menos o mantemos, a pesar de que houve unha certa suba. Bueno, pues tamén levamos un pouquiño máis de tempo, temos un pouquiño máis de experiencia, coñecemos un pouquiño máis as normativas, un pouco máis de memoria, e entón, pois, procuramos resolver o antes posible, non? Normalmente, cando se pasa de 3 meses, que é algo que no regulamento do valedor debe resolverse antes de 3 meses, é porque o valedor está esperando. E a veces hai un feedback, está esperando informes, está esperando, e non depende del pode premiar, pero ao mellor ese informe logo xenera outro, é dicir, cando realmente, nese 5% é que realmente non se pudo, porque son casos complexos que van e que veñen, que van e que veñen, non? Algúns van e veñen demasiado, é dicir, e moitas veces percibo, ou polo menos unhas cuantas veces, non? Percibo que non hai unha relación directa entre a duración do caso e unha resolución que a mí me pareza, que me pode equivocar, a máis axeitada. Moitas veces hai unha relación inversa. Parece que se maría unha píldora que eu vexo que non debería tomarse, pero alguén ao mellor acaba tragándose, non? Falando metafóricamente e, bueno, falando así un poquinho abertamente tamén, non? Somos compañeros, creo que se pode falar así. Non estou sinalando a ninguén, pero que me gustaría, bueno, en algúns casos, ou resolver antes, porque se ao final unha persoa sinte que lle resolven negativamente, pero lle motivan a situación, polo menos pode dicir, oye, pois pode ter razón, pode non tela. Bueno, vale, pero unhas motivacións reais, unhas resolucións áxiles, pero sobre todo ben motivadas, bueno, é dicir, o criterio pode ser distinto, pero cando si ademais se tarda moitísimo e ao final, claro, igual non era moi fácil motivar e ao final a motivación é mínima, bueno, será legal, pero a mí me chirría moitas veces. Bueno, isto aquí é que vedes como vai ao longo destos anos, porque é un gráfico que estou sempre metendo ao final para que se vexa como vai evolucionando, non? Vai aumentando nos sectores, digamos, onde hai maior número de queixas e consultas, que é o alumnado e o profesorado, e no profesorado, pois en este caso, destacouse máis, non? Probablemente, entre outras cosas, pola razón que dixen ao comezar a exposición. Bueno, en estos casos de aquí en concreto hai recomendacións do valedor, non? Que é o que me parece que logo, se este de acordo con elas ou non, como mínimo hai un traballo e unha reflexión en riba, o que se pode coincidir ou non, é que penso que poden axudar en casos semellantes a xente, non? Entón, indo precisamente en esa páxina onde se pon esos números, se poden ver esos casos que ao mellor nos sirven, en algún momento dado, a algún de nós, para ver como se actuaría, como se podería ou como se debería actuar. Ben, os obxectivos, como vedes, continuar tratando de dar rápida resposta, motivada resposta, dicir, levo 5 anos pero non perdín a ilusión, son bastante tenaz, e entón procurarei seguir, se me metín, se non tería recuncado, duvidei no para recuncar ou non na segunda volta, o fixen, entón sigo ca mesma ilusión e ca mesma dedicación, entón continuará a dar resposta áxil e motivada e o mellor que sepa facer no mellor tempo posible, non? Intensificar a colaboración cos órganos de goberno.
que a tiven e a seguirei tendo. É dicir, cada vez vou tendo máis experiencia, cada vez vou coñecendo máis normativas de cousas moi diversas por aí adiante, e a mí non me custa ningún traballo, se as coñezo ou se as traballei, que hai temas que traballo dentro da CEDU, poñer a disposición do equipo de goberno para que, se o estimo oportuno, utilice algo deso para mellorar tamén a nosa normativa. E repito, non é que haxa que levantala de cero, está por riba da media globalmente falando do que me atopo en todas as universidades do Estado cos que colaboro. Pero sempre moi mellorable, non? Bueno, o que me preocupaba antes, non? Tratar de velar, polo menos, polas que as resolucións que se den sean áxiles, tal, para evitar frustracións e para que realmente a xente se lle resolva o que realmente merece, que pode ser quitarlle a razón, pero decirlle motivadamente, non? E razonadamente, que vexe que hai un traballo detrás, unha motivación real detrás, non? Non quitarlo de enriba sin máis, non? E o que vou facer, nada, en breve, dentro de uns días, é contactar, porque a veces se a montaña non ven a Mahoma, terá que ir a unha montaña, bueno, pois contactar cos responsables, cos representantes do alumnado nos distintos centros, empezando por Ferrol, porque como está a parece máis olvidada, en todos os centros, para reunirme con todos eles, os que queiran asistir, e falar abertamente. Porque da mesma maneira tamén que percibo, desde o posto de valedor se perciben moitas cousas, da mesma maneira que percibo que hai centros que baixaron moito aparentemente a súa conflictividade, poden baixala ou non baixala. Se lle pode dar publicidade, hai centros que están encantados e que a veces me preguntan ou interactuamos de decir, ou baito a valedor, dicen directamente, e hai outros centros que si poden anular a figura do valedor o fan de bo grao, non? Entón, como ao mellor o 100% do gráfico, digamos, non é real, xa dixen para que hai moitos casos a que pode ser debido, cando hai poucos casos tamén pode ser debido a outras cousas. Entón, vou a ir aos centros, falar abertamente cos representantes, penso que na distancia corta non teño ningún problema coa xente nova para falar abertamente, empezo a ter unha certa experiencia e co ánimo de colaborar, non de sancionar a ninguén, ni de facer cousas raras, abrirme todavía máis, visibilizar máis a figura do valedor. Entón fareino por todos os centros e espero completalos ao longo deste curso. Bueno, penso que domingo estas cifras non lle quitarán moito desas cantidades de dinero que estamos a falar. En calquera caso, pensar ademais que rematei fai un par de meses e estuve un par de anos na comisión executiva da CEDU, non? E entón, pois, unhas cuantas reunións tivemos por aí adiante, non? Bueno, probablemente poida baixala máis, dicir, ao final, o que sobre é da universidade, dicir, eu seguirei en esta tónica, non? Cando empecé, tiña un presuposto de 7.500, me iban dicindo, cal é o teu? Lle baixaba 500, este ano mantiven o mesmo, precisamente por eso, por ano si pode baixo un pouco. Pero bueno, quer dicir que todos debíamos, en principio, eu evidentemente me reúno de vez en cuando con o Jimiro en Vigo, ou en Santiago con Miguel, ou cando guarden os regalos do povo. Bueno, non digo que, o sea, deben pasarse a dieta, non? Pero a mí non sei que me dá pasar ese tipo de dietas, non? Como se vou a Ferrol, que eu teño un suplemento, non teño necesidades, non estou dicindo que absoluto que quen pasa as dietas que é o que ten que facer, non? Pero, é dicir, que, bueno, en cosas menores tamén é cuestión de... Hai que colaborar un pouco todos en ese sentido, non? Cando son cuestións puntuais, se fora todas as semanas, evidentemente, non podo poñer, digamos, o meu horario para a universidade, non? Bueno, e o que vos puxe aquí ao final é precisamente para tratar de que o que fai o valedor poida ser utilizado pola xente dunha maneira máis fácil foi este ano, a ver se consigo pinchada por aquí, xa está posto na página web do valedor. O que fixemos foi en estas memorias, desde o momento en que cheguei eu, que nos primeiros meses eran do anterior valedor, pero foron na memoria, desde a primeira memoria que puxen en formato electrónico, o que fixemos agora foi as queixas, simplemente as queixas, agrupalas por área temática, de maneira que entrando na página do valedor, en memorias, onde aparecerá logo a memoria anual de setembro de 2014 a agosto de 2015, cando a maqueten, xa puxemos aquí abaixo
De maneira que o mellor pois teño un problema cas tasas, pero non sei, o mellor este tema foi tratado en algún momento. Bueno, vai a tasas e tal, pois hai un problema igual co meu. Aí resolveuse desta maneira. Aí falou co vicerrector X. Non abre. Penso que pode axudar e por iso o traballo para nós foi mínimo, foi simplemente fraccionar os casos que xa se utilizaron nas estatísticas ao longo destes anos. E entonces, bueno, pois aí aparecen os casos, ao mellor 10, 15, 20, 30, depende, non? No caso de exames, pois haberá máis, pero se repetirán tamén moitas situacións, pero habrá situacións singulares. E ao mellor, cando un lle ocurren, pois a ver se hai. E probablemente ao cabo de 5 anos pasara. Pero me sigue sorprendendo que todos os anos hai cousas novas, aspectos novos. Quer dicir que ao mellor tampouco atopades porque nunca me chegou. Xa para rematar, a CEDU é a Conferencia de Defensores das Universidades Españolas, na que eu estive, rematei fai pouco, un par de anos na Comisión Executiva, decidiu lanzar, moi impulsada, sobre todo, lo digo porque os de Dereito Penal seguramente a coñezades, unha revista que se chama Revista Rueda, Revista Universidade, Ética e Dereitos, adrede. Esperemos que abra, senón, polo menos, bueno, tedes aí o acceso marcado na propia memoria está marcado, non? O acceso, donde, bueno, fixemos un número 0, hai uns casos que leváramos na anterior, digamos, conferencia xeral de todos os anos, que temos un anual, non? A parte de outras parciais, temos un anual. Pois, algúns presentáramos unha serie de casos, eu reflexionara cun par de compañeiros de Extremadura e do País Vasco sobre resultados anómalos, causas, xestión, é dicir, metendo un poquinho todo aquel axente que pudera ter, de que maneira se podría poñer remedio, non? Ben, hai unha reflexión sobre eso. Hai xente que fala desde un punto de vista máis do dereito ou máis de filosofía do dereito ou, por exemplo, sobre o plaxio, as copias. Hai temas destos que nos preocupan aos defensores que, no fondo, preocupan a toda a universidade. No número 0 xa hai uns cuantos. No Comité de Honor pois se meteu a Federico Mallor Zaragoza e están metidos todos que foron presidentes da Conferencia de Defensores Universitarios e logo dentro do Comité de Redacción se meteron aqueles que tamén foron defensores universitarios, non só, pero prácticamente defensores universitarios, os máis singulares, xente que era máis participativa, non? E xente moi creativa, moitos deles, non? Entón, que dice que é un grupo de xente que está a dirección da revista a leva María Cale, que é catedrático de Dereito Penal, polo que me ten dito, é moi amiga de Patricia, que tamén é aquí de Dereito Penal, e é unha persoa encantadora, comprometida, moi válida, e ele é a directora da revista. Entón, é unha revista aberta, non solamente a publicar o que queren publicar os propios defensores universitarios. É unha revista electrónica, aberta, de acceso libre, a que calquera persoa interesada e coñecedora de temas que poden ser interesantes para a universidade. Nós tamén debatimos sobre o 3+2, por exemplo, non? E as súas influencias en aspectos, digamos, máis humanos, por así decirlo, non? Un pouco polarizado o debate, pero facemos debate dese estilo, non? Prácticamente todos os aspectos que se tocan por un equipo rectoral se tocan, sobre todo cando teñen unha vertente máis propia dos defensores universitarios. E aparece aí a nosa visión, ou a visión dos compañeiros, e en esta revista probablemente, que xa digo, ten o número 0, pronto será o número 1, e aí para diante arrancará, pois, bueno, se pode encontrar información que pode ser interesante, e a xente que queira publicar en ela se pode poñer en contacto directo con María Cale, e hai referees, evidentemente, non teñen por que ser artigos, como foi no meu caso e dos meus compañeros, eran reflexións, non é un artigo con bibliografía, é reflexións, digamos, da experiencia dunhos anos de 3 defensores universitarios. E dándolle voltas ao mellor un pouquiño a ver de que maneira se pode poñer remedio, non? É dicir, poden ser desde artigos con bibliografía todo ou non, é dicir, se poden mandar reflexións, artigos por parte de calquera membro, nos dixeron, oye, dade publicidade á revista, que se sepa que existe, pode ser interesante, a xente que queira, e poden mandar traballos relacionados con este ámbito. Non? Bueno, entón, con isto remato a miña intervención, que creo que xa me prolonguei un poquinho máis, e, por suposto, estou aberto a calquera
cuestión que se me quere pontexar. Moitas grazas. Habrá entón un turno de intervención. Se alguén quere... Andrés. Alguén máis? Alguén máis por aquí? Non? Teño Andrés de Blas, Alejandro Pazos, Andrade e Ana Iglesias. José Manuel Andrade e Ana Iglesias. Andrés de Blas. Como muy bien. Durante este año, como muy bien sabe el valedor, he seguido atentamente y detenidamente uno de los casos que se incluyen en su informe, referente a la reclamación de un alumno contra las calificaciones en las asignaturas asociadas al taller 5 de la Escuela Técnica Superior de Arquitectura. Aunque el valedor también sabe que, en mi opinión personal, no era la persona más adecuada para ocupar el puesto, especialmente por su cercanía al equipo de canal anterior, al equipo rectoral anterior. En este caso quiero expresarle personalmente y expresamente mi agradecimiento por su intervención en el caso. En mi opinión, la intervención ha sido irreprochable y se corresponde con lo que todos desearíamos y esperaríamos del valedor. De manera que, de alguna forma, esa intervención y digamos, la forma en la que ha presentado los casos y las cuestiones que de ese caso se desprenden durante su presentación me hacen cambiar en cierta medida de opinión, ¿no? De todas maneras, yo quiero hacer público ante este claustro de que de nada nos vale tener un órgano que vele por los derechos de todos los miembros de la comunidad universitaria si al final es la propia institución la que en sus resoluciones omite completamente los informes y las recomendaciones del valedor. El caso que menciono es un caso paradigmático de esta situación. Decía el valedor en su intervención que es importante que las resoluciones sean ágiles y bien motivadas para dar satisfacción a las reclamaciones de los diferentes miembros de la comunidad universitaria. Bueno, especialmente esa motivación, es decir, estamos en un ámbito universitario y lo menos que se puede pedir es que nos den un motivo por el cual se admite o se rechaza una determinada reclamación, ¿no? En este caso, después de 1 año y 2 meses, 14 meses para dar respuesta a una reclamación a las calificaciones, cuando nuestros reglamentos dicen que eso debería resolverse en un tiempo máximo de 4 meses. Pasamos de 4 meses a 14 meses, por diferentes cuestiones administrativas, pero sobre todo por el retraso sistemático que se ha producido en la contestación por parte de la Administración. Bueno, después de esos 4 meses, la vicerrectora de Oferta Académica e Innovación Docente, por delegación del rector, resuelve sin mencionar ni siquiera el informe del valedor. No es que no lo tenga en cuenta, no es que rebata alguna de sus conclusiones, no. El informe no existe, a pesar de que en el recurso de alzada ante el rector, 25 páginas, 70 puntos de argumentación jurídica sobre el tema, en la mayor parte de esos 70 puntos de argumentación se hace referencia a las conclusiones del informe del valedor. La resolución se resuelve en 2 líneas en las que se dice se rechaza el recurso y se ratifica lo acordado por la Comisión Docente de la Escuela Técnica Superior de Arquitectura, sin una sola razón, sin un solo
Y todo eso a pesar de que el informe del valedor es un informe reflexivo, profundo, bien fundamentado, y yo creo que es una persona que tiene suficiente autoridad moral como para que la vicerrectora, el servicio de ordenación académica y el rector los tengan en cuenta. Para eso tenemos este órgano de defensa de los diferentes alumnos. Si es este el valor que la Universidad de La Coruña da a un órgano tan respetable como el que usted representa en estos momentos, señor valedor, quizás sea mejor que lo suprimamos, puesto que no vale de nada y su dedicación y esfuerzo, aunque son realmente encomiables, resultan totalmente inútiles para los miembros de la comunidad universitaria. Le agradezco que muchas de las cosas que ha dejado en el aire en su intervención, haciendo referencias sin nombrarlo a este caso, me dan pie a algo que traía ya preparado en este momento, pero realmente prácticamente su intervención lo recoge y por lo tanto me dan más fuerza y más respaldo. Son cuestiones que plantearé posteriormente en la ronda de ruegos y preguntas. Muchas gracias por su intervención. Nuevamente quiero reiterar mi agradecimiento por su intervención, pero también señalar mi tristeza y mi desacougo por el resultado final de la reclamación. Profesor Alejandro Pazos. Bueno, buenos días de nuevo. Bueno, coincido con el profesor Andrés de Blas en que yo también siempre he considerado que el valedor no era la persona adecuada para estar en esa situación, porque no es una persona no es un cargo que se haya elegido con el consenso de la comunidad universitaria en su momento. Se ha obviado todo lo que pensaba la oposición y se ha puesto a una persona afín, posiblemente para que cumpla con la función que, además de alguna cosa buena, que lógicamente también hace, pues que sirva sobre todo de parapeto para el rector y el equipo de gobierno, porque yo, ante esta situación que acaban de plantear, yo si fuera el valedor lo hubiera dejado. Si es así como se nos cuenta, como medida de protesta, como medida de desacuerdo. Y, bueno, pues tampoco, por la intervención del propio valedor hoy, no tenía pensado intervenir, pero de nuevo no me gusta cómo nos presenta las cosas, juicios de intenciones, que si na Xunta por 4 cadelas non sei que, non sei canto, que si pretenden en algunos centros anular o valedor. Eso yo creo que no es propio de un valedor. Tampoco es propio que nos haga perder el tiempo con esta propaganda de una revista, yo también conozco revistas estupendas, y que nos siga bombardeando con estadísticas que ya no vienen al caso en la universidad, a que venga ao caso discriminar por sexos. En todo caso, tamén poña outros colectivos emergentes, porque hai ya máis opcións. No próximo informe, a ver se o complementa un pouco o tema. Bueno, nada máis que decir que tampouco estou de acordo co plantexamento que fai da normativa de permanencia. Hai que ter en conta que estamos nunha universidade pública. Hai que ter en conta que costa moito diñeiro, moito cartos de todos nós, dos nosos impuestos, o que cada alumno que temos na universidade, é que hai que poñer unha normativa de permanencia que non sexa isto, todo vale, non? É que, ademais, a normativa de permanencia non pode repercutir económicamente nas familias. Eu estou completamente en contra de que lle coste máis cada vez que se teña que matricular nunha materia porque a suspendo, porque non se presente. Hai outras fórmulas para enfocar ao estudiante nas materias que se ten que enfrentar e non desde a perspectiva económica. Penso que non é de ninguna maneira máis aceitada. E nada máis. Gracias. Muchas gracias, profesor Pazos. José Manuel Andrade. Sí, buenos días de nuevo, bos días.
Bueno, gracias por apoyar la idea de que se podría reunir más veces el claustro. Creo que, como usted dijo, es una buena forma de participación, colaboración, implicación de toda la gente. Animar también a la gente que participe, porque si algo se reúne y de ahí van saliendo ideas, pues de alguna forma la gente se va a animar a presentar ideas y a colaborar, a dejar de lado las... Quizá no dejar de lado, pero bueno, a discutir ideas y llegar a un punto medio, de lo cual está bastante necesitada la sociedad. Entonces, bueno, pues gracias por esa idea de apoyo. Con respecto al informe, nada más, dos cuestiones. La primera que entronca con la intervención que tuve antes, acerca de lo que comenta en la página 4, de la situación de dificultad económica por causas sobrevidas. Simplemente preguntar si eso se va a mantener, si se va a aumentar, si se va a potenciar. Y la segunda cuestión está asociada a a la parte final del tercer párrafo de la página 3 del informe. Posiblemente sea una cuestión puramente de redacción, pero la parte final de ese párrafo, bueno, dice que es de absoluta justicia que cada cual puede llevar su mochila todo aquello que le corresponda. Está hablando de los estudiantes. Y lo que non me gusta es la redacción final, dice, se os tecidos sociais e empresarial do noso país non son quen de dar cabida a uns profesionais formados, etc. Yo redactaría esa parte final de otra forma. Quizá, bueno, falte algo. Quizá es un poco fuerte. Pero sí hay un problema de fondo. Y quizá esto, bueno, sin quizás, esto se tiene que tocar a nivel nacional, pero quizá o valedor xa teña algunha idea. Voy a intentar formularlo sin que la gente se me espante. Y creo no estar equivocado. Si lo estoy, por favor, ya me cortas inmediatamente. Creo que el Ministerio de Educación y Ciencia todavía no ha otorgado competencias profesionales a los grados españoles. Por lo menos esto era así hace un año o cosa así. Antes de seguir, ¿no ha cambiado el tema? No sé si hay alguien que lo sepa. Si no ha cambiado el tema, los estudiantes deberían tener conocimiento de este tema. Es decir, actualmente los grados no tienen competencias profesionales en España. Por eso voy por la parte final del párrafo. Quizás la parte final del párrafo está demasiado brusca, demasiado echando culpas a quien estrictamente no las tiene, que es el tejido productivo de la sociedad. No. Los empresarios se están encontrando con unos graduados, que legalmente no tienen competencias profesionales. Yo conozco alguna empresa que dice, muy bien, estupendo que seas graduado, haz un máster y hablamos, porque asocian grado más máster a licenciatura, sea correcto o no. Entonces, por eso a mí esa parte final del tercer párrafo me chirrió mucho, porque hay que ser conscientes de esta problemática. Es un problema, bueno, pues del Ministerio, no es tampoco nuestro y posiblemente no sea competencia del valedor. Pero quizás el valedor ahí pudiese meter la cuñita contra la administración, diciendo pues que la administración tiene este problema y que a veces no es el tejido productivo el que no quiere contratar. A veces es que no saben qué están contratando. Y yo creo que ese es un problema importante que además es nuestra responsabilidad que por lo menos el alumno lo conozca. Nada más, gracias. Muchas gracias. Ana Iglesias. Gracias. Antes de facer a miña valoración sobre do traballo do que nos presentou o valedor agora mesmo, pois, quixera facer dúas puntualizacións dado que hai unha información que eu estaba en eses consellos de goberno que me sorprende que o dixo o profesor que estaba no uso anterior á palabra, que é o seguinte: se ha puesto o valedor. Eu estive naquel claustro donde o valedor foi claramente, houve votacións e foi elexido, e ademais elexido, como sabe, por unha amplia maioría que se necesita para ese tipo de cargo. O sea que se ha puesto, non, foi elexido democráticamente nun claustro similar ao que hoxe temos aquí. E a segunda cuestión que quería comentar ten que ver tamén, porque xa saleu en varios claustros, en relación a que parece que molesta
que se presenten os datos desagregados por sexos, cando o valedor o único que fai, se me permite, en este caso, é seguir a normativa vixente e, por tanto, como en democracia os números contan e donde todas as institucións e a universitaria, por desgracia, para nós que formamos parte dela, non é unha excepción, a segregación horizontal segue presente, a segregación vertical segue presente e por iso temos que ter normativa que avale para intentar diseñar mecanismos que de alguna maneira por fin nos puderan levar á igualdade entre mulleres e homos, que é tan obvio que non existe, que casi indignante ter que explicalo, pero hai que explicalo como moi ben fai o valedor hasta a sociedade e con moitísimas ganas e pasión. E xa en relación á súa intervención, bueno, eu como decana da Facultade de Ciencias de Educación, pois evidentemente trato co valedor como non pode ser de outra maneira. Entendo que ademais é algo que me avalaría, non? Da relación que teño coa función que desenvolva, a mí me chama a atención e me encanta esa vontade claramente de servizo público, non? Claramente unha persoa con un tesón tremendo, é moi riguroso en todo o que fai, se me permiten con certa humildade, non? Esa paixón por aprender e que a contaxe además, e cada vez que hai algo que resolve, pois non só o comparte, non? Sino que además parece que se alegra mesmo de ter axudado, non? Eu creo que esa vontade de servizo público creo que o que define o seu traballo, desde logo, no que a mí me compete, non? Nos casos que na nosa facultade tivemos. Eu diría casi que é como ese artesano que lle gustan as cousas ben feitas, non? Así que con esta valoración, como comprenderán, sí que son das decanos dos centros que animo, cando hai algún tipo de consulta que me excede ou que non sei moi ben como proceder, son das que animo a que se consulte tamén o valedor, entre outras institucións universitarias, tamén o valedor universitario. E en ese sentido non o digo solo para xustificar esa fila que sale sempre na Facultade de Educación, que por outro lado, e espero que non se tome como unha xustificación, eu vexo como moi positivo. Eu creo que a comunidade universitaria consulte, que a comunidade universitaria se queixa, aínda que non se teña razón, pero de entrada, cando te queixas, crees que a tes a razón, non? E se consultas é porque non sabes algo. Creo que se diría moi pouco, non? Se non se consultara nada, porque, son a primeira que, como el mesmo fai, consulto moitísimo, non? Así que creo que tamén é un indicador, non? É un indicador positivo, non? De unha comunidade universitaria crítica, e sabemos que estamos educando na universidade, desde logo, non tanto para o aplauso, non? Senón para o debate, para a liberdade de pensamento, para a crítica. Por tanto, eu tomo como un criterio tamén de calidade, non? Se me permite, pois que haya consultas e que haya queixas, e o que ten que haber é esa outra parte, que realmente haya quen escoita e que hai unha estrutura que para iso está, entre outras, que fai ben o seu traballo e, por tanto, as persoas entenden perfectamente cando teñen razón, pero tamén cando non a teñen, que estamos na institución universitaria. Así que eu quero agradecer un ano máis pois o seu traballo, valedor. Moitas grazas. Valedor? Bueno, vou a ser breve. En primeiro lugar, o profesor de Blas, eu intervín nunha fase, digamos, de consulta previa logo a todo o proceso que xa, evidentemente, nin pude intervir xa despois polo medio, nin ao final, non? Entón, ben, sí que presentei o informe, amplo, detallado, como procuro facer sempre, razonado, que podo ter razón ou non tela. É todo o que podo decir en relación con isto, cun tema que botou a vía administrativa, pero e me manteño precisamente porque non vexo os argumentos que poidera haber en contra que eu fui vindo antes daquela, non me as memorias de verificación poñen o que poñen e as guías docentes poñen o que poñen. As guías docentes, se xa a memoria de verificación pode andar un pouco no límite en solapamentos e a guía docente lle engaden algo máis, como mínimo é algo máis, ou mellor non, pero bueno, o mellor non é algo máis. Quero dicir, hai unha reflexión, está o caso 593-370, como a mí me gusta ser aberto e transparente, e, como xa dixen, suelo poñer as miñas reflexións, suxestións na páxina aquí, que poden ser correctas ou non selo, eu as someto a que todo o mundo as analice, as valore, polo menos tempo dedicolle, non? Non están aí simplemente. Ahora, despois, evidentemente, pode haber outras razóns que levaran a outras circunstancias que eu descoñezo porque eu estuve nunha fase previa, non?
Probablemente tamén, como dixen, que había algúns centros que me sorprendía que igual estaban chegando menos casos, ou mellor porque tamén se pretendía afogar a figura do valedor, probablemente tamén cheguen menos casos en eses mesmos centros, porque probablemente tamén exista a figura do valedor. É dicir que o profesor Alejandro Pazos dicirlle que a figura do valedor, se é resistente, tenaz, se é unha persoa que procura non errar e que o que fai está na memoria, e do que está na memoria o único que se lle critica é que si pon uns gráficos de sexo ou non. Creo recordar que xa no claustro pasado o dixo, e xa non dixen nada, porque no anterior unha compañeira, que ademais é deste ámbito, non? Ya hasta lle citou o artigo da lei donde decía que debería figurar en este tipo de documentos eso. Entón, bueno, penso que xa, se a próxima vez o volve a repetir sobre isto, permítame que xa non lle conteste, porque simplemente estou facendo algo que é legal. Me gustara ou non me gustara, que poida que me guste, pero me gustara ou non me gustara, o faría porque é legal. Sí, teño unha forma de falar, así, 4 cadelas, comprendo cando digo, hai xente mellor máis académica, eu tamén podría traer aquí algo escrito e facer moi académicamente, pero probablemente a miña pasión polas cousas, a miña pasión por resolver, o meu querer facer as cousas, ben sin suxetarme a corsets, si a legalidade e si a legitimidade, pero non a corsets, quero poder expresarme libremente, non? Sei tamén de todas formas que dicir 4 cadelas non é insultar a ninguén, o que pasa é que son 4 cadelas realmente, non? É dicir, meter unha frase de 4 palabras onde se diga, onde xa se viña arrastrando durante unhos anos, cando se extingan os plans de estudo, non se lle cobra nada máis que unha taxa de 20 euros e non por crédito a estes estudiantes, e logo meterlle, eso sí, aos do grau se lles cobra igual. Creo que decir que é por 4 cadelas tampouco é faltar a ninguén o respeto. Se a mí me faltan da maneira que falo, perfecto, podemos ser xente xovial, jocosa, e podemos falar cada un polo seu bando. Se me fala académicamente, pero o fondo, non o percibo, a mí me gusta o fondo da xente, o fondo das cousas, e as palabras igual non teño as máis medidas, pero espero que se perciba que o meu fondo, polo menos comparado co de algúns outros, penso que bastante, eu polo menos me sinto moi satisfeito. Non sei vostede co seu. A revista non é publicidade ninguna, eu non estou en ese, dicir, que me importa a min que se lea, que puxen eu sobre resultados anómalos, a min a título persoal, o sea, non estou no comité de redacción, non estou dicindolle a un claustro da universidade que se lle preocupa, se a vostede non lle preocupa a universidade, vale, pero que se lle preocupa a problemas da universidade, problemas vivos da base da universidade, aí empeza a ter un lugar de reflexión. Non hai ningunha revista, polo que me ten dito María Cale e os outros 9 de executiva que ali estábamos tampouco coñecían, que toque esta temática desta maneira. Igual, pola miña forma de falar e por non telo escrito, me excedín un minuto comentando da revista. Pero penso, o mellor 10 ou 20. Non creo que foran máis tampouco son... Vale, 20, vale, de acordo. O señor Alejandro Pazos ten unha forma de medir as cousas, ten un reloxo distinto que os demais, e polo que vexo, de prácticamente todos os demais, porque hai xente que é capaz de recoñecer cousas e outra que non é. Pero cada un é como é, eu desde logo non vou a cambiálo. E espero que vostede non me cambie a min sobre todo eso. En canto a normativa de permanencia, evidentemente non é un tema meu, é unha reflexión, digamos, xenérica no sentido de que xa digo, se me escapa a min, en todo caso sería máis do equipo reitoral, é unha filosofía, digamos, de fondo de como hai que compatibilizar normativa con, digamos, con criterios de universidade, non? De debate, e entón, en ese sentido, pues, todo o que sea encorsetar, pero evidentemente comprendo que hai limitacións económicas, non? En relación co que dixo o profesor Andrade, sí que saliu fai un ano, teño aquí reflectido no artigo, por fin unha homologación dos títulos para que, polo menos, dunha maneira clara, os enxeñeiros e os arquitectos, é dicir, as carreiras profesionalizantes, teñan ese recoñecemento xa fora. Eso sí que saliu fai cousa dun ano ou así. Nos grados hai unha equivalencia, lle chama equivalencia a titulación de nivel académico universitario oficial dos estudos estranxeiros de educación superior. Pero, que dicir, e o outro, por que o puxen desa maneira?
que eu comprendo que a veces di, bueno, a que ven a conto que este se meta ahora co tecido social e co tecido empresarial? Porque eu penso que tamén, ainda que non son político, pero estou no mundo, non? Eu penso que tamén, cando se ataca a universidade dicindo, nun preámbulo, dunha memoria de 80 e pico de páxinas que eu lín e debatín con outros compañeiros, cando no preámbulo se cita varias veces que as universidades españolas son malas porque non hai premios Nobeles, é dicir, o que decía o profesor Domingo, non captar, fichar al Messi e entón xa son unha universidade maravillosa, non? É dicir, cando se di como argumentos para decir isto hai que darle un vuelco total, que evidentemente hai que mejorar, pero hai que darle un vuelco total, hai que facer unha mezcla de consello de goberno e consello social, o rector que sexa o mellor postor, é dicir, unha forma distinta que eu comprendo, se quen gana unhas eleccións ao final vai por aí, pero bueno, pero cando se ao final, digamos, a universidade se concibe dunha maneira e para xustificar un cambio que por sorte non chegou, esperemos que non chegue, non? Para xustificar eso se pon que hai unha porcentaxe de paro moi elevada entre os que rematan os estudos das universidades españolas, deixando claramente con eso indicar que formamos moi mala xente. Eu penso que tamén podo, desde esta palestra, nun preámbulo, que moitas veces é o único que lee a xente, decir, se os nosos titulados os queren no estranxeiro, se os médicos os queren en Inglaterra, se os enxeñeros queren en Alemania, etcétera, etcétera, tan mal formados non van. Señores, pensen que o mellor non é, e que teño unha parte de culpa, desde logo, non é a universidade a gran culpable. Entón, por eso, tal vez, alguén que non está na temática, bueno, é un pouco fuerte, a que ven isto? Ven isto tamén a unha reacción desde unha palestra universitaria de contrarrestar e, por tanto, de equilibrar, non de comer ao outro, de equilibrar unha forma de ver a universidade que é moi distinta a miña, non? Que eu vexo que ten moitas cousas que mellorar, pero como casi sempre, cando melloramos no miúdo, en aspectos miúdos, melloraremos moitísimo. E eu estou no miúdo, o meu labor é estar no miúdo. Pero tamén teño unha visión un poquinho máis desde arriba, non? Bueno, en canto ao de si vai haber, pois eso, máis axudas para... É un tema que non depende de mí, probablemente logo se pregunta, o reitor lle podo contestar, é dicir, non é un tema que dependa de min, o feito de que haxe un financiamento, non me gustaría que dicir e un pouco a reflexión a poño por aí, vamos a ver, a veces estamos falando de, e volvo a decir, 4 cadelas no contexto de moito diñeiro, e con esas 4 cadelas resolvemos aspectos non de moita xente, pero moi graves para esa xente. Entón eu tamén aposto por eso, é dicir, pero dentro do que dá, a vaquiña dá o que dá, non? Pero en todo o que dá, eu tamén o considero, por suposto, faltaría máis con unha prioridade importante, non? Que se pudera manter todo o posible. O que pasa é que dá o que dá esta universidade, como non só esta, todas as de Galicia, algo menos, pero tamén por un estilo, as do resto de España están moi pouco financiadas. Que poderíamos dar moito máis, si eu intento, eu axudo a cambiar normativas, todo o que sexa, non? Pero claro, é dicir, dá o que dá, eu desde logo, dentro do reparto, pois sempre será máis dos que aposte, bueno, polo menos en esos aspectos básicos sociais que afectan as persoas, mantelas, non? Pero temos que pensar que é unha universidade, a universidade non é, digamos, unha ONG directamente, sin máis, tendo que comprende perfectamente, non? Pero esa parcela, na medida que se poida manter, desde logo, porque é sangrante para algunha xente, non moita, pero para que o é, pero moi, moi, moi sangrante. E xita por riba, non se lle pode deixar traballar e estudiar ao mesmo tempo, porque non lle facilitamos cualquier docentes que poida traballar e estudar ao mesmo tempo, pois para que vamos, non? En relación coa profesora Ana Iglesias, pois simplemente agradecerlle moito, desde logo xa tiña pensado decir que, vamos a ver, unha persoa de consenso, si para mí unha persoa de consenso é alguén que, sí, a ti ya te contento por aquí, sí, a ti por aquí, a min que non me den persoas de consenso. É dicir, a mí non me ten que contentar ninguén. Eu teño que tratar de ser, polo menos, íntegro nas miñas actuacións e imparcial nas miñas actuacións. Eu traigo aquí unha memoria. Poucas se publican coa mesma extensión no detalle dos casos en calquera universidade española. Se pode bucear nas páxinas web. É dicir, estou aberto a que o meu traballo este aquí e se visualice. E son o primeiro en recoñecer. Se alguén me digo, oye, aquí eu creo que te pasaxe. Volvo a analizarla, me pasei, eu non teño ningún problema en recoñecelo.
Que cando se traballan as cousas un pode errar, pero como erra poucas veces porque as traballa moito, pasa como profesor normalmente, os profesores, digamos que suspenden moitísimo, que non sempre é o caso, pero suspenden moitísimo, e que ao final, cando están na tarima, se sinten moi elevados, e que non lle pregunten, porque non vaya a ser que erre, porque levas clases mal preparadas e se acaba convertindo nun autoritario. Eu penso que, ainda que teño unha forma de falar vehemente, de autoritario non teño nada. De feito, puiden estar en cargos de xestión ao longo dos anos que levo aquí, pois simplemente, bueno, non sei, polo que sexa, caigo ben no propio centro, o profesor Andrade o sabe, que dicir, pero pola miña natureza son máis deste tipo de cousas. Entón, bueno, pois simplemente, polo menos, agradecer a valoración do traballo e o feito, e xa digo, volvendo de antes, eu prefiro, a mí unha persoa, eu non teño colores, podo coincidir máis coa forma de ver unha xente que outra, non? Pero se a mí unha persoa é íntegra como persoa e o único que está manexando son cuestións normativas universitarias e non ten a política universitaria, pois se está na política universitaria diría, oi, este non me gusta porque vai orientala desta maneira. Se o que vai é agardar os valores da propia universidade, que non se atropela ninguén, e todo ese tipo de cousas, e esa persoa eu a vexo moi de dereitas, me dá igual, prefiro ese que un de consenso, de polo medio, de que me contenta a min e contento o outro. A min o mellor se me ve moi de esquerdas, non? O sea, eu non me vexo, punto, non? Pero se me ve así, pois se me verá así, pero que se me critique, por favor, pola tendencia nas miñas actuacións que se poden ver reflectidas en cada memoria anual. Se non, bueno, pois se pode falar, eu escoitarei, o tempo que sexa, como se unha intervención de 4 horas, teño moito aguante. Moitas gracias a todos. Ben, moitas gracias, Valedor. E como comentou xa a profesora Ana Iglesias, non é elexido por ningún grupo, foi elexido por maioría absoluta cualificada do claustro universitario 2 veces, quero recordar. E, por lo tanto, o equipo de goberno non utiliza parapetos en absoluto, senón que sabe da súa independencia, da súa imparcialidade, e sabemos perfectamente que defenderá o que el considera o mellor, coincida ou non coincida co que decida o equipo de goberno. E nós, como equipo de goberno, é o que lle pedimos a Valedor. E non se pode decir estar de acordo co mismo e co contrario, pero, bueno, cada un ten os seus argumentos. Rematamos, por lo tanto, chegamos ao momento de votar a memoria do Valedor. O sistema é o mismo de antes. O verde favorable, se vos parece, veña, arriba, verde, favorable, a favor. De 8 a favor. Abstencións, amarelo. 1. E en contra? 2. Perdón. Votos en contra? 1. Ben, pasamos entón a quenda de intervencións. Quen quere? Andrés de Blas. Andrade. ¿Cómo se llama? ¿Nome? ¿Alguén máis? ¿No? Andrés de Blas? Que non se escoita. A ver si está. Sí, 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 sí. Sí, ahora. Buenos días de nuevo. Como dije antes, agradezco al valedor su intervención y que me haya allanado el camino para las preguntas que quiero formular. Tristemente veo que han desaparecido casi todos los representantes de la Escuela Técnica Superior de Arquitectura, que me gustaría que oyesen lo que voy a decir, lo que voy a preguntar. Y pero no se preocupe que llegará. Llegará. Y también que haya ya pocos representantes de los alumnos, porque también me gustaría que oigan lo que quiero decir y preguntar.
porque realmente esta debería de ser su función. Pero cuando se les ha pedido que intervengan, han renunciado a hacerlo. ¿Por qué? ¿Por miedo? No lo sé. Bueno, a lo que voy, que es lo importante, que son 6 preguntas y un ruego para el rector. La primera pregunta es: ¿cómo es posible que una reclamación contra las calificaciones de un alumno tarde 1 año y 2 meses en resolverse cuando el plazo máximo, según nuestro reglamento, es de 4 meses? Y que no pase nada. ¿Cómo es posible, segunda pregunta, cómo es posible que durante el proceso se incumplan sistemáticamente todos los plazos para resolver que tiene la institución, demorando una resolución tan importante y que afecta tan gravemente a un alumno como una reclamación a las calificaciones, y no pase nada? Por cierto, nuestro reglamento, cuando uno lo lee con calma, cuando ya se ve metido en estas cosas, es bastante desigual. Me parece bastante abusivo que los plazos para los alumnos sean en días naturales y si te pasas 1 minuto pierdas tu derecho a reclamar, y los plazos de la Administración son en días hábiles, y si te pasas 1 mes, 2 meses, 3 meses, no pasa nada. No se exige responsabilidad a nadie. Y es algo que afecta gravemente a un alumno, porque 1 año y 2 meses significa que no solo has perdido ya tu oportunidad en ese año, lo has perdido en el curso siguiente y probablemente en el siguiente. 3 cursos. Es impresentable que una reclamación pueda demorarse de esa manera. Tercera pregunta: ¿por qué se permite que existan guías docentes que incumplen la normativa de la universidad e incluso van contra la ley, cuando la Escuela Técnica Superior de Arquitectura y el Vicerrectorado de Oferta Académica e Innovación Docente tienen conocimiento de este hecho a través de la reclamación que he mencionado y del informe del valedor universitario? Es cierto que la opinión de un alumno, pues a lo mejor puede ser sesgada, pero también lo apoya el informe del valedor universitario. Yo creo que es una opinión lo suficientemente respetable y sus informes son lo suficientemente reflexivos, profundos, extensos, la calificación que usted le quiera dar, como para que sean tenidos en cuenta, para que de alguna manera, si el rectorado o el vicerrectorado se va a posicionar en contra, argumente o justifique que lo hace así. Posiblemente habría sido muy interesante que la asesoría jurídica de la universidad se pronunciase y nos dijese su opinión. Pero no hay tampoco informe de la asesoría jurídica. Cuarta pregunta. En definitiva, ¿cómo es posible que haya alumnos que, habiendo cumplido con la asistencia requerida, se vean privados de la segunda oportunidad a la que tienen derecho todos los estudiantes, según el artículo 1.7 de las normas de avaliación, revisión e reclamación das cualificacións dos estudos de grado e mestrado universitario? Como dice el valedor en su informe, tanto la letra como el espíritu de la normativa dejan claro que se debe contemplar en las guías docentes de las materias los mecanismos necesarios para poder superar las mismas en segunda oportunidad. No es una, no son 2, son muchas las guías que no contemplan este mecanismo para poder superar la asignatura en segunda oportunidad. ¿Cómo es posible? Después de todos los mecanismos de control que tenemos. Cierra los ojos el departamento, cierra los ojos el centro, cierra los ojos el vicerrectorado, y cuando le llega un informe lo meten en el cajón y punto. Ojos que no ven, corazón que no siente. Quinta cuestión. ¿Cómo es posible que un alumno que ha adquirido los conocimientos y las competencias establecidas para una determinada materia, que en opinión de su profesor además lo ha hecho de manera notable, con la calificación de notable, se le califique como no presentado por no haber entregado una práctica de otra asignatura, una asignatura de otro módulo,
No solo es una asignatura diferente, es una asignatura de un módulo diferente. Y además no se le permite completar la entrega en segunda oportunidad, con lo cual lo condenas a recibir la calificación de no presentado no en una asignatura, en 3 o en 4. No es abusivo, no es excesivo, no es injusto. No es ilegal. Yo no soy de derecho, pero veremos si es legal o no es legal. Y última pregunta. ¿Cómo es posible que después de 1 año y 2 meses de trabajo intenso por parte del Servicio de Organización Académica, del Vicerrectorado e incluso del equipo directivo de la Escuela Técnica Superior de Arquitectura, la resolución contenga únicamente 2 líneas para desestimar el recurso y reafirmarse en la resolución de la Comisión Docente de la Escuela Técnica Superior de Arquitectura, sin mencionar ni el informe del valedor, ni ninguno de los 70 puntos de argumentación contenidos en los 25 folios del recurso de alzada ante el rector? Nada. Absolutamente nada. Solo se desestima porque sí. ¿Cómo es posible? En mi opinión, la situación es aberrante e injusta. Tristemente, en el rectorado no se ha dado una respuesta aceptable y no se ha dado ningún tipo de argumento para rechazar la reclamación. Simplemente se ha ninguneado la reclamación, se ha ninguneado al valedor del universitario. Así que, tristemente, pues será el juzgado de lo contencioso administrativo el que tenga que dar una respuesta a los asuntos planteados. Yo creo que una resolución de ese tipo es una falta de respeto al valedor, al alumno y a todos los componentes de la comunidad universitaria. No es una respuesta universitaria. No es una respuesta aceptable. Quiero decir que esto no es una cuestión personal, sino que es algo que sucede repetidamente todos los años en la Escuela Técnica Superior de Arquitectura y que se resuelve de manera sistemática con una resolución como la que le llegó al alumno al que me refiero y que fue declarada nula de pleno derecho. Una resolución en la que ni siquiera se le indica que tiene derecho a presentar un recurso de alzada ante el rector. No vaya a ser que lo haga. En este caso hubo mala suerte y dieron con el alumno equivocado. Pero no pasa nada. Quiero decir además que por este motivo hay muchos alumnos que están buscando la posibilidad de irse a otras universidades. Muchos compañeros de este alumno han pedido traslado a otras universidades. ¿Por qué? Pues porque en estas universidades no suceden estas cosas. ¿Por qué? Porque tienen miedo a reclamar y a que haya represalias por haber reclamado. Que las hay. No tiene más que leerse los informes de los profesores sobre la reclamación, donde por haber presentado una reclamación se pide que le abran expediente al alumno. ¡Qué pecado! Ha presentado una reclamación contra las calificaciones y ha presentado 70 argumentos jurídicos para ello. Bueno, los alumnos tienen miedo a eso, de que su reclamación vaya a la papelera y de que sean castigados por haber presentado esa reclamación. Y eso es un hecho. Puedo decir que es un hecho. Eso es muy triste para la universidad. Es una pena estar en una universidad así. Finalmente, un ruego. Señor rector, ponga orden en todo esto. Haga que se cumplan los reglamentos de la universidad. Para eso los hemos aprobado. Para que se cumplan. No para que cada cual haga lo que le parezca. Cada cual haga lo que quiera, no.
Tenemos que respetar los reglamentos. Y los tiene que respetar el profesorado de mi facultad y también el del centro de enfrente. Tienen la misma obligación que yo. Yo tengo la obligación, pero ellos también. Haga que se respeten los derechos de los alumnos. Ellos son la razón de ser de la universidad. Gracias a que hay alumnos, estamos todos aquí. Si no hubiese estudiantes, no habría universidad. Nuestra obligación es educarlos, cuidarlos, pero sobre todo, respetarlos. Merecen todo el respeto. Merecen más respeto que cualquiera de los profesores. Por favor, respeten a los alumnos. No permitan que estas cosas lleguen al juzgado. Es muy triste que tengamos que ir al juzgado de lo contencioso administrativo por algo que a lo mejor se podía haber resuelto simplemente pidiendo un informe a la asesoría jurídica. Hablándolo, comentándolo. O simplemente argumentando. Lo decía el valedor. Las resoluciones tienen que estar fundamentadas. Y si están fundamentadas, podemos estar más o menos de acuerdo, pero, bueno, tendremos algo sobre lo que debatir o si no hay ninguna. Y cuando digo ninguna, es ninguna, no es una, no son dos, es ninguna argumentación. Ningún argumento para soportar eso. Mire, lleva 15 minutos. Sí, perdone, pero los claustrales tenemos derecho todo el derecho del mundo. Le digo que lleva 15 yo también minutos. tengo hambre, entonces, yo he aguantado la intervención del vicerrector. Por eso yo le recomiendo y que no vaya, me he quejado. Pues yo le recomiendo que vaya, porque hay más palabras pedidas. Entonces, creo que es un tema grave, importante y que merece... Todos los temas son graves e importantes. Bueno, los hay que son más y los hay que son menos. Bueno, yo creo que pues, yo creo que está explicado. Grave e importante, ¿no? Como decía, no permita que esto llegue al juzgado, puesto que no hace más que proyectar una mala imagen de nuestra universidad, destrozando el trabajo que muchos hemos hecho durante ya más de 25 años. ¿No? Que la gente oiga, sepa que un alumno de esta universidad tiene que ir al juzgado de lo contencioso administrativo para que le reconozcan un notable que ha obtenido, porque tiene los conocimientos y las competencias, y que además le digan, mira, yo te lo guardo para el año que viene. El año que viene ya solamente tienes que pagar la matrícula, porque yo ya te guardo la nota. Y el año que viene ya no hay, porque es la segunda vez que te matriculas, la necesidad de que curses las 3 asignaturas simultáneamente, bla, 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 bla. Eso es una auténtica aberración y que no hace más que dar mala imagen de esta universidad. Bueno, y sobre todo lo que ruego es que se ordene una revisión profunda y seria de las guías docentes de todos los centros, pero especialmente de la Escuela Técnica Superior de Arquitectura, tanto en el grado de Arquitectura como en el grado de Estudios de Arquitectura, donde hay muchas guías que, como dijo el valedor universitario, no reconocen el hecho de que todos los alumnos tienen derecho a la segunda oportunidad y que hay que establecer mecanismos para que puedan superar la asignatura en esa segunda oportunidad, y donde hay muchas guías donde se condiciona el poder superar una asignatura a la calificación que tengan en otra asignatura. Y eso es ilegal. No sé si en otros centros sería necesaria la revisión, pero desde luego en la Escuela Técnica Superior de Arquitectura, sí. A lo mejor sería bueno que una persona neutral actuase como mediador o árbitro en esta cuestión y a lo mejor el valedor universitario sería la persona adecuada.
Señor rector, una vez cumplida la asistencia exigida, todos los alumnos deben de tener la posibilidad de superar cada una de las materias en la segunda oportunidad. Y sobre todo es inadmisible que se condicione la superación de una materia a la entrega de un trabajo de otra materia diferente. Por favor, respete y defienda los derechos de los alumnos. Esa es ahora su responsabilidad. Gracias. Muchas gracias. Señor Alejandro Pazos. Voy a intentar ser muy breve, porque el punto anterior requería del tiempo que ha consumido, porque considero que es un tema muy grave en la universidad. Voy a hacer algunas cosas formuladas en forma de pregunta y otra de ruego, algunas incluso con algo de ironía. A quien corresponda, si se entiende que es lo mismo legal que anacrónico, y que si consenso es igual o equivalente a rodillo. Esta ya va dirigida al rector o al vicerrector de Asuntos Económicos. Si debe de proponerse para el plan de financiamiento, profesora Ana Iglesias, por favor, que esto va con usted. Bueno, pues ya se lo contarán. Si dentro del plan de calidad, porque parece ser que el que haya reclamaciones y que haya preguntas al valedor por parte de un centro, pues tienen que ver con la excelencia de la docencia. Entonces habrá que proponerle a la Xunta que lo tenga en cuenta como uno de los indicadores de calidad de ese centro. A lo mejor mejoramos así nuestra financiación. Claro, si no fuera porque esas reclamaciones son porque hay un profesor que nos lleva a la prensa con una imagen horrorosa de nuestra universidad. No son cosas banales, no son preguntas de a ver qué estudio o qué puentes tengo que hacer para hacer otras materias. No. Es porque hay profesores en ese centro que incumplen con todo lo incumplible, en la línea con la intervención anterior, con mínimo respeto por los alumnos, que se ven obligados a salir a la prensa a denunciar situaciones que de verdad que parece que ya no son propias de los tiempos que vivimos en la universidad pública. Ya en forma de ruego, también le ruego al vicerrector de Asuntos Económicos que le pase al rector la hoja o la pantalla que hablaba de contexto académico, porque ahí se ve claramente que coincide esa tortura a la que nos tienen acostumbrados de los números, diciendo que si ya estábamos en 700 y que ya éramos no sé qué, no sé cuánto, que pasamos del 16 al 25, claro, coincide con el 25, que es lo que nos corresponde de la financiación. Lo que es que somos solo 3 universidades, no somos 4. Si fuésemos 4 universidades en Galicia, 25%, bueno, podría pensar que está bien. El 25% siendo 3 me parece poco. Y si se fija usted en los indicadores de esa pantalla, somos la última en todos. Pero de largo, ¿eh? No estamos ahí raspando, no. Lo malo es que esta situación no siempre fue así. Yo recuerdo cuando era vicerrector de Asuntos de Investigación en esta misma universidad, y no hace muchos años, allá por el año 2001, me parece que era, que le puedo decir que la Universidad de La Coruña conseguía el 33% de los recursos y la Universidad de Vigo el 26% y la de Santiago el 45%. Bueno, pues ahora, según nos ha presentado en la pantalla el vicerrector, la Universidad de Coruña pasó del 33 al 25,8%, la Universidad de Vigo pasó del 24 al 31,4% y la de Santiago del 45 al 42,7%. Vamos muy mal. ¿Qué quiere que le diga? Pues esto es lo que hay. Tengo otro orden de cosas que me preocupan y que me llevan preocupando mucho tiempo y lo he puesto de manifiesto. En esta universidad, desde hace ya muchos años, demasiados quizá, se llevan incumpliendo los estatutos en lo referente a la politización y a la utilización para fines políticos de los espacios de la universidad. No me gusta, lo siento, pero vienen los estatutos y no me gusta que se vulneren los estatutos de una universidad que todos hemos aprobado. No me gusta ver mítines políticos en espacios de la universidad, no me gusta ver elecciones sindicales cuando no son las universitarias, lógicamente, dentro de la universidad. No me gusta.
y creo que usted debe velar porque eso no ocurra. Y vemos que ocurre continuamente con distintos partidos y distintas historias. No me preocupa el partido ni quien sea. No me gusta que se vulneren los estatutos. Y otra de las cuestiones es que, no sé si plantearlo como ruego, como pregunta, como paradoja, ¿no? Parece ser de que usted en la prensa recientemente dice que hay que conseguir recursos de la universidad, para la universidad, del sector productivo. Yo lo comparto firmemente, pero a eso usted hace no mucho tiempo le llamaba privatización de la universidad. Y usted a eso, con eso lo utilizó en la campaña electoral, y ahora lo de la imagen de marca, me sorprende verlo ahí, cuando era lo que planteaba otro candidato y ustedes decían que estaba privatizando la universidad. Está bien, bienvenidos al club. Raúl. Boas tardes xa. Moi brevemente facer dúas preguntas en relación a que se informe ao claustro do estado actual das negociacións entre a universidade e as institucións públicas con respecto a dous temas diferentes. Un deles é o estado das liñas de bus universitarias con respecto ás negociacións co Concello e a Compañía de Tranvías, e outro é como vai a residencia pública que se pretende implantar na Coruña. Gracias. Ben, ninguna máis. Sí, perdón, me salté, perdón. Ibas despois de Blas, disculpa. Nada, son dos preguntas cortitas porque me han derivado hasta el final. La primera es el tema del IVA recuperado. Si se va a hacer un esfuerzo por parte del equipo de gobierno, porque no sé si todo o parte, es posible una parte sustancial, vaya a los grupos de investigación que en su día lo perdieron. Y la pregunta pues que le había hecho al profesor Ansemil acerca de, bueno, pues de las posibles ayudas a estudiantes que en su caso lo necesiten. Ben, vamos a intentar respostar algunhas das cuestións. Respecto á intervención do profesor de Blas, eu non vou entrar aquí en discutir un tema que é un tema particular, concreto, de unha situación, pero sí que quería facer un comentario xeral. Nós, desde o equipo de goberno, procuramos sempre que se cumplan as normativas. E as normativas establecen quenes son os responsables de cada cuestión. Establece que os responsables das guías docentes son os departamentos e os centros, son os responsables das guías docentes. Por lo tanto, nós consideramos que esos son os ámbitos onde se deben facer. E, por suposto, que loitamos por os dereitos dos alumnos, de todos os alumnos, porque non vale acordarse dos dereitos dos alumnos cando me toca a mí persoalmente ou un ambiente próximo. Nos responsabilizamos dos dereitos dos estudantes, de todos os estudantes, dos da facultade enfrente e dos da miña propia facultade. Por lo tanto, en eso loitaremos e traballaremos. E cada unidade toma as decisións de acordo cos criterios que considera adecuados ou oportunos, e hai, me permite, isto non uso da palabra, senón cada unha das decisións de cada un dos órganos ten unha instancia superior donde ir a reclamar, e, por lo tanto, quedan garantidos todos os dereitos, e aquí nesta universidade toda persoa ten capacidade de recurrir ante un órgano correspondente. Respecto á intervención do profesor Pazos, nós, unha das cuestións que consideramos importantes é que a universidade sea capaz de rentabilizar ao máximo as súas instalacións. Por lo tanto, a mí se me ven un partido político, un sindicato, unha asociación de veciños, me solicita un espacio e paga religiosamente, eu cedo.
Porque, entre outras cousas, tamén forma parte de que a universidade ten que estar na sociedade. Eu xa sei que usted non está de acordo con eso, pero ese é o planteamento que temos na universidade. A universidade nin organiza, nin facilita ningún medio nada máis que o espazo que é alquilado. E, por lo tanto, nos recibimos fondos a partir de aí. Sempre cando vayan cos obxectivos da universidade. Usted pode pensar o que queira, eu lle digo o que está facendo. Non tiene usted... vale, perfecto. Como usted queira. Os partidos políticos son institucións públicas, igual que os sindicatos, e, polo tanto, teñen toda... Aquí calquer organización... Bueno, vale, o que usted queira. E respecto á cuestión relacionada por... o caso que saliu a prensa por aí. Ese caso está, as reclamacións presentadas por eses alumnos antes de que salera a prensa están sometidos a investigación. E, por lo tanto, se está facendo unha investigación interna respecto á actuación de ese profesor. E se están recabando todos os datos correspondentes para ver si se actúa ou non. Se se incumpliron, que é un incumprimento de datas e determinadas cuestións. Por lo tanto, no momento que se teña unha resolución, se sacará. E, por lo tanto, me quere facer o favor de, cando teña o uso da palabra, fala, pero se non, se estuve falando, falo eu, se non lle importa. E respecto da campaña, eu na campaña nunca acusei de mercantilización e tuvemos 4 debates que, por certo, están na red e calquer persona pode revisalo. E sempre mantuve, dentro da campaña, está no plan estratégico da Universidade da Coruña ao aproveitamento da marca UDC. Por lo tanto, eso non é mercantilización. Por lo tanto, nos o que queremos é aproveitar os recursos. O que discutimos sempre en campaña co outro candidato, sinto que non este aquí, é que non se pode fiar toda a capacidade de captación de fondos a convenios con empresas. Eso é o que eu dixen por activa e por pasiva. Temos que ter mecanismos que consigamos financiación pública ou privada diferente da que vende a comunidade autónoma que nos sirva para financiar estructura. Eso é o que sempre mantuvemos e, polo tanto, nós intentaremos aproveitar todas as posibilidades de empresas, de institucións, do que sexa, para financiar estructura, o cal non son nin convenios nin contratos, porque esos son finalistas. Temos que ter moitos, pero eso financia ingresos, gastos. E eso, ou únicamente os costes indirectos. Pero os costes indirectos, como usted moi ben sabe, porque usted é unha persoa ilustrada, as universidades precisamente que teñen maior capacidade de captar fondos de empresas, de convenios e contratos son as que teñen máis problemas económicos, porque os costes indirectos non chegan para a estrutura. Por lo tanto, nós temos aquí un problema de consecución de ingresos para a estrutura. E para eso, este equipo de goberno utilizará todos os mecanismos e nós seremos os que regularemos en que vamos a ampliar ese sentido de cuestións. E respecto á situación da universidade, claro, os números se poden manipular de calquer maneira, incluso os que usted dá. Pero eu, cando queira, lle presento no momento en que a Universidade da Coruña, respecto a indicadores de produción científica, deixou de estar parella coa Universidade de Vigo. Yo presento cando queira. E verá que coincide nos anos 1995 ao ano 2004. Ese é o ano onde a Universidade da Coruña realmente diverseu respecto ás outras universidades, que incrementaban a súa produción dunha forma importante, mentras que a Universidade da Coruña en esa fase prácticamente estuvo en situación meseta. É a partir do ano 2003-2004 é cando se produce o incremento da produción científica. Cando queira, eu presento. De acordo? E respecto ás últimas intervención de Andrade, o IVA, é que ese IVA xa non o pagaban os investigadores. A universidade o que fixo foi adiantar o desenvolvo devolución do IVA aos investigadores e reclamalo a Facenda. Por lo tanto, ahora a Facenda o que ten é que repoñer ese diñeiro que a universidade xa poñía nos investigadores. Ti, cando
tramita unha factura, o IVA vai para un lado e tal. Por lo tanto, o IVA xa non estaba aplicado, non hai posibilidad, por lo tanto, de volver. As axudas, é que as axudas para os alumnos en dificultade económica non son do Consello Social, son da Universidade da Coruña. E a Universidade da Coruña pon cerca de 200.000 euros para esos casos. Que poden ser maiores, xa nos gustaría, pero creemos que con eso podemos facer frente a eso, a esas situacións. E precisamente esas axudas se puseron en marcha cando se detectaron esos problemas económicos. E en situación de precariedade económica, e ainda así o fixemos. Sí, en principio se van a mantener. Respecto ás outras dúas preguntas, nós estamos traballando co Concello porque, como se informou na prensa, o Concello está facendo unha modificación das liñas de autobús. Entón, nós o que lle solicitamos é que a Universidade forme parte tamén desa comisión que vai a tratar as liñas de autobuses e que podamos, polo tanto, ver como articulamos unha maior facilidade de que chegue o autobús universitario hasta os distintos barrios. Ben sexa por líneas, ben sexa por transbordos ou algún sistema. Por de pronto, fai pouco, o propio responsable municipal xa comentou que no momento que funcione a residencia universitaria de Calvo Sotelo vai a ser necesario que a línea de, por lo menos, algún autobuses da línea universitaria chegue hasta ali, lóxicamente. Por tanto, aí xa temos un principio de vías para intentar modificar. Nos mantemos unha... De feito, creo que a semana que ven vamos a manter unha reunión co equipo de goberno municipal e, por lo tanto, aí intentaremos poñer en riba da mesa todos estes casos, como tamén o tema das tarifas. E respecto á residencia, a residencia universitaria en este momento xa está realizada a cesión á universidade, xa está convocado o proxecto, a elaboración do proxecto de modificación e de reformas que o fai a Diputación. Esperamos que teñan o proxecto o máis asiña posible para que comecen a facerse as obras que as fai a Diputación. No momento que nós teñamos as obras entregadas, o que faremos será, hasta ese momento, non é moi fácil ver o equipamento, o amoblamento que se necesita, entón, en ese momento, o que faremos será o proxecto e a convocatoria de movimento, porque, lamentablemente, o número, a cantidad de equipamento que hai que adquirir non permite unha compra directa, hai que sacar a concurso e tal. Entón, nós o que estamos é que ao longo do curso que ven poda comenzar a funcionar a residencia universitaria. Se non hai nada máis, agradecendo aos resistentes, pois damos por pechado o claustro. Moitas gracias a todos por estar.